Ola, moi bons días a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de outubro. Se non hai inconvinte por parte dos distintos grupos políticos, despois de aprobar a acta da sesión número 13 do día 25 de setembro, pasábamos o punto 11 para aí para que o poidan ir tramitando, porque hoxe é o último día de aprobar os festivos locais e xusto chegounos a comunicación cando acabara o pleno do mes pasado. Por lo tanto, tuvo que dar para este pleno por un día. E hoxe é o último día, entón hai que metelo, está no punto 11. E así os servicios de secretaría, se o aprobamos, xa os iban tramitando. O que propoñemos nós, ben sabedes que son os días de sempre, os festivos locais, que son lunes e martes das festas, que é a proposta como que se fai habitualmente. Entón, se non é inconveniente, faríamos aí unha alteración, despois do punto 1, aprobaríamos o punto 11. Se non hai inconveniente. Hai inconveniente? Non? Pois entón facemos así. Entón, o punto 1 é a aprobación se procede a acta número 13 da sesión ordinaria celebrada o 25 de nove de 2020. Algúnha alegación? Vamos a votala. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. O punto 11 é proposta de festivos locais para ano 21. Ben, Pepe Primo, ten a palabra. Bueno, bons días. Traemos aquí a proposta de festivos locais do ano 2021. Desde o Grupo de Goberno propoñemos o 20 e 21 de setembro, que son o lunes e martes das festas dos Dores, debido que o 2021, tal como está acabando o 2020, había baraxado o tema xa varias veces do lunes do cocido, pero tal como está o tema, referímonos que para o 21 que queden o lunes e o martes como se leva facendo toda a vida. E nada máis. Intervencións? Votámolo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. Que lle den, non sei quen me preguntou de secretaría, que lle digan ali a secretaría que se tramite. Bueno, pois, como? Como? Por min, sí. Bueno, hoxe tiñamos que inaugurar a foto do señor Cuña ali no salón de plenos e resulta que non estamos aquí embaixo. Pero, bueno, podémoslo facer ao final, ao acabar o pleno. Bueno, imos co punto 2. Expediente de decretos da Alcaldía da Acción de Contas. Señor secretario, denos conta do expediente. Dase conta dos decretos dictados entre o 18 de nove de 2020 e o 26 de 10 de 2020. Moitas gracias. O punto 3, expediente de modificación de ordenanzas fiscais para o ano 2021. Ten a palabra a concelleira de Facenda. 2020 é un expediente de modificación de ordenanzas fiscais para o ano 2021. Decir que son 10 ordenanzas fiscais que son de devengo anual e que non supoñen modificacións no precio. É dicir, que non se soben impostos aos veciños, non incrementa nin un solo euro a nosa veciñanza. Tan só se trata nesta modificación destas 10 ordenanzas pequenos cambios normativos que non teñen repercusión económica na veciñanza. Son cambios que é necesario introducir o funcionar ca sede electrónica, como pode ser o modelo de autoliquidación. Non teño nada máis que decir, senón remarcalo, que non ten ninguna repercusión económica para a nosa veciñanza, ou non haber ningún incremento, como decía, nin de un só euro e que, polo tanto, significa o esforzo deste goberno nun momento como no que estamos a vivir e ca previsión do que nos vai a tocar de cara ao vindeiro ano. Moitas gracias, señora concelleira. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bo día. Bueno, eu hoxe pretendo esforzarme en que podamos ter un pleno máis tranquilo, pero tamén, bueno,
co argumentario para traer aquí... Isto escoitase moitísimo, non? Co argumentario para traer aquí a modificación das tasas ou de impostos e prezos públicos, pois sexa o que acaba de dar a concelleira, pois eu creo que describe a perfección cal é o papel deste goberno, ou, mellor dito, a carencia do papel neste goberno, nesta materia. E por que o digo? Porque, efectivamente, di que non supón modificación algunha das mesmas, ten toda a razón do mundo, pero aí reside o problema, non? O problema é que vostedes, no momento máis complicado, coa que está caendo, pois non aportan absolutamente ningunha proposta, porque co debate non pode ser que usted ainda se intente poñer unha medalla dicindo que non lle aumenta a presión fiscal aos nosos veciños. Home, faltaría máis, non? Faltaría máis coa que está caendo que vostedes, ainda que, bueno, ainda que fai uns días que o falaremos despois, bueno, coa que está caendo que quixeran subirlle, non? E digo isto porque ainda este mes fixeron un amago de querer subir, que falaremos despois, o que era a recollida de plásticos, non? Pero mire, aquí hai unha cuestión e o momento no que estamos a vivir, que nos tocou, e onde entendemos, e precisamente o que votamos en falta, nós, de verdade, como BNG, pensamos que iban traer unha proposta, xa non digo consensuada, pero que polo menos iban traer unha proposta que falarían con nós, que incidira en varios sectores que precisan, desde logo, da axuda, non? E precisan que o Concello non lle bote unha man ao pescozo respecto que son os impostos e tasas, senón que lle alive esa presión, porque estamos falando de negocios vitais para o futuro da nosa veciñanza. Estamos falando de que desde o BNG plantexamos que a xente se imagine como pode ser Lalín sin o noso comercio, sin a nosa hostelería, sin moitísimos autónomos que todos os días ven non só como lle baixan radicalmente os seus ingresos, non motivados pola terrible crise, senón que moitos outros que queren traballar e que non é que non queiran, é que lle impiden traballar, non? E sin que iso, desde logo, teña cobertura para poder permitirse non ter pechados os seus negocios. E eu entendo que, efectivamente, non é cuestión de competencias do goberno local medidas, obviamente, como ERTEs ou cuestións deste tipo, mas sí que nos afecta directamente o que son onde nos podemos poñer moito da nosa parte, como son as ordenanzas e os impostos, non? E sempre desde unha visión, e permítame que nos defendamos a nosa posición, como sempre fixemos, dentro dunha posición de esquerdas, onde nós pensamos que ten que ser equitativa e non lineal. Nós non queremos que haxa que baixar os impostos linealmente a ninguén, porque entendemos que ten que ser equitativo, e tamén entendemos que nese sentido carece a proposta que vostedes traen aquí da máis mínimo compromiso para poder, desde logo, axudar os nosos veciños e veciñas no momento que máis o precisan. Gastan no que non teñen que gastar sin ningún tipo de problemas e resulta que, ademais, cando teñen músculo económico, cando este Concello ten capacidade financiera para tomar este tipo de medidas, porque nós lle deixamos esa capacidade financiera, o anterior goberno lle deixou, resulta que non o fan, non? Nós fixémolo cando gobernamos, baixamos o IBI o mínimo o máximo que se pode, o 0,4, o mínimo legal de aplicación, suprimíronse plusvalías, que podemos debatirlas tamén, que vostedes, cando gobernaron, as aplicaron sistemáticamente, e cando non gobernaron, quixeron tamén aportar o seu grau de arena suprimíndoas para afogar o goberno. E nós, ainda así, aumentamos a recaudación, porque vimos, ademais, e aplicamos medidas que sabíamos que eran xustas e fomos capaces de rebaixar moitísimo a presión fiscal aos nosos veciños e, ainda así, non caer en ingresos. Por lo tanto, eu, de verdade, yo digo, non a vostede, ao seu goberno, de que voto moitísimo en falta que deixen pasar para axudar os veciños unha oportunidade para, desde logo, actuar en tasas como lixo, como a auga, outro tipo de incentivos que podíamos aplicar e que serían, desde logo, moi interesantes para os nosos veciños e veciñas. Non é que para que nos acoplen vanos cortando. E isto é o que fai esa operación. Moitas gracias. Eu que lles pediría, se sodes tan amables, nesta entente cordial que estamos,
temos un pleno de 19 puntos. Entón, eu pediríavos, por favor, primeiro, se algunhas mocións ao mellor pódense agrupar, pero se as resumimos todos máis, eu pediríavos a poñer as intervencións máis cortas, porque darnos conta que son 19 puntos. Darán as 3 da tarde e estaremos no punto 13 ou 14. Entón, eu pediríavos que digamos o mesmo e, se é posible, con menos tempo, empezando por un servidor. É unha cuestión de orde. Eu, por mí, non sei o resto de grupos e o do goberno faltaría máis, eu por mí todos os puntos das ordenanzas podense tratar en conxunto, ainda que se voten por separado, e xa digo, argumentario creo que pode ser conxunto, e despois votar por separado, e eu, incluso as mocións do BNG, como son de tema de sanidade, podemos tratalas as dúas conxuntas, se querer. Vale, estades de acordo? Entón, debatimos o punto 3 e 4 xuntos, é a mesma cousa, e votámolos por separado. Señor secretario, iso podese facer, non? Debatímolos conxuntamente e por votámolos por separado. Vale, entón, facemos eso. Entón, o da auga, simplemente quedou a paz por dicir que o da auga é aplicar o IPC, que é o que temos acordado, aplicar o IPC, que neste caso é negativo. Podía ser positivo, pero neste caso é negativo, o sea, baixa uns céntimos, pero baixa a auga, porque está xuxeto ao IPC hasta que fagamos o novo pliego. Que, como saben vostedes, pois xa lle dixen que estamos traballando nel desde que se incorporou Fátima e témolo bastante avanzado. Xa lles advirto que témolo bastante avanzado, afortunadamente, que non é, pero non é fácil, xa lles digo que non é fácil. Por parte do PSOE, quen toma a palabra? Cristóbal, ten a palabra. Ben, bons días a todos e a todas. Este grupo xa lle dixo na comisión informativa que aprobar tal como están tanto este punto como o seguinte, que ahora estamos debatindo conxuntamente, implica de facto que xa non teña ningún sentido debatir unha moción na que vais a falar de modificación de ordenanzas fiscais, porque evidentemente se a modificación xa vai tal como está, non vamos despois a fazer outra modificación paralela, porque nin ten sentido, nin... Por lo tanto, pediríamos neste momento, de novo, perdemos xa toda esta semana, neste momento pediríamos que deixaran estas modificacións sobre a mesa, que nos poñamos a traballar, a negociar e a chegar a acordos sobre as medidas fiscais de apoio ao comercio, a hostelería e outros sectores afectados, medidas que teñen que pasar, aparte de por outras cousas, por modificacións de algunhas tasas e impostos, mediante bonificacións e mediante supresións tamén en algúns casos. Nesas modificacións, lóxicamente, xa se incluirán todo o que tedes aí feito, porque eso xa está feito, en principio non ten maior problema, estaríamos de acordo. E logo aprobaríanse as modificacións xa todas nun pleno extraordinario urxente convocado a efecto en canto antes se pudera. Eu creo que non podemos perder esta oportunidade e non podemos tampouco esperar a que teñamos sectores destes manifestándose como se anuncia hoxe en algún concello veciño. Se ustedes aproban ou aprobamos estas modificacións tal como están, evidentemente estamos pechando totalmente as portas a calquera outra modificación posterior. No primeiro caso temos a ordenanza fiscal, por exemplo, reguladora da taxa por ocupación de terreos de uso público, mesas, cadeiras, as conocidas como terrazas. Eu creo que esa taxa debería suprimirse, como están facendo moitos concellos para o ano 2021, ou a taxa tamén por ocupación de toda a clase do voo das vías públicas, con toldos, por exemplo, ou con letreiros, que tamén é algo que debería suprimirse para o ano 2021, coa que está caendo. Estas supresións temporais serían unha axuda para todos, e ademais que non dependería de cumprir determinados requisitos ou non, que despois a veces, como pasou cas axudas que aprobamos antes, saltan sorpresas. Non sei se ides aceptar ou non deixalo sobre a mesa. Respecto desta primeira modificación, hai algo que non vexo na redacción, na primeira taxa que se modifica, que o das licencias, o autopago de licencias. Ben, non me queda nada claro, porque no momento falades que previamente a concesión da licencia preceptiva ou previamente a comunicación previa ou declaración responsable, indique hai que facer o pago sempre previamente a eso, non?
En cambio, despois dice que o pago realizarase dentro do prazo máximo dun mes, contado a partir do momento en que lle fora notificada a concesión de dita licencia. É unha contradición. Depois tamén di que o pago se debe facer con anterioridade ao inicio da construción, instalación ou obra, e despois, máis adiante, dice que os suxeitos pasivos están obrigados a presentar e abonar a autoliquidación de imposto no prazo dun mes dende o inicio da construción. O sea, primeiro dice que antes, despois dice que despois. Eu creo que eso, que non aparece en ninguna outra, máis que na primeira, debíades corrixir esa redacción. Respecto do tema da auga, o pago do recibo da auga é unha das taxas de mellor contía, especialmente no sector da hostelería, que, por outra parte, é un dos máis afectados, seguramente, por o tema da COVID. Creo que se debería traballar nunha suspensión temporal tamén para o ano 2021 do recibo da auga para todo o sector do comercio, todos aqueles sectores, hostelería e todos aqueles que se considere oportuno. En concreto, sobre o tema da auga, xa históricamente sempre poñía aquí de manifesto que a taxa debía ser progresiva en función do consumo real e non o que está pasando. Non é xusto que pago mesmo un que gasta 0 metros cúbicos ao mes que un que gasta 10. E, ademais, non é sustentable porque estamos fomentando o consumo en vez de potenciar e fomentar o aforro da auga. E despois veñen as consecuencias, como estamos vendo agora, con estas historias das novas captacións. Nada máis, de momento. Moitas gracias. Turno para compromiso. Teresa, ten a palabra. Bo día a todos. A intervención da concelleira de Facenda pareceume moi valente, porque decir que non ten repercusión económica para a veciñanza estas modificacións de ordenanzas, pois é cando menos sorprendente, porque sí que ten repercusión. Se nun momento na que a veciñanza o está pasando fatal e vos seguides mantendo os impostos, eso supón un esforzo para as familias, co cual sí que ten repercusión económica. E alégrome que sea capaz tamén de dicilo xa nunha modificación que só era para un pouco introducir os modelos de autoliquidación, que supón un esforzo para este goberno, co cal xa está afirmando que a súa idea era subir os impostos. Aí xa se ve o perfil do grupo de goberno, que quer afogar a veciñanza con impostos, a diferencia do goberno anterior que os baixou ao mínimo legal. Entonces, eu aquí no que son os debates das ordenanzas vaise facer na moción que presentou conxuntamente Compromiso e o PSOE, co cual non ten sentido analizalas agora para aforrar tempo. Si pedirlle que este atenta no modelo de autoliquidación, porque aínda que toda a administración quere xirar en torno á administración electrónica, no noso Concello temos moita xente que non atende estes medios por moitos motivos, non os ten ou non os sabe facer. Entonces, que neses modelos de autoliquidación que se van a facer desde Tesourería, que tamén permitan que se fagan en papel, non só electrónicamente, e que non eliminar a caixa do Concello, porque hai recibos pequenos que se ten un señor maior ten que vir ao Concello, facer a instancia e ir ao banco que están no centro para unha persoa xoven, ao mellor non ten nada máis con a pérdida de tempo, para unha persona maior supón un esforzo importante. Entonces, cando redaten estes modelos de autoliquidación, teñan en conta cal é a realidade de Lalín e non eliminen a caixa física do Concello. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, por un lado, falar de consenso, pois claro que sería o momento adecuado, pero vostedes reflexionen igual cando ahora nos piden consenso cando vostedes presentaron unha moción. Nese momento era de plantearnos o consenso e de falar, pero, bueno, desto falaremos xa no seu momento cando toque o turno desta moción concretamente. Polo que se refiere á veciñanza, son vostedes totalmente teñen a liberdade para interpretar o que vostedes estiman máis oportuno, porque o populismo si nos gusta trasladarlo a toda a veciñanza. Nas miñas verbas o que se recolle e o resumen do resumen é que non hai ningunha variación de incremento para a veciñanza. Insisto, non incrementa
nin un solo euro con estas modificacións que facemos das ordenanzas. E de adaptarnos e de poñernos a pé da veciñanza, sabemos ben facelo. Non se preocupe, Teresa, que facilitaremos todo o que lle teñamos que facilitar, como estamos facendo, sobre todo ás persoas maiores e ás persoas máis débiles e con menos capacidade para acercarse á administración. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Precisamente non se estaba transmitindo cando eu falei, quero deixar claro varias cuestións, non? Que vostedes intenten pasar, vamos, así de rápido por este debate, a ver, eu creo que non é de recibo. Por que non é de recibo? Porque precisamente nos impostos que marca o Concello e nas tasas e prezos públicos temos unha ocasión inmillorable para axudar aos nosos veciños e veciñas. Nós de verdade podemos creer, eu creo que o temos demostrado nas cuestións cando pediron, precisamente cando chegamos a consensos, pois nós non iba a haber, e así, o digo sinceramente, así agardábamos que aquí se produciran, e por eso como BNG non fixemos unha proposta deste pleno, porque estábamos convencidos precisamente que eso se ia producir, pero, bueno, máis alá que de vostedes queiran ou non chegar a consensos para axudar os veciños de Lalín nesta materia, o que sí que non pode ser que teñamos un goberno tan insensible cos veciños e veciñas de Lalín, que a ferramenta que depende única e exclusivamente do goberno, como é fixar os prezos dos seus impostos e das súas tasas, colla este goberno e non as varíe. Cando, insisto, e isto non me cansarei de repetirlo, cando este Concello, resultado da xestión do goberno anterior, ten unha saúde económica excelente, excelente. Polo tanto, moitas veces non é cuestión de querer ou non facer as cousas, é que se poidan facer. E neste caso, o Concello de Lalín tería unha oportunidade moi boa para axudar os nosos veciños. Insisto, veciños que se ven abocados ao paro, veciños que se ven afogados por impostos municipais, impostos e tasas municipais, insisto, que única e exclusivamente dependen. Veciños que non é que isto me parece un argumento demoledor, veciños que non é que non queiran traballar, é que non lles deixan traballar, é que lles obrigan a pechar o seu negocio, é que esta situación o que lle fai a esos veciños tamén, aínda que a outros sectores como o comercio que lle deixen abrir neste momento, pero saben que moitas veces abren a porta por non quedar na casa. E iso, este goberno non pode ser insensible a esa situación. E nós, sinceramente, temos que serlle útiles aos nosos veciños e non ter unha mentalidade de que a política recaudadora, de que a política fiscal de quen nos goberna sexa exclusivamente para gastar noutras cousas que, efectivamente, non quero abrir a caixa de Pandora, pero non son prioritarias neste momento. E o que sí que é prioritario, obviamente, é volcarse en axudar que non quede ninguén atrás e que a política como instrumento útil de transformación da sociedade se aplique para que os nosos veciños vexan que teñen uns políticos que van da man con eles, que lle axudan nas situacións máis delicadas. Cando a cousa va ben, xa non, obviamente, eu non son dos que defende, eu creo que nos 4 anos de goberno é evidente a miña posición, que eu creo que hai que ser moi serio cos impostos e coas tasas. Se pode ser moi demagóxico, pero tamén defendo que hai que ser moi serio e que nese sentido hai que aplicar o que se pode. E nós temos a capacidade de aplicarlle e de suprimirlle tasas. Como lle vamos cobrar tasas a que non lle deixan abrir? Pero de verdad que vostede me está dicindo que non suben un euro e nós lle vamos dicir, non, é que vostedes van pagar as mesmas tasas. Por exemplo, a hostalería van pagar as mesmas tasas e non lles deixan abrir. Vostedes van pagar o mesmo por lixo. Iso, vostedes de verdad, cuidado, cando algún hosteleiro yo diga así, e vostedes saber que lle din. Non, nos mantemos as tasas aínda que non abrades, aínda que vos supriman a metade do vosso riego sanguíneo económico. Vai terminando, por favor. Sí, remato. Entón, home, de verdade, eu creo que estamos a tempo de modificar isto. E eu que lles pido. Moitas gracias. Moitas gracias. Cristóbal Fernández ten a palabra. Ben, eu volvo a insistir e pídolle formalmente que deixen sobre a mesa estas dúas modificacións. Se estas modificacións se aproban así, xa corta de raíz calquer outro intento de modificación. Polo tanto,
fagamos un esforzo para chegar a acordos en modificacións destas ordenanzas que conleven bonificacións ou supresións, porque a sociedade nestes momentos non vai a poder soportar especialmente todo o sector de comercio, hostelería e outros establecementos que habría que determinar. Están pasando moi mal, van a pasar todavía peor. Non importa que digamos, non, é que non lle subimos os impostos, pero que eso non lle vai a resolver nada. O que temos é que quitarllos en determinados casos. As tasas, díxense polo que se chama o principio de equivalencia, nunca se lle pode cobrar máis do coste real do servicio, pero tamén di que debe terse en contra a capacidade de pago da persona que ten que estar suxeita a esa tasa. En estes momentos, a capacidade de pago de todos estes establecementos dos que estamos falando é moi limitada e ainda vai a ser peor no futuro, desgraciadamente. Por lo tanto, temos que facer un esforzo por modificar as ordenanzas fiscais, pero non só neste sentido, isto son cuestións de mero trámite administrativas, pero temos que modificalas de verdad no sentido de suprimir ou bonificar tanto impostos como a tasas. Pódese facer, ademais, agora o Concello con tema dos remanentes, xa non hai desculpa, e, polo tanto, non podemos deixar pasar isto sin facer estas modificacións de verdad, non estas de tipo administrativo. Por favor, deixade isto sobre a mesa, poñámonos a traballar todos e, canto antes, chegar a un acordo en un pleno extraordinario o antes que se poida, para que se poidan entrar en vigor no 2021, aprobar a verdadeira modificación das ordenanzas fiscais, non esta. Moitas gracias, señor Fernández Vázquez. Teresa Varela ten a palabra. Nada, xa quedou todo dito no primeiro punto. Moi ben, vamos a votar. Votamos primeiro o punto 3. Votos en contra do punto 3? Non hai. Abstencións? Non, en contra. A ver, votos, repito a votación entón. Votos en contra? Votos en contra a oposición? Abstencións? Non hai. A favor? O grupo de goberno? Perdona, é que non... É que este sistema é un sistema atípico que estamos mantendo porque vostedes queren. Eu ben saben que eu quería outro tipo de pleno telemático polo tema do COVID. Eu creo que o que estamos facendo aquí non está ben, pero é a miña opinión nada máis. Aquí estamos durante 5 horas respirando 30 e pico persoas ou máis. É unha temeridade, pero eu xa dixen se eu prefería telemático, non quixeron, estamos facendo aquí. Entón, eu non dou visto todo. Entón, a abstención de Vilariño, do Bloque Nacionalista Galego. A favor o grupo de goberno, non hai abstencións. Imos co punto 4. O punto 4, expediente de modificación de ordenanzas fiscais da auga. Votos en contra? En contra, PSOE, Compromiso. PSOE e Compromiso, abstencións. Bloque Nacionalista Galego. A favor, o grupo de goberno, queda aprobado por maioría. O punto 5, expediente de reconhecimento social de crédito número 54. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Este punto, este expediente 3730, é o recoñecemento extrajudicial de unha serie de facturas por un importe de 303.413,59 euros. Son facturas por importes variados de reparacións de vehículos, aglomerados, produtos de limpeza. Decirlle, como en plenos anteriores, que estamos e seguiremos traballando hasta que isto se poida normalizar e poida quedar superada esta situación que nos evitaría traer unha vez máis estas facturas ao pleno. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí, a ver, 303.413,59, ni máis ni menos. Eu, de verdade, eu supoño que Raquel estará feliz de la vida de non levar Facenda e vostede estará nada feliz, por dicirlo así, de ter asumido Facenda. É un auténtico despropósito que un ano e medio casi despois do seu goberno sigan traendo
a aprobación extrajudicial de que este gasto, 303.000, que non estamos falando dun gasto puntual que efectivamente a calquer goberno lle pode pasar. Non, é que estamos falando de que lonxe de que vostedes corrixan a situación totalmente anómala na que se están movendo e que vostede, claro, moi cucamente non o di, e que aumenta, claro, bueno, non o di, vostede minte porque di, no, teléfono e tal. No, vostede, claro, é que a ver se pensa que nós aquí non lemos as cousas. É que neste pleno a maiores xa temos fora outro contrato máis, como é, obviamente, o de suministro, para a brigada, fundamentalmente, vale? Entón xa meten no seu debe outro máis que nin son capaces de sacar. E eu digo, a ver, pero outra vez o repito e repetiré nesta vez, tan difícil é coller o pliego, por exemplo, para a reparación de maquinaria, ou agora, para o tema de suministro para a brigada, que cambiarlle a data e publicalo. Hombre, eu creo que non, Eu creo que xa a estas alturas ou hai mala fe para non querer facelo ou hai unha incapacidade que sería aínda casi se me apura moito peor. Pero que estamos falando de que vostedes, lonxe diso, están aumentando este gasto. E, home, eu entendo que a todo o goberno hai que darlle marxen, pero de vostedes os gostouse fai tempo, e sobre todo despois daquelas leccións que vostedes repetidamente daban, non? Entón, a ver, non falamos de cantidades menores, estamos falando de cuestións moi anómalas que, na práctica, o que están supoñendo é dar a dedo gastos importantísimos e que, obviamente, isto supoña estar ao límite, por iso teñen que traer aquí o pleno, e, segundo, unha falta de oportunidades ao resto moi grande, non? Eu creo que isto é importante que o corrixan, pero dunha vez, non? Moitas gracias, señor Partido Socialista. Cristóbal. Bueno, estamos no de sempre, máis do mesmo, e sume siguen. Un recoñecemento extrajudicial de créditos con as 73 facturas por importe de máis de 300.000 euros. Cando se van a sacar a concurso estes contratos? Estas facturas entrarían prácticamente todas nalgún dos contratos que vamos a referir agora. E xa quitamos o SAP, porque, por fin, está adxudicado, ou vai ser adxudicado en pleno, definitivamente, e a cuestión da farmacia, porque é un tema que ten bastante máis complexidade. Pero mantemento do alumeado público, suministro de peles para edificios municipales, combustible para vehículos municipais e calefacción, suministro de material de construcción para vías e obras, suministro de produtos de limpeza para edificios municipais, mantemento e reparación de vehículos municipais, servicio de telefonía e internet ou servicio de enerxía eléctrica. As facturas entrarían aquí prácticamente todas, a parte das de farmacia e a do SAP. E aquí non estamos falando só dunha cuestión de procedimento administrativo absolutamente irregular, inapropiado e falta de transparencia. É que estamos falando da adxudicación a dedo totalmente, de moitos gastos por distintos suministros, traballos ou servicios. Máis de 300.000 neste pleno, pero que isto está pasando absolutamente en todos os plenos. Moitos comercios, autónomos e pequenas empresas da LIN non teñen ningunha opción con este sistema, evidentemente, porque é a dedo. Pero, ademais, estamos falando do diñeiro que podía aforrarse con esos contratos, se estuveran funcionando. A concorrencia competitiva nos concursos, evidentemente, baixa os precios. Ademais, esos precios están no contrato e non poden cobrar o que lles pareza, como está ocorrendo deste xeito. Pero ustedes, pois, parece que lle dá todo igual. Elaborar os pliegos deses contratos dalles moito traballo e xa nin se poñen colorados cando se lle recorda as cousas que dicían vostedes ao anterior goberno cando recoñecían créditos extrajudicialmente, por certo, con moitísima menor frecuencia e con moitísimo menos importe. Moitos deses plegos, como xa se dixo aquí agora, é simplemente facer un corte e pega, porque xa están feitos de antes. Pero ese famoso elenco de xestores que teñen este goberno, pois non se sabe onde está, porque isto sigue así, pleno tras pleno, e levamos máis de ano e medio de legislatura. Nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Teresa Varela. Pois eu agradecería á concelleira que, en vez de dicir que están traballando, que diga cantos contratos sacaron desde que vostedes están no goberno. Porque había contratos que xa quedaban finalizados da nosa época, estaban en trámite algúns de redacción, xa se fixeran consultas, e moitos das facturas que veñen aquí reparadas estaban vixentes cando ustedes entraron no goberno e non foron capaces nin siquiera de sacalos.
como ben lle dixeron tanto por parte do Bloque Nacionalista como polo PSOE, teñen un borrador moi bo para facer estes contratos, co cual non implica un estudio desde un inicio, sin ter nada de base, senón que xa teñen un borrador para perfeccionar e sacalo, co cual non se entende como leven máis de ano e medio e non traigan ningún contrato. É dicir, que veñan reiteradamente facturas. E non é só eso, é que siguen deixando vencer contratos e siguen sin sacalos, como é o que lle refería a Paco do material da brigada. Entonces, eu non entendo en que están traballando, porque o traballo é nulo. Porque a diferencia vosa e do noso goberno é moi grande. Porque nós tuvemos unha interpretación restrictiva da base 15 e viñeron as facturas reparadas. Pero, pleno tras pleno, viña un contrato novo, unhas facturas ás que se lle daban solución e que xa salían da relación. E aquí non, aquí imos incrementando. E non aprenden, porque ainda por encima non levan un control do que gastan desta maneira. Entonces, despois levaos a incumplir a regra de gasto e outras partidas. Entonces, non levan control do que teñen imputado a cada partida. É que estamos falando de algo gravísimo. E siguen sin poñerlle solución. Entonces, non digan que estamos traballando porque o único contrato que traen hoxe é o SAF. Que no próximo mes ímonos topar a mesma relación de facturas, porque que xa casi non lle quedan contratos para vencer ou xa estarán todos vencidos. Entonces, non digan que están traballando porque o traballo é nulo, Moitas gracias. Miren vostedes, eu tendo a súa labor como oposición, eu fui unha oposición, sei que é fácil fazer demagoxia. Os contratos non os fan os concelleiros, señora Varela. Os contratos fan os técnicos da casa. Cando sai, perdón, estou falando eu respetei, estuve encalado mentre falou Teresa, agora, por favor, estén calados mentre falo eu. Pidillos o mesmo respeto que eu tuve con vostedes. Os contratos fan os técnicos da casa. E dicía, ainda vai pensar, señora Varela, que vivimos da renta do que vostedes deixaron. Nós estamos facendo xusto o contrario do que vostedes. Se nós temos unha línea de goberno, é a antítesis da que tiñan vostedes. Mire, eu dixenlles que en maio cúmprese o ecuador deste mandato. Un mandato todo convulso por culpa desta histórica pandemia que non sabemos nin como vai, que por certo, dificulta enormemente. Eu non lle quero botar a culpa á pandemia, pero desde logo non axudou nada. Mire, aquí moita xente pechouse o Concello en partes, teletraballou moita xente, a persoa de contratación está de baixa, o que estaba sustituindo a persoa de contratación acabouse o contrato. Mire, nós vamos dar conta dese recado, non se preocupen. Eu dixenlles que en maio do ano que ven, que se cumpre o Ecuador, que íbamos ter todo encamiñado, non solucionado, encamiñado. E cando digo todo non é casi todo, é todo. Fixemos unha importante labor en intervención, que espero que se note, en moitos outros departamentos. Quédanos, e casi teria que dicir quédame, porque casi é unha responsabilidade miña, porque son o xefe de persoal, quédame por arreglar contratación. E arreglareino, non se preocupe vostede, arreglareino. E, señor Fernández Vázquez, si é certo, cando se acaba un contrato, a empresa sigue facturando, pero factura ao precio que tiña no contrato aquel que ganou. Claro, lógico sería ter un novo, porque pode ser máis baixo ou máis alto, pero pode ser máis baixo ou máis alto. Normalmente é raro que baixen as cousas. Normalmente é raro. Entón, están facturando o mesmo precio que tiñan. É dicir, se ti tes aquí unha empresa que está facturando a hora a 10 euros, pois cando se acaba o contrato sigue facturando a 10 euros. Entón, tampouco non nos equivoquemos. Outra cousa é que o normal era que estuveran os contratos todos en marcha. Claro, ese é o ideal. Pero nós temos que arar cos bois que temos. E mire unha cousa. Hoxe, por exemplo, estamos aquí defendendo temas que teñen que ver para que o Concello funcione mellor. E mire, por primeira vez de moitos anos, señora Varela, e vostede foi a Concelleira de Facenda, por primeira vez de moitos anos, imos ter o presuposto día 1 de xaneiro. Despois de 4 anos, imos ter o presuposto con pandemia e todo, imos ter o presuposto de 1 de xaneiro. Estamos traballando nel. Logo, teremos a ocasión, tamén nalgúna das súas mocións, que moito chaman ao consenso, señor Vilariño, pero eu non fun que non rompín o consenso con respecto
ao tema que ten que ver co coronavirus. Non. Nós, cando tiñamos un paquete de medidas, chaméinos a vostedes, os portavoces, e pactamos un paquete. E saleu por unanimidade. Por tanto, fan chamadas ao consenso, pero eu tamén quero consenso. Pero se ustedes me presentan literalmente unha cousa, aí, obviamente, non creo que queiran moito consenso. O que queren é meternos un dedo nun ollo ao goberno. E nós temos que gobernar. E gobernar non é ser populistas. E mira, nós agora estamos facendo o presuposto. E ao presuposto faltan 700.000 euros para cadralo. É dicir, que hai que mirar onde podemos quitar algunha cousa máis e a mirar cousas que quitemos para poder sobrevivir. Claro, ustedes, se isto non fora capaces, se non fóramos capaces de fazer o presuposto, ustedes felices, daríanos estar na carnetidade. Imos facer o presuposto. Con ustedes ou sin ustedes. Gustaríanos facelo con ustedes. Porque, ademais, mire, cando teñamos o documento, vou explicar da A a Z, e van ver o que vai, o que ingresamos, porque o ingresamos, e o que queremos gastar, porque o queremos gastar. Obviamente dirán que non, obviamente. Tamén é lóxico, hasta certo punto, que a oposición diga que non ao orzamento dun goberno. É normal. Pero eu vou explicar desde A a Z. Claro, pódese facer demagoxa. Sí, podemos baixar os impostos, podemos tal. Oiga, eu creo que un pouquiño de... Temos que mirar para o goberno central. Como baixa os impostos? Dios me libre. Eso é unha bicoca. É que agora resulta que os que andan con diésel son todo terratenientes e grandes empresarios. Que andan con diésel, por desgracia, son a xente de clase media, clase baixa, e que de clase media, clase baixa, e, por tanto, cando se di que iso quere perjudicar aos ricos, iso é mentira. Por tanto, mire, nós vamos fazer un presuposto que estamos elaborando neste momento. Eu calculo, se todo vai ben, ter un pleno, o pleno dos presupostos non quero que coincida co pleno ordinario do mes que ven. Entón, antes do pleno ordinario do mes que ven, gustaría meter o pleno dos presupostos. Para que o presuposto entre en vigor o día 1 de xaneiro por primeira vez. Mire, o ano 15 perdemos as eleccións en maio. O ano 15 entrou o presuposto en vigor o día 1. O día 1 de xaneiro do ano 15, e desde o ano 15 que non estábamos aquí, non volveu a entrar en vigor o día 1, non sei se o ano 16, que creo que foi o único presuposto que fixestes en tempo e forma. O único, creo, non sei. En todo caso, eses datos pódense comprobar. Quero dicir que queremos volver á normalidade. O primeiro para normalizar unha cousa é ter un orzamento co que traballar. Que o goberno xa ven retrasado, o goberno do Estado. E o goberno da Xunta vai máis adiantado, pero non sei se os terá para o fin de ano, supoño que sí. Entón, indo ao goberno do Estado, estamos traballando con previsións do goberno do Estado. Así que indo ao goberno do Estado non é suficiente para darnos os datos cos que podemos contar nós. Porque, mire, non se fíen do que pon a prensa. A prensa parece que podemos gastar centas a benaventas. É mentira. Eu llo demostrarei. Que nos deixan gastar... Perdón, señor Santalla, non se preocupe, terá a súa palabra. Eu demostrarei que é mentira. Os concellos non é certo que nos deixen gastar os remanentes. Verán cando paso o ano 21 e o 22, cando pase, un ano 20 e o 21, que non temos regla de gasto, verán que porcentaxe está gastado dos remanentes en España. Digo eu, non vai chegar ao 50%. Por que trampa? Actúan con trampa contra nós. Non hai forma humana de facelo. Non hai forma humana de facelo. Por lo tanto, si en teoría podese facer, na práctica darase feito. Non. Na práctica non se dá feito. Nós vamos a intentar ser alumnos dos máis aplicados. Vamos a intentalo. Pero non vai ser fácil. Xa yo digo eu. Porque a día de hoxe, por exemplo, o que dixeron que podíamos dispoñer para poder cadrar algunhas cousas no presuposto, a día de hoxe, non sei se sale hoxe, pero se non ainda está sin publicar o decreto. Si, hai un acordo entre partidos, perfecto. Non ten que ir xa por o Senado, vai ao Congreso. Hai un acordo entre partidos, pero ainda non está publicado. Por tanto, ainda o dos remanentes dixéronnos que sí, pero ainda non está claro que teña que ser que sí. Por tanto, a ver, creo que é certo que en contratación temos un problema. Tiñano vostedes. Vostedes tuveron unha baixa da única persona que tiñan ali. Tiñan dúas persoas. Tiveron unha baixa. Non. E, obviamente, pois non puderon traballar como querían. Nós tuvemos a mesma baixa, máis ou menos, ou un tempo parecido, ou máis, non sei, e temos o mesmo problema. Por lo tanto, temos que dotar máis ese servicio. Estamos neso. É prioridade 1.
dotar ese servicio con outro técnico. Por lo tanto, farémolo. Cando faremos? Eu se houbera podido facer, se houbera feito con tempo. Así que é certo que non debían vir tantas cousas, reconocimientos de de crédito, estou de acordo, pero non é menor certo que se non se sacan os contratos é porque non se dá, porque temos atascado o departamento de contratación e iremoslo desatascando pouco a pouco. Pero imos poñer os medios, Ali agora hai mesmo un auxiliar administrativo, é o técnico responsable un administrativo, perdón, non auxiliar, un administrativo, é o técnico responsable como se chama, do departamento. E agora vamos meter outro. É no que estamos traballando agora para máis pronto que tarde. E despois, se fai falta máis, ainda meteremos máis. Non se preocupe que ese departamento vou no desatascar. E cando chegue maio, que se cumpre o Ecuador, vai estar todo en perfecto estado de revista. Non solucionado, pero todo previsto. E non damos feito máis. O resto é demagoxa, podennos acusar do que queiran, de acordo? Podennos acusar do que queiran, pero aquí, durante a pandemia, traballamos a medio gas como todo o mundo. Como todo o mundo. E se nós damos tido o presuposto o día 1 de xaneiro, volveremos á senda da normalidade, que nos vai levar ainda un tempo, pero volveremos á senda da normalidade. Moitas gracias. Votamos. Facer uso do meu segundo turno. Solo demos un turno? Perdón? Solo foi un turno? Solo usou un turno, sí. Entón vamos co segundo turno. No. Houve 2 turnos. Non houve 2 turnos, Houve un turno das facturas. Vale. Non hai problema. Procurade abreviar, eu tamén abrevio. Sí, claro. Eu xa non interveño, veña, para que vexan ustedes, xa non interveño, interveñan vostedes. Paco xa non interven, Cristóbal. Román Agra. O meu que lles pediría é que reparten o tempo como queiran, pero se nun punto está intervindo un concejal debía intervir nese punto, o concejal. Fagan como queiran. Vostede non se preocupe que se a nós algo nos caracteriza é dicir as cousas claras e breves. En iso non nos parecemos nada a vostede. A vostede eso non o caracteriza, Román, é sabio. Sí, de verdad que sí. Dicir as cousas breves pode ser claras. En todo o que dixo, si que hai unha cousa que eu lle dou ao 100% a razón. A prensa non lle fagades caso, porque, claro, eu vexo a prensa e a vostedes ponos todos os días por as nubes. E, polo tanto, se lle facemos caso á prensa, a verdad que isto, Galicia vai viento en popa, usted nunca fala da Xunta de Galicia, jamás fala da Xunta de Galicia. E eu pregúntome, que fai a Xunta de Galicia por o Concello de Lalín a diario por a xente que está sufrindo, como comentaban os compañeiros, os problemas desta pandemia? Pois, permanentemente o Goberno Central. Pois mire, o Goberno que nós temos máis cercano é o que recibe os presupuestos, que son máis de 10.000 millóns de euros, para despois redistribuir como lle dá a gana, é o Goberno da Xunta de Galicia. Temos que, por dunha vez por todas, a ver se empezamos a decir as cousas e poñelas no seu sitio. E mire, señor Crespo, ten que perdonarnos neste tema. Estamos pensando, por primeira vez, votarlle en contra, porque, mire, usted non pode excusarse nos seus concelleiros. Os meus concelleiros non valen para facer un presupuesto. Pois, antes, no goberno anterior, os concelleiros do goberno anterior valían tamén para facer presupuestos. Me consta que valían para facer presupuestos e outras cousas. Ten usted un problema, e non se escude, claro, nos seus concelleiros, e non se escude tampouco nos técnicos, porque, según está dicindo, incluso ten máis técnicos que tiña o goberno anterior. Así que eu, sinceramente, nós pensamos que é un problema de pouca capacidade de traballo. E por volverlle a insistir, e nisto usted non o debera tomar a mal. É dicir, usted estar con estas facturas que nos está traendo 300 e pico mil euros, está rondando a ilegalidade, porque permanentemente, mes tras mes, facturas de 300 e pico mil euros, vostede sabe perfectamente que iso non pode ser así, porque veñen facturas moi elevadas, moitas delas. Así que, tiñámoslle que dicir de forma ben clara, porque para votar en contra temos que xustificar nós ben o voto, porque a favor, desde logo, non lle podemos votar, porque claramente é unha situación, pois, como lle digo, cercana á ilegalidade. E mire, por último, imos ver se usted, porque eu métome nas cousas que vostede dixo, senón ceñeríame concretamente o que estábamos falando, pero é que usted abreu unha serie de cousas, os presupuestos e tal e cual.
Pois, lóxicamente, nós gustaríamos participar nos presupuestos, pero moito me temo que ao paso que van, usted non vai ter nin siquiera presupuestos por o ano 21, e moito menos a primeiros de ano, como vostede dixo. E, por último, se me permite, como é capaz vostede de chamarlle demagoxia a baixarlle os impuestos ou sacarlle as tasas ás veciñas e aos veciños de Lalín que está caendo? Pero usted non ten o contacto ca xente. Eu agora estou recibindo whatsapps de negocios de Lalín dicíndome apretade que estamos a punto de pechar. Pero usted non lle din eso ao señor Crespo. A usted non lle din esas cousas. Que non lle cobra agua, que non lle cobra as tasas. De verdade que non lle din? Entón, usted non sala ás rúas, a ver se só os que salimos á rúa é o que non nos comentan estas cousas. Pero estamos nunha situación agónica. Non se prevé cocido, ou menos cocido, non se prevén boa festa de Navidade, é dicir, todos os sectores económicos, agás posiblemente o rural, están nunha situación agónica. E teñan en conta iso, porque chamarlle de maloxa a unha proposta de baixarlle os impostos ás veciñas e aos veciños de Lalín, creo que é unha equivocación e, ademais, moi grave para un experto, como vostede dice, que é vostede. Gracias. Turno para compromiso. Teresa Varela, ten a palabra. Bueno, eu, en primeiro, agradecería ao alcalde que se ceñira a orden ao punto que estamos a tratar, que non introducira outros temas de debate, porque agora vexo-me obligada a responderlle a cousas que non teñen nada que ver co punto que estamos a tratar. Eu fui moi clara, dixenlle que nós sí que sufrimos a baixa da traballadora e fomos previsores e fixamos unha bolsa de contratación que lle axudou a paliar a baixa desta traballadora que agora vostedes sufriron, porque tuveron técnico tirando desa bolsa. A min voto moito de menos a José Antonio, porque el pleno tras pleno facía a súa labor e na súa corrección sempre nos recordaba todo o que quedaba por contratar. Entonces eu empezaba as miñas intervencións dicíndolle que contratos había novos, cousa que ustedes non fan. O COVID afecta a todas as cousas, pero non lle boten a culpa ao COVID de que teñan os contratos retrasados. Porque se en algo podemos decir que esta pandemia foi boa, foi para que os técnicos traballaran a porta cerrada, entonces puderan avanzar en moitas cousas, porque ca atención ao público relativizanse moitas cousas. Aquí non a houbo, co cual puderon haber avanzado moito nese tema. Entonces, eu agradeceríalle que antes de facer acusacións que revisara a hemeroteca. O orzamento do 2016 entrou en vigor o día 1 de xaneiro. O orzamento do 2017 tuvemos que levar unha moción de confianza. Pero nós aí xa tiñamos habíamos perdido a como se chama, a maioría. Entonces, vostedes, e que é tristísimo, que estando en maioría, levaran o ano pasado o orzamento a aprobalo con carácter retroactivo. E eu aconselleille que o fixeran xa para este ano, porque son un goberno en maioría que non están traballando cun orzamento prorrogado e queren nos dar leccións aos outros. E que isto non é grave, é o seguinte. Entonces, tamén nos di que nos vai que quere que o orzamento se aprobe en consenso e que nos vai ter en conta e todo o demais. Pero vai nolo explicar desde que este feito. Aí xa demostra o consenso, como entende vostede o consenso. Usted o consenso entende como unha imposición, valéndose da maioría. Única e exclusivamente, porque non ten en conta nada do que se lle está dicindo. Remato este punto dicíndolle que non nos desvío o tema, porque o 90% das facturas que veñen aquí a reconocimiento extrajudicial no goberno anterior tiñan un contrato. Esa é a diferencia entre o seu goberno e o noso goberno. Moitas gracias. Ben, obviamente aí non chegamos a ningún acordo. Non quero perder nin un segundo máis, señora Varela, explicándolle o que vostede sabe perfectamente. Pero vostede ten conta do que di e nós tamén temos conta do que decimos. Señor Santalla, pero vostede que... Como que me reta... O sea, como me reta non aprobar... O sea, usted di que o día 1 de xaneiro que non vai haber presuposto. Pois entón espero que me aplauda cando haxe. O día 1 de xaneiro, mandarei o día 1 de xaneiro non que é festivo. O día 2 mandarei un mensaxe para que poña nese Facebook
tan bonito que ten o PSOE, donde contan a máis que a mentiras, pagando encima, porque pagan porque lles publiquen para que teña máis difusión, que teñen todo o dereito do mundo, faltaría máis, que os seus cartos poden facer o que queiran, poñerán, eu retei ao señor Crespo a que o día 1 entraba en vigor o presuposto, entrou. E tamén outra cousa, se non entra, pois tamén dicir, eu retei ao señor Crespo que non entraba o día 1 e non entrou, tiña razón. Entón, espero o día 2, porque non lle pido descanse, tranquilo, o día 2 espero que rectifique e que pida perdón. Perdón non ten que pedir, disculpas. Dicir, oye, eu pensei que non iba a entrar, pero este goberno que nos dicimos que é incapaz, resulta que por primeira vez en 4 anos fixo. Si que queda ya anotado, o día 1 de xaneiro recordarello se entra en vigor ou non. Si non entra, gana vostede, si entra, gano eu. Vale? De acordo, vamos a votalo. Votos en contra? Votos en contra? Vamos a votar, Santalla. Votamos. Votos en contra? Compromiso? Abstencións? PSOE e Bloque? A favor o Grupo de Goberno. Moitas gracias. Vale, vale. Punto 6, expediente de modificación de crédito número 20. Ten a palabra a concelleira de Comercio. Bos días a todos. O obxectivo deste expediente é a dotación de crédito para poder asinar o convenio CAED correspondente a este ano. É unha dotación de 56.615,02 e ten como obxectivo colaborar na dinamización do sector comercial e empresarial do Concello a través da EDE. Dos 56.615,02, 51.660 son para campañas de dinamización e 4.954,22 euros son para os servicios de seguridade e vigilancia do polígono. E nada, é para isto. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Non sei, casi me fai cambiar de posición a explicación da concelleira. Iba a votar a favor e xa non sei se facelo. Home, eu creo que esta axuda ben determinada do anterior goberno, non cousa que se lle esqueceu seguro sin ningunha malicia dicilo, e eu vou manter a mesma postura que mantiven neste tema, que non estamos a favor de facer obviamente colaboración coa EDE, parecenos unha asociación importantísima para traballar con ela, é unha asociación con moitísimo potencial e que nos non temos ningún problema en decilo así e que ademais con un traballo ás veces positivo e outras veces non, como seguramente nos pasa o resto. En todo caso, a postura que nós sempre mantivemos é a seguinte, que nós non compartimos que se lle poda dar a EDE ou outra calquera asociación, neste caso falamos da EDE, casi 60.000 euros para invertilos fundamentalmente en cuestión comercio. Hagas algunha engádega que, bueno, que repetir o que nos fixemos no anterior, pero que en todo caso vaya só para asociados. Que quero dicir con isto? Que este goberno carece de política de comercio máis alá do que a EDE. Nos entendemos que se lle dá 56.000 euros a EDE, nosa proposta é de sempre, que esos cartos terían que ir ligados a actividades que foran abertas ao conxunto do comercio, da hostelería, ao que se dirixiran. Entendedes o que quero dicir? Non é novedoso o que estou expoñendo, non? Entón, o que non pode ser é que sigamos gastando cartos públicos, polo tanto, de todos os veciños para investir nun sector e que, obviamente, ese sector non se vexa beneficiado por ese investimento tan importante e só que o faga unha parte dos que obviamente son socios, non? Non me vou meter, faltaría máis, no que a política da EDE nese sentido, ni pretendo, ni tería ningún sentido, pero o que sí que quero dicir é que os cartos que este Concello
aporte a ED terían que ir ligados a que ese gasto ten que ir a que as actividades sexan para beneficio do conxunto do comercio, da hostelería, de Lalín, non para unha parte, porque senón, quen lle fai a outra parte que paga os mesmos impostos e que forma parte destos cartos? Nos, de verdade que isto, non sei, imaginadevos que se lle dá a outra sociedade, e que non a outro sector e que lle diz, non, só lle vamos dar a uns poucos dese sector. Verdade que non tería ningún sentido. E nós creemos que isto é importante, dotar a ED destos cartos para que faga actividade, eu creo que está moi ben, pero que en todo caso, bueno, pois que estes cartos vayan en beneficio de todos os veciños e veciñas de Lalín, porque na práctica, vamos, tamén estamos a xente dicindo, oye, usted está fora desto por non estar nunha entidade. Eu creo que aquí ninguén está obrigado a formar parte de nada que non queira, non? Moitas gracias. Turno para o PSOE. Sisto. Bo día a todas e a todos. Nada, eu simplemente facer un inciso pequeniño neste tema. Nós non estamos en contra, todo o contrario, de que se colabore coa ED para incentivar o comercio. O que sí que creemos é que se lle debe dar a mesma oportunidade a todas as asociacións ou aos comercios do noso pobo. E tamén creemos que o de incentivar o comercio debería partir de primeiras do Concello e da Concellería. E logo, obviamente, se se pode colaborar con outras asociacións, pois benvido sexa. Pero decir que o de dinamización do comercio a través da ED pois di moito do tema. Eu creo que debería ser o contrario, que debería dinamizar dentro do Concello e despois colaborar coa ED, en todo caso, pois con outras asociacións, porque hai máis asociacións no noso Concello que traballan tamén do mesmo xeito. Moitas gracias. Compromiso? Non sei. Xa. A ver, nós estamos de acordo con este punto. Cando nós chegamos ao goberno había 5.000 euros, era o que se lle daba por convenio a ED. Nos apostamos fortemente por este convenio, elevámoslo a 35.000, os que despois se lle incrementou da vixiancia, cousa que ustedes agora están facendo. Recórdolle que en campaña electoral vostedes prometían que dos do minuto 1 o iban a incrementar a 100.000 euros. Votamos de menos ese incremento. Quero que recordarlle que aquí en Lalín hai máis asociacións de comercio. E hai, por exemplo, de tendas ou hai centros comerciais abertos que tamén teñen unha labor importante. Entón, canto se lle vai dar e que convenios se van a firmar con eles. Entón, ya hai comercios e hosteleros que non están asociados, pero que tamén se teñen que ver beneficiados da actividade do Concello. Entón, como se vai a activar a actividade destes comerciantes e hosteleiros non asociados? Grazas. Moitas gracias. Sisto. Karen ten a palabra. O resto é da seguridade do polígono. Logo, tamén comentarlle que o proxecto que eles nos trouxeron para defender estes 50.000 euros, evidentemente traballan para os seus socios, pero a gran maioría dos cartos, a gran maioría, moi gran parte dos cartos están destinados a todo o pobo de Lalín. De feito, teñen un proxecto cara a Televisión de Galicia para que a xente veña a Lalín promocionar o comercio, a hostelería de Lalín, e iso non é solamente para os socios da ED, senón para todo o comercio e hostelería. Ese é un proxecto dos demais cuantía. E logo tamén teñen outro proxecto de adornar as rúas de Lalín, as rúas comerciais, para que o visitante, cando veña a Lalín, o turista, pois teña unha visión bonita do pobo,
é un dos proxectos que nos trouxeron tamén dunha cuantía importante. Entonces, si está ben que eles traballen para os seus socios, pero tamén considero que están traballando moito para o pobo e están facendo, creo que moi ben as cousas, como sempre o fixeron. Logo, decirlle a Alba que se lle dá a mesma oportunidade a todas as asociacións. Sí, Alba, que pasa que a mí nadie máis me trouxe un proxecto, trouxemo a ED, eu séntome que a ED trae un proxecto, estúdiase, o resto das asociacións non vi que fixeran nada, nin que trouxeran ningún proxecto, nin nada, vale? E logo, a contestarlle a Tere, que os 100.000 euros para a ED vai no noso programa. Claro que sí, pero é para os 4 anos, vale? E logo, de momento estamos cumplindo a nosa palabra, como cumpliremos, bueno, con parte do programa de comercio, con parte ou con todo o programa de comercio que tiña pensado intentar cumplir todo. Nada máis. Moitas gracias. Moi brevemente, por favor, se fai falta máis explicacións, digo porque imos un poquinho de retraso no pleno. O Bloque Nacionalista Galego, quere intervir? Non. Perdón, o Partido Socialista? Sí, non. Compromiso. Ben, señora concelleira, bons días. Resúltame bastante curioso escoitala decir que para outros colectivos, como por exemplo de tendas, que non fan nada. Bueno, eu non teño a mesma percepción do que vostede está dicindo. Sabe que eu fun personalmente, algún disgusto causoume internamente no goberno, o primeiro que apostou por incrementar sustancialmente as axudas á Asociación de Empresarios. É algo do que non me arrepinto, a pesar de algúns episodios cos que non me sentía especialmente cómodos. Tamén é certo que vostede sabe como a min que cando tendas asociadas á ED, non asociadas á ED, aproveitábanse, entre aspas, de Black Fridays e noites brancas, etcétera, aos membros da ED, sobre todo a súa directiva, non lle gustaba especialmente, protestaban por esta situación. Isto vivindo é un directo, non é como contar absolutamente ninguén. A axuda é importante, é moi importante, e eu a comparto. Insisto que en campaña electoral vostedes prometeron 100.000 euros, agora está dicindo que son 100.000 euros en 4 anos, o cal significa que o mellor teñen intención de rebaixarlle a axuda á ED. Gustaríame que aclarase isto, se son 100.000 euros todos os anos ou 100.000 euros para 4 anos, porque o que estarían facendo é rebaixar a axuda precisamente á Asociación de Empresarios. E eu decirlle a vostede que estivo nesta asociación, de facto eu penso que sigue estando nesta asociación dentro do Concello, o cal é ata lexítimo, entendo, e non é criticable pola miña banda, decirlles que intenten abrirse a outros colectivos que, a mellor, por diferentes cuestións, non están a gusto con esta asociación de empresarios a que eu recoñezo os seus méritos, faltaría máis. E tamén me gustaría que vostede, como membro do Goberno, por exemplo, se unise ao que dixen eu e dixo o presidente da ED, por exemplo, co tema dos horarios que está impoñendo a Xunta de Galicia, que van a causar un auténtico destrozo na hostelería local. Eu creo que tamén o Goberno de Lalín se tiña que pronunciar en este sentido, aínda que a Xunta de Galicia a goberne Alberto Núñez Feijóo, que conseguiu por fin a independencia de Galicia, a illada de Asturias, de Castela, do norte de Portugal, e que está actuando dun modo, eu creo que absolutamente demoledor, entre outros concellos, para a economía de Lalín, con medidas como as que tomou cos horarios da hostelería en este momento. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Ben, non se contenta quen non quere. Nós temos un compromiso ca ED, é o noso programa electoral, por lo tanto, ímolo cumplir, temos 4 anos para cumplilo. Esperamos o que nos respete a pandemia, o que demos librado da pandemia, esperamos cumplilo. Esperamos cumplilo, se é posible, na súa integridade. Nunca un programa electoral se cumpriu na súa totalidade. Nós non imos ser os primeiros, pero sí que vamos cumplilo. A diferencia de vostedes, cando pasen os 4 anos, imos mirar o que cumplimos e o que non. Eu creo que o que se pode demostrar é fácil. Por lo tanto, nós, cando facemos cousas ca ED, cuidámonos moito, señor Vilariño, de que sexa para todo o pobo. É certo que o facemos ca ED, pero se na ED vai un plan de dinamización do comercio, a ED non di ven comprar os sitios dos afiliados, non? A ED di ven mercar a Lalín.
E se na Televisión de Galicia, que van facer un spot, que eu creo que enseñaron un avance moi chulo, e cando facemos un reclamo para vir a Lalín, a xente ven a Lalín, pero non por socios da EDE, ven a Lalín, por eso nós lle damos eses cartos, porque os nosos cartos tamén van condicionados, por eso negociamos con eles. Oye, nós nunca lle imos dar cartos exclusivamente para os socios da EDE. Nos damoslle para campañas donde haxa socios da EDE, pero que beneficien a todos. É dicir, ese spot que vai ter a Televisión de Galicia é un spot para vir a Lalín, a comprar a Lalín e a comer cocido a Lalín. Punto. Por lo tanto, ese spot que se pagan cos cartos deste convenio é para todos os de Lalín, sean de tendas, sean da Plaza de Abastos, sexan da EDE, de quen que sexa. Por lo tanto, que sepan que nós, este convenio, a nosa intención é incrementalo na medida do posible para poder cumprir o acordo que nós temos, o compromiso que nós temos. Vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. E das cousas que se aproban por unanimidade temos que discutir un anaco bo. Debíamos discutir as que non estamos de acordo. Digo que podíamos debatir as que non estamos de acordo, as que estamos de acordo non lle debíamos debatir tanto. Imos co punto 7. Expediente de modificación de crédito número 21. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Modificación deste crédito por un importe de 47.254,78 ten a finalidade para acondicionar un local ali anexo ao pabellón municipal. O obxecto deste acondicionamento vai ser para ubicar o que ahora mesmo temos aquí nunhas das dependencias do consistorio para os alimentos. Básicamente porque consideramos que non é o local adecuado, sobre todo por preservar a intimidade de todas as persoas que veñen a recoller, aínda que ben é certo que sempre se intenta que sexa fora da xornada habitual de mañán, que se fagan esas entregas e esas recollidas pois en horario de tarde. Pero tamén, por outro lado, indicar que o destino tamén deste local é en previsión de que no momento que se acometan as obras no edificio do Manuel Rivero, onde ahora mesmo están as instalacións do colectivo da Asociación Mencer, ter xa un local xa adecuado e acondicionado para o que precisan para facer esa reubicación de onde están ahora as instalacións de Mencer e que poidan xa pasar para ali e non interrumpir a súa labor tan necesaria como sempre fixeron e máis todavía neste momento. Moitas gracias. Intervencións? Bacoleraño non intervén. Soe? De nada. A ver, históricamente esas dependencias, eu sempre recordo que tiveron múltiples problemas de humedades, de filtración, de non sei que. Entón, bueno, pues pedirlle que teña de especial cuidado en que eso se corrixa, porque senón... Sí, ese problema sabemos que existe, de tal maneira que nas obras vamos intentar que, sobre todo, que haxa... Porque chapuzas, desgraciadamente, xa temos tido bastantes, entonces evitar ese problema, ainda que sea, que por o que dis agora, que non vai ser un local definitivo, pero, bueno... Ali mellorase moito a ubicación con respecto ao que hai, porque hai aparcamento, porque ali o aparcamento é restringido, polo tanto, a xente que vai ali coller alimentos, hai aparcamento bastante. Que non teñamos problemas, cando teñamos ali os alimentos... Tanto para cargar como para descargar, e logo, pois, bueno, o resto, pois, tamén. Turno para compromiso? Si, só dicir que nos parece ben, señora concelleira, a ubicación que pretende, que como iba a decir como Cristóbal, que hai problemas de humidades ali, hai tempo, aí estiveron moitísimas cousas guardadas e tal, o mellor poden ir falando xa co seguro para non ter que facelo 10 anos despois e ter que o seguro cubrir este tipo de deficiencias que pode ter ese inmueble, nada máis. A diferencia entre nós e vostede, señor Cuña, é que nós os seguros utilizámolos cando temos que utilizar, pero sabémoslo facer tan ben que os seguros non se dan escaqueado, cousa que vostedes seguro que non o facían. O proceso do Lalín Arena ao que vostedes se refire, gustaríame ver a vostedes gestionando este concello con respecto ao Lalín Arena. Sabe que ocorrería? Que pagarían 300 e pico mil euros de fondos municipais. Non teño ninguna dúbida. Por lo tanto, non nos infravalore. Non vai haber seguro ningún, sabe por qué? Porque só abrimos a facer nós, non a vai facer ninguén.
E, por tanto, non se preocupe. Entendo que, como me dixo, eso por alusións podo contestar. Bueno, por alusións é que vostede xa me dirá que ten que ver o seguro cunha obra que vamos facer ali no Chilme, que ten que ver unha cousa con outra. É que vostede buscou pau po lombo, permítame que nós non temos... Un pouco sí. O que lle quero decir é que, evidentemente, un edificio que se demostra como la Lalín Arena, que ten deficiencias de infraestructuras dende o primeiro minuto que vostedes presuman que Teremos ocasión de falar deso, Se me deixa contestar. Teremos ocasión. Que vostede presuma de que un seguro vai cubrir o que ten que cubrir que esa infraestructura é deficitaria dun punto de vista da propia infraestructura dende o primeiro minuto e que o queiran poñer como exemplo de xestión é cando menos curioso. Habría que ver, porque eu non o quixen ver, quen recepcionou ese edificio, como para que vostedes agora presuman de que un seguro ten que pagar as deficiencias gravísimas que ten algo que costou case 8 millóns de euros. Mire unha cousa, unha vez máis erra vostede. O Lalín Arena é un gran logro do goberno do Partido Popular. Vostedes nunca nin por asomo serían capaces de facelo. En Catrán lo fixeron unha rotonda. Por lo tanto, mire, que as deficiencias que teño o Lalín Arena é unha gran obra. É unha gran obra, señor Cuíña. Póñase como queira, quítelle valor ao noso, póñase como queira. Non é certo. O Lalín Arena é unha gran obra. Inda que teña filtracións, é unha gran obra das millores que hai en Galicia, da que estamos tremendamente orgullosos, aínda que meta auga, aínda que haxa que negociar con Danosa para que o cubra. Non se preocupe, vai estar en perfecto estado de revista, este tranquilo, pero eu creo que fixemos unha boa xestión e Avelino, sobre todo, leva traballando neso desde o pedrazo, moitas horas dedicadas a eso, e pareceme injusto que vostede minimice eso, pero bueno, ala usted, é dono de decir o que queira. Vamos a votalo, que estamos falando de Mencer. Votos en contra, non hai, abstencións, non hai, a favor, apróbase por unanimidade, imos co punto 8, expediente de modificación de crédito número 19, ten a palabra a concelleira de Facenda. Sí, con esta modificación trátase de suplementar de crédito para cubrir os gastos de aquí hasta final de ano, os gastos da enerxía eléctrica. O suplemento de crédito é por un importe de 148.500 euros, indicar que tanto no contrato de suministro eléctrico como no de mantemento de alumado público efectivamente estamos sin contrato, motivado tamén porque, como vostedes saben, estamos ca tramitación da subvención que foi resolta do proxecto do IDAE, no que esperamos poder contemplar estas dúas modalidades de contratos que precisamos. Indicar tamén que neste importe que hoxe modificamos e que precisamos para chegar a final de ano, co orzamento do 20, sí que tuvemos que sufragar tamén facturas do ano 19, desde o mes de novembro. Por outro lado, vostedes tamén saben que neste momento non temos un mercado regulado do precio e tamén aquí tamén están recollidos gastos que supuxo pois en reposición ou mellora ou incluso novas instalacións de farolas do alumeado exterior. E non teño nada máis que aportar nesta primeira intervención. Turnos para a oposición, Bloque Nacionalista Galego. Eu nas comisións xa dixen que pedín explicacións porque, a ver, é que estamos falando dun desfase ni máis ni menos de 148.000 euros. E eu nas comisións informativas pedín explicacións de que por que se produciu este auténtico desfase. E resulta que ali non tivemos resposta e hoxe vexo que seguimos sin ter a máis mínima resposta. Como é posible que haxa prácticamente 150.000 euros a maiores en gasto de enerxía eléctrica sin que vostedes saiban de que? 150.000 euros a maiores da previsión, cando este ano estivemos 3 meses pechados. Pero como é posible, cando as instalacións municipais estiveron 3 meses pechadas neste ano, que poda haber este desmadre de cartos? E estamos falando, entendo eu, sobre o orzamento anterior, que sí que, evidentemente, cumplía e era suficiente
para asumir o gasto en electricidade. Mire, eu vou pedir por escrito este expediente para velo, porque eu moito xa me estou temendo que estes cartos realmente non se gastaran en consumo de enerxía e si en colocación de farolas cando non podían. Eu, de verdade, creo que aquí vostedes, estamos falando, insisto, de 150.000 euros, teñen que explicar que pasou, onde se gastaron e para qué, porque eu creo que non poden vir a un pleno con... Estamos falando de 25 millóns das antigas pesetas en aumento de consumo de enerxía e que vostedes, pois nada, non din nin de qué. Sobre un orzamento que nas anteriores é evidente que chegaba. E sobre un orzamento, insisto, que o calcaron porque dixeron do anterior goberno e que era suficiente. Eu entendo que pode haber desfases, non pasa nada, pero terán que ter unha explicación. Pero non entendo, Máximo, cando este ano, pois hábil polo confinamento que houbo, pois hai instalacións que estiveron pechadas ou, noutros casos, ou aínda siguen, insisto, dependencias municipais con menos horario do establecido en termos de normalidade, non? Sin ser polo COVID. Por lo tanto, home, eu creo que non poden despachar este tema así con esta alegría. Moitas gracias, Partido Socialista. Nada, a miña intervención vai na liña do compañeiro do BNG e simplemente, creemos que é unha cantidade nada despreciable e que a mellor se fora outro ano non chamaría a atención porque, pode ser, como di Paco, que haxa un desfase, pero claro, que 150.000 euros de desfase se produzou neste ano, a verdade é que chama un pouco a atención porque, como ben dixo el, os museos estiveron pechados, houve instalacións deportivas que estuveron pechadas ou que ahora ainda están con reducción de horarios, entón non entendemos moi ben de onde ven esa cuantía. E creo que deberíamos saber de onde ven porque unha cousa se foran 1.000 euros, pero claro, estamos falando de 150.000 euros. E nada, se nos pode explicar de onde ven, pois votaremos polo menos sabendo o que facemos. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Bueno, pois polo menos di que está sin contrato, reconoce a súa incapacidade de xestión, porque o da luz era tan fácil como adherirse ao da FEM. Entón xa terían contrato. No da mantemento, tiñano en vigor cando vostedes se entraron, nin siquiera foron capaces de sacalo. Entón, aí está a súa incapacidade. Isto é gravísimo, porque o que é a estimación desta partida fíxose no orzamento que vostedes aprobaron en novembro para o ano 2019, co cual aí tiñan a estimación real nun orzamento casi, porque lle quedaba a factura do mes de novembro e a de decembro. Para podelo imputar o orzamento, colleron a cantidade do ano anterior, incrementaronlle algo con respecto ao que viña prorrogado, cubrían. Este ano estamos pechados, desgraciadamente, por estas cousas e incrementan. Pedimos información nas comisións e non nos lo dan. Nin a concejala de Facenda que saiu, nin a concejala de Facenda que acaba de empezar. Dóubola eu, compañeiros. Aquí pasa unha cousa. Non hai contrato da luz e como a todo. Hai que se adherir aos precios de mercado. Subo o precio da luz e o Concello está tirando cartos públicos por non se adherir ni siquiera ao da FEM, que era máis caro co que viñamos tendo de antes, pero polo menos, se non sodes capaces de sacalo, adheridesvos ao da FEM e non pagamos a luz máis cara. E ben outro problema que xa anunciei no recoñecemento de facturas, porque se ides aos reconocimientos extrajudiciales, tedes que no mes nesta relación de facturas ven unha factura de Elenor, que é unha das empresas que se dedica ao mantemento do alumiado público, por un importe de 6.000 euros. Verímonos ao mes anterior e temos unha de Elenor de 7.000 euros e outra de Holman de outros 7.000 euros. Imos ao pleno anterior e tamén temos facturas por importes similares. Entón, son tan incapaces que non son capaces nin de sumar o que van gastando. Entón, tópanse con que agora non hai cartos na partida e teñen que suplementalo.
Entonces, sería moi honesto vir aquí e dicirnos xa nas comisións, pois pasou isto, subeu o precio da luz, temos que afrontalo, porque fai ese desfase, e non fomos capaces de sacar o mantemento que vos xa tiñades sacado, entonces estamos gastando moito máis do que tiñamos previsto, porque como temos a maioría, e os cartos non son nosos, que son de todos os lalinenses, podémolos derrochar como que iramos, porque, total, que máis ten pagar a luz máis cara? Os cartos non salen dos seus petos que salen dos petos dos lalinenses. E seguimos gastando en mantemento sin contrato. Entonces, gastamos alegremente. Entonces, o desfase, e por iso traemos 150.000 euros a pleno. E despois di que tuveron que pagar facturas do ano pasado. Sempre pasa, pero é que ese reconocimiento extrajudicial por presentar facturas extemporáneas é o máis normal e xa se prevé, porque este ano vai ter o mesmo desfase co anterior, entonces non lle bota a culpa ás facturas extemporáneas que tuveron que vir a recoñecemento, porque este 2020, probablemente a factura de novembro, e se non a de novembro, a de decembro, irá imputada ao orzamento os cartos que teñamos que manexar no 2021. Grazas. Moitas gracias. Concelleira Facenda, ten a palabra. Ben, señor Paco Vilariño e o resto dos grupos políticos, a documentación pídana que a teñen vostede á súa disposición. Escoitando a Tere Varela, de verdade que o día do pleno te luces, señora Tere Varela. Eu lle pediría un pouquiño de prudencia, porque, mire, vostede nos tacha de incapaces. É igual, vostede lance o que vostede queira, pero, mire, a incapacidade nosa é a de ustedes tamén. Vostede utiliza o argumento que mellor quere vender, é lóxico, é a súa misión. Vostede si soupo decir que o contrato do mantemento do almeado público rematara no 19, efectivamente, yo admito, pero na miña primeira intervención xa lle indiquei que reconocía que estábamos sin os dous tipos de contrato. Pero, mire, pídolle prudencia e un pouquiño de mesura tamén nas súas palabras cando se envalentona tanto tachándonos de incapaces, porque diga igual que o contrato do suministro eléctrico rematou o 30 de nove de 2018. Sexa elegante e sexa, como mínimo, un mínimo de ética, valga a redundancia. Indicarlle que sí, a incapacidade a que vostedes queiran, pero este grupo de goberno, a pouco de chegar, foi capaz de tramitar e conseguir unha subvención que polo importe que supera os 8 millóns de euros, pois vai a ter para disfrute de todos os lalinenses. E me parece de moi baixa moral indicar que os cartos que sí que é a nosa obriga, a de ustedes de fiscalizalos e a nosa de facer a mellor xestión, que a nós non nos afecta, porque vai aos lalinenses. Vostede onde pensa que nós residimos e onde residen as nosas familias? Que vivimos no concello do lado? Pois non xeranice, señora Varela. O importe que lle indiquei, os 148.500, non 150, porque según redondea alza, redondea baixa tamén. Tamén lle pido esa intención tan populista que usted quere trasladar desde aquí a toda a veciñanza, que iso a verdad que o manexan. E aí sí que temos que recoñecer que nós, membros deste grupo de goberno, sí que somos incapaces. Non intentamos chegar a ese dominio tan sensible que ustedes tamén o fan. Iso sí que hai que reconocerlo e halagarlo. Pero si vostede sabe, e eu tamén sei, que as facturas do exercicio anterior pasan ao seguinte, pero a mensualidade que suele pasar, e xa pasaba anteriormente, e seguirá pasando, como pasa nas nosas casas, a do mes de decembro pasa ao ano seguinte, pero ao mes de novembro non é habitual, e neste caso si pasou. Polo tanto, non intenten facer tanta guerra nin tanta sangue, porque vostedes farían, se non igual, moi similar. Vaya terminando, señora concelleira, por favor. Xa rematei. Moitas gracias. Señor Bloque Nacionalista Galego? Non. Partido Socialista? Non. Compromiso? Efectivamente, o da luz estaba vencido no noso mandato, pero estaban en plazo para edir xa FEN. Como estaban en plazo, nós estuvemos esperando
hasta ese momento, porque se dábamos sacados plegos de contratación, era moito máis beneficioso sacalo que adherirse ao DAFEM. Pero se non temos outra cousa, vostedes, cando empezaron, estaban en plazo para facelo. Xa fixeran, xa nese primeiro No, momento porque que tuveron no. a primeira opción. Non deixa ver o que vai a pasar. Se estuveramos gobernando non houbéramos deixado pasar o plazo, houberámonos adherido, esa é a diferencia. E despois non desvíen os temas, céntrense no que estamos debatindo. Ustedes conseguirían unha subvención ou teñen aí o proxecto en marcha ou que este queira, pero non vendan fume, non é incompatible que ustedes sean, co Concello de Lalín sea beneficiado dunha subvención con que non teñen a electricidade contratada. Non é incompatible unha cousa e a outra. E nós non manexamos o pensar da xente, iso fano moi ben vostedes. Nós aquí vimos a decir verdades, non a manipular a ninguén, cousa que vostedes queren ocultar os datos. Porque se usted houbera dito na súa exposición, xa estaba, ou non lo houbera dito nas comisións, como lle preguntamos tanto a Raquel como a vostede, porque había ese desfase. E non nos lo contestaron. E as comisións son a porta cerrada. Cometemos erros, todos. Eu a primeira. Pero é honesto tamén reconocelo. E non querer desviar o debate acusando aos demais. Porque estaban en plazo para facelo. E o contrato de mantemento tiñano vixente. Teñen unhas bases, sáqueno. E non despilfarren os cartos dos lalinenses. Grazas. Ben, mire, señora Varela, vostede como concelleira de Facenda foi do peor que houbo como concelleiros en esta casa no mandato, porque non fixo, mire, fixo un presuposto, fixo un orzamento. Queixase de que non fixemos orzamentos. Mire, fixo un orzamento en 4 anos, orzamento e medio en 4 anos, orzamento e medio en 4 anos. Mire, nós imos facer 4 orzamentos, nós en 4 anos imos facer 4 orzamentos. Sabe por qué? Porque non fixémolo do 20, pero tuvemos que fazer o do 19, que era a responsabilidade de vostedes. Nós aprobamos o orzamento do 19 en diciembre, cando tiña que estar aprobado por vostedes desde o día 1 de xaneiro. Por lo tanto, pola súa incompetencia da súa concelleiría, non ten presuposto este Concello ano 19. Por lo tanto, non ten presuposto este Concello gracias á brillante capacidade do cuatripartito. Mire, non nos dé clases do que vostedes facían mal. Mire, a diferencia de vostedes, se algo se vai notar nesta casa, é que cando remate este mandato vai estar unha obra feita histórica no que toca a forro enerxético. E sabe unha cousa? Vamos a forrar, pero obviamente quedarálle por do seguinte mandato, cando termine este mandato, vamos a forrar do orden de 300.000 euros diarios en electricidade, despois de haber posto todo novo. Vamos a poñer as luminarias todas novas, 9.000 puntos de luz, todos novos. Vamos a cambiar a electricidade de todos os edificios, todas novas para luces moito máis eficientes. E vamos a solicitar aínda, a parte dos 8 millóns que hai de subvención, dos que nos dan 6,5 millóns de euros, aínda vamos a solicitar unha subvención máis para os edificios públicos. E mire, estamos ahora mesmo para axudicar o pliego, a construción do pliego de o aforro enerxético. E mire, se algo non nos poden dar clase é neso. Mire, vostede tiñan todos a mitad dos chismes caducados. Mire, no Lalín Arena, di Mabelino, o mantemento era do ano 2015, acabaron o contrato das alarmas de seguridade de incendio e non fixeron nada. Cascou e tivemos que arranxalos aínda nós 4 anos despois. E cascou no ano 15, Na sala de musculación acabou o contrato no ano 16. E cando chegamos había varias máquinas paradas e hoxe funcionan todas e temos 100.000 euros do plan concellos para renovar as que faltan. Arranxáronse as placas solares que as tiñan paradas todas, polo tanto non tiñan eficiencia ninguna enerxética, e arranxáronse as camas e o teito de luces do spa. Por lo tanto, mire, vostedes tiñan a mitad en electricidade, tiñan o que tiñanos tamén caducado. Por lo tanto, ustedes deixaron caducar absolutamente todo. E nos tuvemos que, pouco a pouco, irlos contratando. E nesto da enerxía, sí é certo que chama a atención que suba tanto a luz, pero precisamente estamos traballando en que, despois de poñer todo novo por un importe cercano, eu calculo que máis de 10 millóns de euros, por un importe cercano a máis de 10 millóns de euros, que espero quitalos de subvención unha gran parte, por un importe cercano a máis de 100 millóns de euros, despois de cambiar toda a instalación, os cuadros eléctricos, as luminarias,
poñer estas eficientes, despois deso, imos pasar a pagar, imos facer unha S, e imos pasar a pagar, como outros concellos de España, pois aproximadamente entre 200 e 300.000 euros menos o ano do que pagamos actualmente. É dicir, que o goberno que entre en maio do 2023 terá de fondos propios a maiores do orden de 3 por 4, 12, 1.200.000 euros máis para facer con eles o que lle pete, o que lle dé a gana. E iso vai ser pola xestión do noso goberno, que solicitamos unha subvención, que vamos nos la deron, que vamos a solicitar outra, e que vamos a fazer unha inversión histórica no que toca a toda a enerxía. Aquí, cando se funda unha luz en Zobra, ou se funda unha luz deste óculo, ou se funda unha luz de calquer teleclub, vai non arreglar unha empresa, vai haber unha sola empresa que arregle todo eso e que nos imos pagar menos do que estamos pagando agora, pero con todo novo. Así que, xusto en electricidade, no que toca consumo enerxético, non nos gusta que encima que nos torpeden o que estamos facendo. Porque, oye, eses 125.000 euros que se meten de luz, ou 150, que vai a este modificado en decreto, pois eu asegurolle que nós non enchufamos nada que non deberamos, Eso aseguro eu. Así que vamos a votalo. Votos en contra. Non que foi a última intervención miña, vostede xa interveu dúas. Non, Teresa. Se vostede intervén, teño que volver a intervir eu. É moi breve. E pido que cando se introduzcan elementos novos que o fagan no primeiro punto, porque nós aquí tuvemos un punto de recoñecemento extrajudicial de facturas. Entonces sería cando o señor Avelino tiña que lle haber mandado eso. Eu contestaríalle, porque onde están eses contratos que ele di que están publicados? Ben. Porque como contratos menores tamén fixemos nós. Mire, Entonces, o que vamos facer, o que vamos facer é no apartado de rogos e preguntas, pregunte o que queira, non hai ningún problema, faltaría máis. O que si lle digo é que en eficiencia enerxética vamos ser dos mellores concellos de España cando termine este mandato, non de Galicia, de España, e demostraremoslo, o momento demostras andando. Mire, cando pasen 4 anos nós faremos un balance do noso, e despois vostedes reclámenos, pero estánnos criticando que nós somos incapaces cando vostedes fixeron en 4 anos a mitad dos presupostos que tiñan que facer, 2 ou 1. 2 ou 1. Nós imos facer 4 anos, 4 presupostos, porque un ano tuvemos que facer o seu. Ben, vamos a votalo. Votos en contra. Votos en contra a oposición. Abstencións, non hai. A favor, o grupo de goberno. Imos co punto seguinte. Pacto de horas complementarias do contrato de traballo indefinido a tempo parcial do arquitecto municipal. Ben, cando houve cambio de goberno, foron varios o que ocorreu aquí con respecto ao arquitecto municipal é que non se seguiu contando cos seus servizos. Este arquitecto reclamou, o xulgado lle deu a razón, logo o concelleiro líder do PSOE, o teniente alcalde, lexos de indemnizalo e, polo tanto, que quedara na casa. O que fixo é contar con el, porque lle conviña, porque obviamente era necesario. Polo tanto, eu creo que con inteligencia, cando houve a sentencia de admisión, o goberno local admiteuno porque eu que cuestione a figura de Javier Bugallo é porque non coñece como funciona o urbanismo. Pois, ao final, despois de un tempo, pois deronse conta de que contando con Javier Bugallo podían andar moito mellor as cousas do urbanismo, como así foi, porque senón ainda lle andarían peor do que lle anduveron, e así eu creo que lle anduveron razonablemente normales, polo menos. Este expediente o que queremos é aumentar as horas que lle dedica a este Concello, despois de vostedes non lle renovar e despois ter a lucidez de que cando houve fallo, en vez de indemnizalo, admitilo, pois creo que o arquitecto municipal creo que cumpleu francamente ca súa labor, e se estuvera aquí Nicolás González Casares podría dicir si sí ou si non. E, sin dúda, dicirlles que Javier Bugallo é unha das pezas fundamentais do funcionamento do Departamento de Urbanismo. Non teña ninguna dúda. E, agora mesmo, cando estamos negociando a ampliación á cuarta fase do LALIN 2000,
e levo conmigo a todas esas reunións porque, sin dúbida, se non fora por el, teríamos que ter un asesoramento externo porque non seríamos capaces nesta casa de sacar a parte que nos toca ao Concello deso que estamos preparando agora da modificación do proxecto de sectorización. Por tanto, ese é o motivo polo que se lle amplían as horas. Agora vai ter 3/4 partes de dedicación, porque non permite ter máis, porque se permitiran ter máis, obviamente, a mí gustaríame que estuvera a tempo total, pero non é posible que este a tempo total, e, polo tanto, o que nos dicen é que o máximo que se lle pode dar a este empregado municipal é 3/4 partes. Ese é o que propoñemos hoxe aquí, e dicirlles que a maiores, pois, supoño que xa saben, o arquitecto municipal titular pois aprobou a oposición noutro Concello, co cal vaise daqui. Eu supoño que no plazo de 15 días, polo tanto, quedámonos sin Martín e quedámonos, en vez de 2 arquitectos, cun arquitecto municipal, que, bueno, eu creo que podría chegar, pero, en todo caso, pois é unha necesidade aínda a maiores, porque agora mesmo quedáramos, o Departamento de Urbanismo quedanos coxo, porque queda un aparellador, que, aparte dos inspectores de obra, queda un aparellador, un técnico de Administración General, e Martín, que se vai, e Bugallo. Por lo tanto, sin dúbida, consideramos que é unha peza necesaria neste momento e é un motivo polo que imos ao máximo que nos permita a lei, que, como digo, se nos permitira o 100%, sin dúbida, eu propoñería que se lle dera. Moitas gracias. Turno para intervencións. Bloque Nacionalista Galego. Eu estou moi sorprendido de por que non está a interventora neste pleno. Bueno, porque lle dei o permiso á interventora, dei o permiso porque está preparando o orzamento. Levamos 15 días traballando mañás e tardes para preparar o orzamento. Entón, bueno, a interventora fixo un informe por escrito. Non é porque non queira estar, é porque precisamente estamos preparando un pleno que a ver se podemos ter o día 20. Eu creo que debía estar, eu voume referir a ela e como me vou referir a ela, tamén aviso para que ela estivera e poda, entendo que é a súa obrigación, contestar o que a oposición poda plantexar. En todo caso, nós tamén pedimos nas comisións informativas ao conxunto da oposición un informe do secretario que entendo que non se fixo porque carecemos nel neste momento. Tamén quería saber iso antes de intervir. Non se fixo porque o secretario, estamos sin secretario, que esta semana colleu unha de vacacións, porque tiña dereito a ela. E o secretario accidental... O secretario accidental, pero o secretario. Ben, continúen a intervención, por favor. Ustedes fagan a súa intervención, digan o que queren decir, e eu xa direi tamén o que estimo oportuno. Correcto, pero entendo está aí o secretario accidental, eu quero escoitar porque non se fixo o informe que lle solicitamos e que a máis están obrigados a facer. Ustedes, os informes que soliciten, cando veño o secretario, farallos que teña que lle facer, de acordo ca lei, non se preocupe. Bueno, pois nada. Entón, isto irá sin un informe do secretario. Vai, a min díceme que é suficiente. Ten informe de intervención, ten informe do jefe do Departamento de Urbanismo favorable, ten informe de intervención e ten informe do jefe de persoal, punto. A min díceme que é suficiente e eu tiro para diante. Eu asegúrolle que con nós estas normas non eran... Eu teño unha sensación, sin que cambiara a legislación, desde que pasamos do goberno á oposición a que cambiaron as normas, insisto, sin cambiar a legislación, que é algo que me ten bastante descolocado. Non digo en caso concreto, pero digo a aplicación para outros casos. Por lo tanto, o que antes non valía, agora os técnicos o validan. Entón, tenme alucinado. E como me ten alucinado, teño que dicir que nos estamos totalmente en contra da aprobación deste punto. E estamos en contra non por personalizar na persoa, que efectivamente eu non teño nada que decir ao respecto como profesional, faltaría máis, pero sí englobando no contexto que entendo que hai que facelo, non? Miren, vostedes levaron isto a mesa de negociación únicamente con carácter exclusivamente informativo e onde nesa mesa de negociación non se aportou ningún informe, nin do secretario, nin da interventora. Curiosamente, o informe da interventora, por iso, insisto, gustaríame que estivera aquí, aparece
asinado o mesmo día das comisións informativas, non previamente, senón o pasado luns. Insisto, non sei, obviamente, pedimos que se faga un informe por parte do secretario, porque entendemos que se antes era necesario, agora, ainda que goberne o Partido Popular, será exactamente igual de necesario. Entón, queremos saber cal é a valoración dos técnicos. Igual modifica cando un goberno ou goberna outro, pois cambia, non, os requisitos. Pero eu penso que non, evidentemente, que non é así. E entendemos que tamén aquí o que haberá que facer, por iso digo que hai que englobalo no contexto que ten este Concello, non? E, claro, para vostedes, eu non digo que non sexa necesario que haxa carencia de persoal, faltaría máis, claro que hai, pero es que hai aquí e en todos os departamentos deste Concello. E por que neste caso sí e no resto de todo o Concello non? Claro, porque, e que iso é a cuestión, porque para este vale unha contratación, bueno, pois desa forma, de facer un contrato amigable, nunca mellor dito, pero para o resto dos departamentos do Concello non. Hai algún, con estes criterios que asinan os informes que aparecen neste expediente, hai algún departamento desta casa que non se adapte a esos informes? Claro, exactamente o mesmo. Valería para calquer departamento. Entón, por que aquí sí e nos outros casos non? Porque para aquí hai cartos, que é unha importante contratación, por certo, de aumento de orzamento. E para, obviamente, todos os cartos que hai pendientes para os traballadores desta casa, como son dietas que siguen pendientes, como horas extras, de xente que desde logo ten feito moitísimo traballo desinteresadamente, resulta que non se lle abona, e para outra xente nin hai estreiteces económicas, nin desde logo hai plazos, faltaría máis. E a legislación? Para que non la pasamos e temos informes que antes non había, e que antes, desde logo, aseguraban que non se podían facer. E que, claro, que o secretario non informe, pois permitídeme que a nos faga dubidar aínda máis do que é a idoneidade desta contratación, non? Hai, insisto, tamén indemnizacións derivadas das denuncias nos xulgados de traballadores sin abonar, pero iso evidentemente non lles corre presa, nin desde logo para vostedes é prioritario, non? Nos entendemos que teñen que ter unha visión, obviamente a solución está na RPT, eu aí non lles aporto luz ao tema, pero o que hai que ter é unha visión global, o que hai que ter é unha defensa do conxunto dos departamentos desta casa e que non só, porque ten un tufillo bastante sospeitoso, insisto, non só con un grupo moi reducido e escollido de xente que se fagan estas cuestións e precisamente para outros departamentos, que, insisto, os informes que aparecen neste expediente, cambiamos o nome do departamento e poñemos outro nome, e vale exactamente igual. Por tanto, é a gran contradición e o que a nós, desde logo, nos fai a non apoiar en absoluto esta contratación, como a queren facer. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Ben, antes de nada, decir que levamos 7 temas seguidos económicos e, ademais, de importancia, non só expedientes de modificación de créditos, sino modificacións de ordenanzas, etc., e por primeira vez, non sei se diría casi na historia, salvo causa de fuerza maior, non está presente a interventora neste caso. Eso non é de recibo. Non é de recibo. Entrando no tema máis, hai documentos no expediente que son absolutamente extemporáneos e, polo tanto, xa non poden considerarse válidos. Temos un informe de necesidade que é exactamente de hai 13 meses. As necesidades de hai 13 meses poderon cambiar, ser moito peores ou moito mellores, ou que fora. Ese documento non debe ter validez ninguna. O informe do técnico, o informe de personal, do técnico de personal, o informe xurídico, é tamén de hai 13 meses. E daquelas, ainda non se coñecía unha consulta que se fixo ao consultor dos ayuntamientos que contradí totalmente ese informe.
E logo hai varios documentos máis que son de xaneiro deste ano, de hai 8 meses. Que pasou con este expediente realmente? Que está pasando con este expediente? E onde está o informe de Secretaría solicitado en tempo e forma por a cuarta parte dos concelleiros deste Concello e que, polo tanto, tiña que estar para o Pleno? Hai un secretario accidental e, polo tanto, terá que cumprir a labor de secretario. Entón, isto é realmente inadmisible. E logo, faltan documentos moi relevantes no expediente para poder adoptar un acordo con coñecemento de causa. O contrato administrativo inicial, que non era un contrato laboral, era un contrato cunha empresa, a administración inicial desta persona, que agora se lle pretende ampliar a xornada, onde está? Tiña que estar aquí para saber exactamente cales eran as bases desa contratación, que horario estaba aí estipulado. E logo hai unha sentencia que convierte o que inicialmente, digamos, era un empresario, un autónomo, a relación convierte en laboral e pasa a ser laboral indefinido, e esa sentencia debería estar para ter coñecemento de causa tamén no expediente e non o está. Os informes que están da concelleira delegada de Urbanismo, repito que é de setembro do 2019, polo tanto, está absolutamente fora de todo, absolutamente extemporáneo. O do xefe de servicio, como xa dixemos, tamén é de setembro de 2019 e contradí totalmente o resultado desa consulta que se fixo sobre este tema al consultor de los ayuntamientos. Por lo tanto, debería haber un novo informe, ou ben ratificando o anterior, ou ben rectificando no que procederá. O do xefe de servicio de urbanismo considera necesario o aumento de horas, como pasa en moitísimos departamentos, seguramente, pero tamén di por 2 veces sempre que se axuste a dereito. Sempre que se axuste a dereito. E do informe de intervención non podemos falar porque non está ela, pero fala dunha consulta que non está no expediente, porque a consulta que era se refire fala da negociación ca mesa sindical ou do cargo plenario, e a consulta a que eu me estou referindo, nos vamos a referir ahora rapidamente, non ten nada que ver nin coa aprobación por o pleno, nin coa mesa de negociación. Por lo tanto, gustaríanos saber a que consulta se refire ela. En calquera caso, a interventora non fai ningunha referencia tampouco, ninguén fai ningunha referencia ao resultado desa consulta que contradí totalmente o que di claramente que eso non se pode facer. Esa consulta, entramos nela, que foi contestada xa hai 9 meses, en xaneiro deste ano, figura no expediente e di claramente que estamos nunha administración pública onde o acceso á mesma require a concorrencia dos principios de igualdade, mérito e capacidade. E iso obríganos a plantexar a posible conculcación de tales principios coa modificación a posteriori da xornada dun traballador que originalmente, no momento da súa contratación, ou neste caso, no momento en que se lle recoñeceron xudicialmente a súa condición de indefinido, tiña atribuída unha xornada máis pequena. Se se definiu este posto de traballo nas bases hasta ese punto, non é posible realizar as ampliacións, porque se vulnerarían as normas sobre publicidade, xa que o contrato ofrecido no seu día sería distinto do que posteriormente agora se quere firmar co traballador. Di que non se pode facer, pero aquí todo o mundo, non sei onde está, onde quere estar, pasa olímpicamente, non se fai ningunha referencia a isto, e ademais, creo, teño entendido, que había tamén algún informe máis de técnicos desta casa, de técnicos cualificados desta casa, que dicían tamén radicalmente que non se podía facer este aumento. Entón, pedímoslle formalmente outra vez á Presidencia que retire este punto da orden do día, porque, ademais, non temos, faltanos documentación básica e fundamental para poder tomar unha decisión. Senón, lóxicamente, o noso voto vai a ser en contra. Empezaron con isto en setembro do ano pasado e non debe ter tanta urxencia, por lo tanto non habrá ningún problema en deixalo sobre a mesa. Isto é unha administración pública, ainda que ustedes sempre a consideraron unha empresa, a súa empresa privada. Claro, a mellor había que recordar as dúcias de traballadores e traballadoras que houve que facer indefinidos por sentencia judicial accedendo a postos deste Concello por medios absolutamente alleos aos principios que deberían ser inviolables de publicidade, igualdade, mérito e capacidade. E iso,
ustedes teñen un pasado que, desde logo, non é moi brillante. E, de momento, nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ben, voume dirigir para empezar esta intervención ao señor secretario accidental. Vostede, como secretario accidental, está suplindo as funcións do secretario. Pódeme responder a isto? Sí, claro. Moi ben, usted fixo, Por decreto. Vale, efectuou a convocatoria, correcto. Entonces, se non solicitamos o informe, por que vostede non realizou o informe? Bueno, eu non conozco este tema, nin tuve tempo tampouco para facer eso. Perdone, Os informes señor fanse en secretario. 10 días. Hai prazo de 10 días para facelo, por tanto, a cuestión sería... Señor secretario, mire, vamos a ver. Lles gusta ou non lles gusta, o pleno dirixo eu. Vostede ten un turno de intervención, interveña, digo o que queira, e se lle darei un turno de intervención cando estime oportuno o secretario ou non. Así que, por favor, faga a súa intervención, digo o que teña que decir e despois lle contestarei. Moitas gracias, señor alcalde, pola súa intervención. Deixou usted públicamente manifesta a súa forma de actuar, de que nos quere vetar o acceso aos técnicos, que deben ser independentes dos políticos. A función técnica é totalmente independente da política. Teñen que facer e efectuar as directrices que se lle marca polo goberno, pero vostede quere amordazar negando informes dos técnicos ou impedindo que os técnicos non os conteste. Por iso tamén usted, de motu propio, decideu que non estuviera a interventora. Entonces, cando me corta é porque lle estaba molestando o que lle estaba preguntando de forma correcta e o señor secretario accidental me estaba contestando moi educadamente, cousa que lle agradezco. Pero está ben que o pobo de Lalín vexa a seu modo de actuar. Nós non temos nada que decir do técnico. Todo o contrario. Noso problema que temos e que vemos aquí é de problema de legalidade. Entonces, por eso pedíamos o informe do secretario, porque nos xa se intentou ampliar en algún momento, e o señor secretario sempre nos dixo que non se podía facer, que legalmente non tiña cabida. Entonces, queríamos demostrar por que antes non e agora sí. Por eso ven ese problema, é dicir, despois sorpréndeme o que a señora concejala ahora de Facenda firma un informe no que basan o inicio deste procedimento, no que din que hai carga de traballo. Carga de traballo hai non en todos os departamentos, sobre todo no que vostede está levando agora, no de Facenda, co cual espero que tamén reforce ese departamento. Fidel fai unha consulta o 28 de xaneiro, vostede, o técnico de persoal, informa o 27 de setembro. A raíz desta consulta non volve facer un novo informe, non a ten en conta. Entonces, traenos, cando nas comisións nos dixo que iba isto fora do orden do día, díxonos que era acomodación en conta. Entonces, cando entramos no tema, vemos que a proposta da concelleira é que témolo que aprobar no pleno, non é unha dación en conta. Entonces, temos a interventora que no seu informe fai mención a que hai que modificar a RPT e tamén nos di que a concelleira que firma a proposta di que isto vai ser algo temporal. Cando algo ten un ítem temporal, fai o inicio e o remate. Aquí non hai ítem final, só hai ítem inicial. O único que di é a adenda que lle pretenden engadir ao contrato é que o funcionario pode rescindir isto solicitando con 15 días de antelación, pero non di que ítem temporal vai ter esta vixencia. As dudas sobre a legalidade tamén veñen no noso lado, porque como xa fixamos as consultas no noso mandato e nos dixeron que non era posible, por iso pedíamos este informe que reitero, e que entendo que debíamos ter, porque se solicitou en comisións ya un asunto que vai a pleno e non se retirou da orde do día, co cual o informe tiña que vir, senón había que isto pospoñelo a outro pleno posterior, porque non estamos solicitando un informe sobre un tema que non está incluído no orden do día. A consulta de Modelora que di que se lle plantean serias dudas, co cual como queren que nós, sin os informes pertinentes, poidamos votar isto a favor. Grazas. Moitas gracias. É que eu non lles pido que o voten a favor, señora Varela, non llo pido,
Vostedes fagan o que estimen oportuno. Non llo estou pedindo para nada. E máis, como comprenderá, cada un é dono do seu voto. Nós somos donos do noso e vostedes son donos do seu. Mire unha cousa, pínteno como queiran, pero aquí o que subyace está claro o que é. O que subyace neste asunto está claro. E mire, teñen todo o dereito do mundo a facer o que estimen oportuno e a reclamar o que estimen oportuno. Están no seu dereito. E, obviamente, non vou ser eu, nin teño capacidade, nin quero que enllo conculque. Ahora ben, a miña obligación como alcalde é arreglar o funcionamento desta casa, que a vostedes parece que lles escoce bastante. Que ocorre? Eu teño unhas resortes legales aos que me teño que coller. E eu, desde logo, asesorome polos técnicos. Eu só traigo aquí porque me din que se pode facer. Se non, non traía aquí. Eso seguro yo que non o traía aquí. Por lo tanto, con respecto ao informe do secretario, señor Fernández Vázquez, sabe vostede que está cheo de repetir o secretario que ten 10 días para facelo. Vale? E o secretario colleu esta semana de vacacións, vale? Porque tiña direito a collela. Porque tiña direito a collela, é unha semana mala, pudo coller outra, pero está no seu direito a coller esta. E pudo coller outra, porque sí que lle faltaba unha semana de vacacións, porque no mes de agosto tuvo que vir unha semana. Entón faltaba a semana, e veu, e colleu esta. Bueno, é unha semana que hai máis traballo, porque houve comisións informativas, houve pleno, houve consorcio do patronato, houve un montoncísimo de traballo, que tuvo que apandar con el o secretario accidental, vale? Eu creo que, a mellor, se cadra non foi o mellor momento de coller as vacacións do secretario. Probablemente. Pero está no seu dereito. Así que eu respeto. Faltaría máis. Eu só digo que as necesidades dos servicios son as que son. E pouco a pouco, ímolas ir arreglando, pouco a pouco. Mire, ahora mesmo márchase Martín o arquitecto titular. Quedamos en chasis, en urbanismo. Claro, a vostedes non lles importa, porque, é máis, ás veces dá a sensación de que lles guste que isto non funcione para podernos criticar. Bueno, mire, Bugallo é unha peza fundamental para min, para o funcionamento desta casa no que toca ao urbanismo, máxima hora que estamos a piques preparando a documentación para adxudicar por parte da Xunta de Galicia o CIS, máis a cuarta fase do polígono, máis os desenrolos urbanísticos, máis xa lle anuncio outra cousa, que temos que, teño na miña intención, modificar o Plan Xeral de Ordenación Urbana. Leva aprobado desde o ano 99, foi un gran plan, pero hai que adaptalo á lei, á última, xa pasaron 2 leis, hai que adaptalo, temos que nos meter, reformar un plan. Saben cantos plans se fixeron en toda a democracia? O do 99. O do 99. Por certo, señor Fernández Vázquez, ben que piaba vostede polo Plan Xeral. Por 99 fixo o único plan da democracia. Por lo tanto, é hora de reformalo. Quen mellor para reformalo que este aquí con nos asesorándonos que o pai da criatura? Sin dúbida, é o mellor, con moito. Non é o mellor de la Liga, é o mellor de Galicia. Además, recórdolle que este señor é un luxo asiático telo aquí. Porque recórdolle que este señor estuvo a punto de, Xosé Cuiña, para descanse, nomealo director xeral de urbanismo. Co consiguiente cabreo meu porque mo quitaba. E ten capacidade, eu vexo cando vamos a unha reunión da Xunta, con todos os respetos, é unha autoridade falando diante dos técnicos da Xunta. E todo o coñecen e todo o respetan. E cando el di, mira, ahora mesmo no plan xeral da cuarta fase do Lalín 2000, para arrancalo, tuvemos as dificultades normales de algo que quedou parado aí desde o ano 14, desde o ano 13. Entón, tuvemos as dificultades normales. Gracias a Bugallo, tamén, obviamente, con boa vontade por parte da Xunta, pero gracias a Bugallo. Entón, non, é dicir, non sexades, non lle puñades, non queirades buscar 3 pesos ao gato. Eu o que quero é que, obviamente, que sea legal, pero necesitamos que funcione, que Bugallo poida estar aquí. Claro, a mí xa me gustaría que estuvera a tempo total. A mí xa me gustaría, pero é que ahora mesmo encima xuntas a fame car ganas de comer. O Departamento de Urbanismo queda no chasis, queda un aparejador para informar todo. E temos a Bugallo, semana sí e semana non. E agora polo menos temos 3 semanas sí e unha non. E outro arquitecto que estaba a tempo total, márchase. Entón, nós temos que darlle salida. Ou queren que volva a haber un atasco monumental en urbanismo? Agora, gracias a Dios, non hai. Hai algo de atasco, pero monumental non. Por lo tanto, nós queremos solucionar os problemas. E miren, eu xa sei que
noutros departamentos tamén, dicía o Bloque Nacionalista Galego, o señor Vilariño, que hai tamén dificultades. Iremos traendo pouco a pouco. Hai algúns departamentos onde poidamos mellorar o funcionamento, vámoslo traer, vai vir ao pleno, non se preocupe que vámoslo traer ao pleno. E van vir máis cousas como esta a pleno. E vou na razonar. E vou na razonar, basicamente, na parte jurídica non a podo razonar, porque non son quen, nin sei, nin pretendo. Pero vámoslo a razonar na parte da necesidade. A necesidade, eu vou demostrar que hai necesidade. En urbanismo hai necesidade para a Praza de Bugallo, sin dúbida. É que se marcha Bugallo ahora mesmo e marchouse outro arquitecto, podemos pechar o chiringuito. Eso non o quero permitir. Por lo tanto, si andábamos xeme, metémolo, non metémolo para este pleno, metémolo para outro, metémolo para tal, pumba. E resulta que me comunican de Ribeira que Martín aprobou ali a oposición. Bueno, o cal, enhoraboa para él. Entón, xa xuntouse a fame que as ganas de comer. Ben, en definitiva, que, a ver, cando veña o secretario, se queren, pois falamos con ele, que elabore o correspondiente informe, se é necesario, que o elabore. Eu non digo que non o elabore, pero eu que lles digo é que a necesidade que temos agora é imperiosa. Mire, isto vais a arreglar que a RPT, porque na RPT, cando dotemos como hai que dotar o Concello, en teoría queda arreglado, co cal o mellor xa non fai falta este servizo. Pero a RPT aínda vai tardar un ano máis ou menos en aprobarse. E logo hai que implementala. Por lo tanto, claro, largo me lo fiáis, cando tal pasou a legislatura. Eu non quero que pase o mandato. Por lo tanto, é un tema de necesidade imperiosa, imperiosa. Se non a mitad dos proxectos que temos entre mau, non nos daríamos executado. Pero bueno, esa é a responsabilidade de cada un. Por lo tanto, bueno, aquí hai 3 informes, poden opinar vostedes o que queiran. A min dixeronme que eran suficientes con estes 3 informes, que chegaban, e por iso o someto ao pleno, que é un tolo, non son. A min se me dixeran que non chegaban, xa non o traio ao pleno. Por lo tanto, ese é polo que o traigo. Moitas gracias, pídolles brevedade na segunda intervención, e tamén eu serei. Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, a ver, eu non quixen, xa llo dixen, pivotar o problema deste punto sobre a persoa de Bugallo. Vostede parece que só ten un argumento do seu currículo, non? Que, bueno, non vou entrar aí, pero que, en todo caso, é un problema de conxunto do que é os traballadores do Concello, insisto, e un problema do conxunto deles. E un problema tamén de forma e de fondo. E un problema que, como vostede admite, non vai xustificar a parte xurídica, faltaría máis. Claro que non, ni nos o pedimos, pero que sí que o pedimos. É que haxa un informe que, a noso entender, é fundamental, imprescindible, como o do secretario, que nos negan que este informe poidamos telo. Eu pois falo claro, a min que o secretario colla esta semana vacacións, bueno, pois me parece unha coincidencia curiosa, máis alá da carga de traballo, non? Que o secretario accidental alegue que hai 10 días para facer isto, pois tamén me parece outro sumatorio de curiosidades para non ter este informe, non? Entón, cando non hai vontade de facer un informe, e eu entendo, claro, que o accidental non se como o marrón de facer o que non fai o titular, claro, pois é evidente que vamos a un punto de orde do día con dúbidas legais e que carecemos da documentación precisa, non? E, insisto, acaban de admitir que o de Martín, que eu entendo que ademais é unha perda importante para esta casa, polo bo profesional que é, claro, sabíano despois, quero dicir que con esta contratación estaban a posteriori, con esta contratación xa estaban facéndoa antes de coñecer que Martín aprobara... Por suposto, se me entendeu eso, entendeume mal. Claro, non, se o dixo claro, non digo que se escapara, digo que o dixo claramente. Entón, o que quero dicir eu con isto é que efectivamente non é un problema de que o que hai agora a aprobar a súa praza en Ribeira, sino que xa algo que tiñan pensado, polo tanto, que aínda nos preocupa máis, porque neste departamento e con esta persoa así, e noutros departamentos que, insisto, teñen como mínimo o mesmo problema, non haxa nin esta sensibilidade, nin esta urxencia, e en termos, obviamente,
laborais, non? De cuestións que hai que abonar aos funcionarios ou aos traballadores desta casa, pois tampouco hai esa urxencia, non? Entón, a ver, eu creo que non poden tratar sectariamente ou por partes o que é o tema laboral desta casa. Gracias. Partido Socialista? Brevemente, aquí, como xa se dixo, por menos da oposición, non se está falando da capacidade de ninguén, eso non se discute, ni se recoñece ni se discute, o sea, que iso é un tema que non ten nada que ver aquí nestes momentos. Tampouco lle botamos en cara que a obriga que ten vostede digamos, de arreglar o funcionamento do Concello, como dixo, que iso é a súa función. Agora, unha cousa é arreglar o funcionamento do Concello e procurar que funcione ben, e outra cousa é facelo ilegalmente. E aquí hai todas as dúdas legais neste tema, porque hai unha consulta que é moi clara, e esa consulta non a pideu nin o Partido Socialista, nin ningún outro grupo da oposición. Esa consta aí no expediente porque a pediu o anterior interventor. E, ademais, hasta a firma del tamén a parte. E o consultor dos ayuntamientos non será sospeitoso de estar contra o Concello da Lalín, que é, ademais, o que lle está pagando a suscripción. O sea que... Entón, hai unhas dúbidas, pero moi fortes, de legalidade do tema. E, ademais, falta documentación. O informe que se solicitou, e logo hai outros informes que son de hai 13 meses, que xa non ten ningún sentido. E o informe xurídico, entre comillas, do xefe de persoal, é un informe que contradí totalmente, tamén feito hai 13 meses, e non ten para nada en conta o resultado desta consulta. A vista desta consulta, do seu resultado, teria que facerse un novo informe ratificándose no anterior ou rectificando o anterior. E con todas estas dúbidas, os concelleiros non temos elementos suficientes para poder votar. E, polo tanto, ten que deixarse sobre a mesa. E volvo a insistir outra vez. Gracias, Cristóbal. Turno para Compromiso. Ahora nesto. Ben, eu quero, porque teño dúbidas sobre a nulidade deste acordo que pode tomar en este momento a... No, pero prefiro que me atenda, eu espero encantado, non se preocupe. Ben, o artigo 3.3 do Real Decreto 128/2018, que di que se exige la emisión del informe a petición de los miembros de la corporación, que lo solicite un tercio de los miembros de la misma. Creo que é o caso aquí, que el asunto vaya a ser tratado en la sesión de un órgano colegiado de la corporación. Creo que é o caso aquí, que se solicite con antelación suficiente la celebración de la sesión en que hubiere de tratarse el asunto correspondiente. Isto trouxeron vostedes por urxencia, e, polo tanto, nós consideramos que ao non traer este informe están incurrindo, eu non sei se unha causa de nulidade deste posible acordo, supoño que non lle vou pedir ao señor secretario accidental que se pronuncie en este sentido, porque seguramente eu, se fose el, escaquearíame de dar unha resposta concreta, se fose eu, digo. Polo tanto, teño dúbidas razonables sobre a nulidade de tomar un acordo en este sentido. Isto, punto 1. Punto 2. Antes dixo que nós no seu momento non lle quixemos renovar o contrato a Javier Bugallo e que despois, en vista de non sei que, botámonos atrás e renovámoslle. Vostede sabe que isto é absolutamente incerto, absolutamente incerto porque eu, primeiro, sabe da miña boa relación con Javier Bugallo, a miña estima, a súa capacidade e profesionalidade, e, sobre todo, que nos acaba de montón de entuertos desde o punto de vista urbanístico en este Concello. E dimos voltas e voltas para buscar unha fórmula para poder que Javier Bugallo seguise traballando en esta casa, non? E, ao final, o que nos ofreceron, como decía vostede antes, os técnicos, era a posibilidade de que fixera a media xornada, por así decirlo. Unha semana estaba en España e outra semana estaba traballando aquí no Concello de Lalín. En España, refírome a Madrid. No Concello de Lalín. E asegúrolle, e aparte que vostede sabe máis que de sobra, que calquera que este no sillón da alcaldía, a unha persoa da capacidade de Javier Bugallo a quere ter traballando no Concello de Lalín para sacar adiante os temas. E que o señor secretario está dicindo que non, que eu non quería ter a Javier Bugallo en esta casa. É capaz de dicirme a cara isto a min, mirándome os ollos? Eu creo que non é capaz de dicirme isto.
porque o teño clarísimo. O que dixo vostede antes de que o querían levar para a Xunta de Galicia é exactamente verdade. Absolutamente verdade. Sei a consideración que se ten na Xunta de Galicia de Javier Bugallo. É así como di vostede, non? Por lo tanto, tontos ou parvos non seríamos o goberno anterior. Evidentemente, se ten pensado tocar o pexón, non hai en toda España unha persona máis axeitada para que este ao fronte do tema que quen fixo o pexón. Faltaría máis. Ata aí chegamos. E a mí non me inclúa en sacos que vostede di que estamos desexando que haxa problemas en departamentos con urbanismo para non poder sacar os temas. Iso é absolutamente mentira. E creo que moitos temas que vostede máis eu sabemos, estou mostrando a miña absoluta lealdade co goberno de Lalín en temas que eu creo que teñen que estar por riba da disputa entre os partidos políticos. E Marcha Martín, que é un técnico de primeirísima, eu sei que hai moitos estudios de arquitectura e promotores locales que van a estar contentos, igual que no seu momento iban a estar contentos cando marchou Prego, pero sempre chega alguén máis que o que ten que facer é cinguirse a realidade urbanística do povo, e pensan que cando marcha un que parece que é especialmente duro, que vai chegar outro que é especialmente blando, e casi nunca pasa isto, verdade, señor Crespo? Esta é a historia deste Concello. Polo tanto, a nós, o que nos molesta a Compromiso é que nós buscamos todos os vericuetos legais posibles para que estivese aquí en plena xornada Javier Bugallo. Díxenos que non era posible, e o que nos molesta é que agora haxa a posibilidade de tomar un acordo en este sentido do que nós temos serias dúbidas sobre a súa legalidade. No fondo, no resultante final desto, alegrámonos que alguén desa capacidade este a servicio dos veciños e veciñas de Lalín. Do que non nos alegramos tanto é do que parece ser que dobles varas de medir a hora de efectuar informes a un goberno e a outro. Moitas gracias. Pois para rematar, eu quero lle recalcar algo que vostedes están obviando, ou polo menos é o que me dixeron a min. Por tanto, a mellor tamén se quedará informaronme mal. Eu, como lles digo, como eu teño dito en varias ocasións, un kamikaze non son. Eu intentei a posibilidade de facer un contrato a tempo total para Bugallo. Intentei no con uñas e dentes. Non foi posible. Non foi posible. E díxoseme, por parte de dous técnicos, díxoseme claramente que poñer o contrato de Javier Bugallo a tempo total que era imposible, pero que sí que se podía facer unha modificación de xornada. Non, o sea, a modificación de xornada non a podíamos facer, pero sí un pacto de horas, que foi o que se fixo. Eso, mira, dice, precisamente por ser un pacto de horas, non é preceptivo o informe do secretario. Ese é o que me din a min. Se me engañan, non o sei. Eu dixo, mira, é un pacto de horas que non é unha modificación de xornada. Por lo tanto, non é preceptivo o informe do secretario. Non sei, eu non son técnico. Agora, asegúrolle que eu sei o que quero. E eu quero que Bugallo que traballe. Eu quería tempo total, non é posible. Vai ser a 3 cuartos. Bueno, polo menos pasamos del 50% a 3 cuartas partes, vale? Algo ganamos. Home, polo menos ganamos unha semana ao mes. Non é gran cousa. Non chega unha semana ao mes. E o da modificación do plan, sin duda, en canto que se poña en marcha a maquinaria do Lalín 2000, da cuarta fase, e máis a urbanización do CIS, a parte que nos toca a nós, eses 400.000 euros, cando que se poña en marcha, a miña intención é, máis pronto que tarde, probablemente hacia finales do ano que ven, iniciar a modificación do plan, porque o noso plan é do ano 99. Estaba datado a lei do 96, creo recordar, 97. Xa pasaron dúas leis, e a última é do 2016. Entón, agora, habría que adaptalo á lei do 2016, que é unha lei reciente. Esperemos que non cambie tanto, porque tamén, claro, a Xunta de Galicia, co traballo que dá a datar un plan, que é un traballo de chinos, porque aproba que é malo datados, e que ahora mesmo hai adaptados ao plan, á lei do 2016, pois non chega unha dúcia deles. Co cal quere dicir que non é tan fácil. Entón, adaptar un plan é complicado, sobre todo, como no noso caso, onde tiñamos moito suelo para urbanizar, que obviamente se cae, porque se ten que caer, porque non cho deixa urbanismo, se non nos justificas, non che deixa poñer. No ano 99 deixou-nos poñer unha gran bolsa de suelo tremenda, pero agora non nos deixaría nin de broma. Por lo tanto, o que nos deixou facer no ano 99, con toda a lei naquel momento, que a lei 97 creo que era, pois agora non será posible. Entón, hai que adaptalo
sobre todo nos núcleos rurales tamén temos algún problema, porque os núcleos rurales, en algún caso, hai que aumentarlos por un lado e quitarlos do outro. Temos núcleos rurales onde se meteu núcleos rurales en Brañas, que obviamente ali non se pode facer unha casa. Queremos modificar. De feito, se iniciáramos unha modificación, levaba aquel tema Pepe Iglesias no ano 2012 ou 2000... Non foi no ano... Non, pero temos un traballo feito de campo de cada un dos núcleos rurais. Non, porque despois... Perdón, non porque... Vamos a ver, cando nos está... A ver, Cristóbal, non pensedes que sempre actuamos con toda a malicia. Podremos ter algo de malicia política, pero desa non. A ver, vamos a ver, cando estábamos facendo a reforma que queríamos facer dos núcleos rurales todos, cando estábamos nesa tesitura, e xa tiñamos o traballo de campo feito, que, por certo, temoslo feito, está feito aí, está feito e documentado. Cando tiñamos feito, a Xunta empezou a modificar a lei de novo, e dixemos, pois vamos a esperar a que modifique a lei, porque senón xa nace o conto xa nace mal. Entonces, fomos á Xunta de Galicia e dixeron, estamos iniciando o trámite para modificar a lei. Esa lei que iban a modificar no ano 14, modificouse no ano 16, que é a lei do 16, a última que hai. Entón, paramos por eso, non por outra cousa. Olvídate de campaña electoral. A campaña electoral faz con núcleos rurales, hasta aí podíamos chegar. Quero dicirvos que terminado eses dous proxectos, é o de Don Ramiro, que tamén andamos aí con un proxecto interesante en Don Ramiro co tema do Dusi, a máis a ver se podemos mercar, a nosa intención é mercar, chegar a acuerdos e mercar parte do Castro, estamos xa negociando, irá pa diante ou non, pero estamos intentando, pois iniciaremos a modificación puntual do plan. Obviamente hai que dotar económicamente, miran, modificar o noso plan xeral vale do orden de 100.000 euros, como mínimo, porque hai que tratar 300 e pico aldeas máis o casco urbano. Non é un buco de pavo. E iso, obviamente, ten que fazer unha empresa. Pero ter a Javier para coordinalo, claro, se está aquí só a mitad do tempo, pois non chega a nada. A verdade é que non chega a nada. A min gustaríame, pero non se pode. Claro, é que eu intentei, como a vostedes, poder ampliar o contrato de Bugallo a tempo total. Non foi posible. Ampliar o contrato de Bugallo a tempo total é imposible, punto. E dixen eu, hai algunha posibilidad? Pois vámola a estudiar. Entón, dime, bueno, pois o único que se podría facer é que non facer unha modificación de xornada, senón facer unha modificación de horas, un pacto de horas, que é o que facemos. Chámase así, un pacto de horas. E foi o que fixemos. Entón, non é, a vostedes dicían que non se podía facer, a nós tamén. Pero eu preguntei, bueno, e como non o podo facer o que quero, podo facer parte do que quero? Home, parte do que quero, que é o que queres? Pois quero ter a Bugallo aquí máis horas. Vale, solución, pacto de horas. E foi o que traemos, ni máis ni menos. Créanme que non hai outra malicia, concho, parece como se quixéramos meter alguén pola porta de atrás. De eso xa estamos escaldados. Bastante escaldados. Entón, a min díceme, un pacto de horas, punto, é o que facemos. Entón, Cristóbal, claro que o ideal sería ter unha plaza vacante, sacar a plaza e que se presentara unha oposición e aprobala, así, eso sería o ideal, pero temos aquí unha persona funcionando que creo que é moi válida e creo que é un tipo de reconocido prestigio. E eu, cando teño unha persona moi válida, pasa en todos os departamentos, intentes que traballe para ti. Eu podo vos dicir que daquelas, cando me dixeron que eu quería levar de director geral de urbanismo, eu pasei un disgusto, e pasei unha noite case sin dormir. E por fun ver a Pepe e dixeme, Pepe, vamos vestir un santo para desvestir outro. E pedinlle, por favor, que non o levara. Porque nós aquí quedábamos no chasis. Porque, ademais, a seguridade que che dá Bugallo, porque como entende dos temas, oye, isto podes fazer humoristicamente sí ou non. E como é un tema tan complexo, porque o urbanismo é un tema complexo, e encima se mete la zoca, os prexuicios para o Concello poden ser brutales, porque das unha licencia mal dada ou faz unha tal, e iso, as diseñacións, mirad o problema que ten agora, por exemplo, Coruña, co edificio de Fenosa. Se ten que indemnizalo, chimpa o presuposto do Concello de Coruña, e o Concello de Coruña chimpa o presuposto de varios anos. Todo o que teña que ver para... Entón, quero dicir, e probablemente yo termine chimpando. Pero por eso quero dicir que o tema do urbanismo é un tema delicado. E cando tes un primeiro espada, concho, hai que intentar cuidalo. Eu busquei esta solución, na máis, dixeronme un pacto de horas. A modificación do contrato non se podía, e a modificación de xornada tampouco se podía. E facer o 100% tampouco. Por lo tanto, buscamos este que é un parche, pero polo menos en vez de telo 2 semanas de 4, témolo 3 de 4, punto. É o único que buscamos, non é cambiar nada. Sí. Político é normal que é un pacto de horas, pero se usted lee todo o informe da interventora, pon
que requiera a aprobación polo Pleno, que é o órgano competente para a súa aprobación previa de negociación coa mesa sindical, pois require modificación de RPT nos termos procedentes. O informe do secretario é preceptivo en todo o tema das RPTs, é preceptivo polo que lle dicíamos, porque foi solicitado no momento en que nos puxeron a documentación no noso coñecemento e polo quórum que se exixe para facelo. Entón, por iso estamos avisando. Entón, non estamos falando do que usted quere facer co técnico de urbanismo, que é moi válido e é un gran traballador. É que aquí non se trata iso o debate, trátase do resto. Por iso, eu insistía, e insistíamos todos, do informe do secretario. Vale, eu digo o que hai é iso, non hai outra cousa, eu non teño nada que ocultar. E se pode ser, e se non pode ser, pois non poderá ser. Eu vou dar para diante, se non pode ser, pois bueno, xa me quedareme sin él. Bueno, que lle vou facer? Bueno, quero dicir que quedareme sin os servicios del, bueno, por mala suerte. Pero eu que vou intentalo con uñas e dentes porque temos moitísimo traballo. E Teresa, recórdolle que a RPT, en teoría, non sei, creo que na semana que ven, ou si, creo que vamos a adjudicar por fin, que tamén é un traballo de chinos que non vos imaginades o que é adjudicar aquí algúns contratos, como do SAF que ven agora, como do RPT, como que estamos traballando da auga, como o que imos traballar da electricidade. Isto é unha carreira de obstáculos continuos. Saltas un, parece que xa non hai... Cantos hai que saltar? 3. Saltas 3 muros, ou saltar o 3, non te che quedan 5. Veña, ala, vou alá, 5. Salto 5, saltar 5, ainda quedan 10. É dicir, é unha cousa insoportable. A lei de contratos do Estado que fixo o Estado pos concellos é unha auténtica animalada. É tratarnos de parvos e de ladrós, porque ao final o que consigue é bloquear a administración local, e a administración local ten tantos remanentes, non Lalín, todo Dios ten tantos remanentes, por culpa dunha lei infumable que nos aplica un mismo ao Concello de Lalín que a Xunta de Galicia co Ministerio do Interior. E iso é unha auténtica trapallada. É algo que nos ata de pés e maus, vostedes sufriron, polo tanto poden me dicir o que queiran, pero a lei de contratos que ahora mesmo temos sí, ten razón. Desde logo, nos países totalitarios, iso que vai. E logo, se fora a dedo, que cree? Que non tiñamos desde hai 16 meses adjudicado a RPT, que foi a primeira orden que deu. Eu podo asegurar, creerame ou non, que o día 15 de junio, a primeira, dei 3 órdenes. E unha delas era dotar de 70.000 euros a RPT. Dotar de 70.000 euros para RPT, por eso lle digo. Ben, vamos a votalo con as circunstancias que todos sabemos. Votos en contra, bloque PSOE, abstención, compromiso por Galicia, por Lalín, a favor, o Grupo de Goberno. Moitas gracias. Imos co punto 10. Servicio de atención no fogar, o SAF. Maripaz, ten a palabra. Acerca un poquinho o micrófono. É a proposta de adxudicación por procedimento aberto do Servizo de Atención Domiciliaria do Concello de Lalín nas súas dúas modalidades. Por un lado, o Servicio de Atención á Dependencia e, por outro lado, o Servicio de Atención ás persoas en prestación básica, as persoas que non están valoradas como dependentes. Este contrato ten un plazo de execución de 2 anos, prorrogables por outros 3, en períodos de 2 máis 1, por un total de 5 anos. O importe de adxudicación deste contrato anual é de 1.596.063,45 euros. Corresponden, por un lado, 1.259.555,85 a modalidade de dependencia e 336.507,60 a modalidade de atención básica. A adxudicación, a proposta, é a oferta presentada pola empresa Protección Geriátrica 2005 SL e os prezos de adxudicación do servizo son
Polo precio de SAF básica son 15,90 máis o 10% do IBE, que dá un total de 17,49. No SAF dependencia é o mesmo precio, 15,90, pero aquí o IBE aplicado é só dun 4%, polo tanto temos un precio hora de 16,54, e neste novo contrato o que se introduxo no pliego de licitación un precio diferente para os servizos que son prestados en festivos ou en domingos, que é un precio hora superior aos que mencionei anteriormente, que con IVA incluído son 20,49. O precio base son 19,70. Por esta empresa, en prazo, desde a proposta da mesa de contratación, se lle fixo chegar e presentaron documentación e ten constituída a garantía definitiva mediante aval con data 20 de octubre, que supón un 5% do importe da adxudicación anual, e dá un importe do aval de 151.674,95. Tamén presentou solvencia económica e financiera por un importe de 1.218.559,56, que era a que se lle requería. Polo tanto, estimamos que o expediente pasado este trámite de pleno, pois estamos xa en condicións de facer a adxudicación. É certo que por este tipo de contratación de procedimento aberto todavía ten que estar 15 días pois se ocurrise algunha alegación. A día de hoxe sabemos, e onte o veíamos tamén nos medios de comunicación, que a empresa actual en Galaurea manifestou que non iba a presentar ningún recurso. Onte mesmo a xerente da empresa me chamou telefónicamente e así mo transmiteu tamén, ao mesmo tempo que me dixo que quería dar as gracias a toda a corporación por haber traballado ao longo destes anos en Lalín e así o transmito. E pola miña parte, nada máis que decirlle, esperando que este proceso que foi tan largo e farragoso, e vostedes o coñecen tamén, todo o que supuxo esta nova licitación, que en breve deixemos con este contrato de traer facturas a recoñecemento xa no pleno máis próximo posible. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Nós neste tema do SAF, mantivemos unha especial posición crítica ao respecto, amosamos moitas cousas que este goberno fixo mal, e ao mesmo tempo que as vou relatar tamén quero expresar o que fixo ben, que precisamente desde que denunciamos esas cousas que falaremos despois, é ben certo, e cousa que eu quero agradecerlle a Paz públicamente, que é ternos informado de como evolucionaba ao final o proceso, non? E unha cousa, tamén como digo unha cousa, quero ser xusto e dicir a outra. Ben, nos dixéramos que aquí o que se estaba facendo pola mala xestión do goberno no tema do SAF era obviamente beneficiar directa ou indirectamente a unha empresa no sentido que o non renovarlle, quedouse, lembrádevos que até o último día, apurouse casi até o último segundo, púdose quedar sin prestar o servizo, e iso foi a gran arma para que, precisamente, a empresa que está aínda actualmente prestando o servizo exixira un prezo que se lle aceptou, e se lle aceptou un prezo que a min, na segunda intervención, pediría a concelleira que expuxera o prezo que a empresa actual ofertou no concurso, porque me parece tamén moi esclarecedor do que estou a falar. Nese sentido, claro, nos dixemos que aumentara sustancialmente o gasto que todos os veciños iban ter que facer neste servizo do SAF, porque, obviamente, tívose que asumir, ou pactaron, mellor dito, entre vostedes, un prezo, tanto a empresa como o actual goberno,
que, fixádevos, se tiñamos razón ou non, que era un prezo que, desde logo, era moitísimo máis elevado, do que, xa non digamos, do que había anteriormente, que iso era indiscutible, non? Senón do que ia a ser o futuro, claro, a situación que temos neste momento, por exemplo, en dependencia, estáse pagando 17,16 e no novo concurso quedan 16,54 e no básico estábase pagando 18,15 e agora queda a 17,49, bueno, coa salvedade da fin de semana, non? Quero dicir que a mosas claras que o Benegano que decía non se equivocou, que estábamos con cartos públicos pagando uns prezos que, desde logo, non eran os precios que había que aboar polo propio servicio. E máis, insisto, en que se aporten aquí os prezos que a empresa que está xestionando aportou en dito concurso, non? E, claro, aquí, permítanme, vostedes teñen que facer autocrítica a precisamente a xestión que vostedes fixeron, unha xestión mala que empezaron por ocultar recursos existentes que trouxeron esos problemas, unha xestión tan mala que incluso lle tumbaron o concurso fai pouco tempo e que tiveron que reinicialo e que de casualidade non volveu a acontecer e, en definitiva, algo que a nós, insisto, non somos, non imos coincidir nese tema que é que por que se fai o concurso máximo indo, vamos, moi ao límite do que da temporalidade. Na práctica son 5 anos, algo que aquí nunca se fixo, algo que seguimos sin entender porque se adopta por esta vía, algo que vai atar o futuro goberno no próximo mandato e que entendemos que seguimos sin compartir, sin entender e que, bueno, e que eu creo que ten moitísimas máis cousas malas que boas. E a nós, en definitiva, aquí preocupanos dúas cuestións, que un servizo tan importante, obviamente, en termos económicos, pero que é aínda máis importante en termos humanos, teña o mellor dos servizos, Claro, e que nos preocupa, ademais deso? Pois outra cousa básica, que é que as traballadoras que profesionalmente exercen o seu traballo, pois claro, teñan unhas condicións dignas de traballo e unhas condicións que non estemos sempre tensando a corda, sempre no límite. E eu lles digo unha cousa, non vale con botarlle a culpa dos dereitos das traballadoras a empresa que subrogue ditas traballadoras, sino que este goberno ten a responsabilidade de levar o control respecto a que se cumplan as normas laborais, verdade que sí, que se cumplan as normas que esta nova empresa vai exercer sobre esas traballadoras. Por iso digo que tamén este goberno aí non pode dicir, bueno, non solicitamos, hai unha empresa e aí se queda, non nos desentendemos. Non, eu creo que ten que ser todo o contrario, ten que ter un papel activo en defensa desas traballadoras que a nós tamén nos amosaron, bueno, pois as súas inquedanzas, bueno, os seus medos, os seus, bueno, como calquera, e é o máis natural. Por iso digo que este goberno ten que ser un aliado para defendelas e non, desde logo, desentenderse, como creo que en moitos casos pasou, e noutros moitos casos, obviamente, bueno, por malos entendidos, ou por mentiras, ou por medias verdades que aconteceron por varias partes, non? Por lo tanto, bueno, nos ímonos abster nesta votación por todo o relato que anteriormente lle dixen. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Si ten a palabra. Bueno, a nos alegra-nos traer hoxe este tema aquí e, a ver, non podemos votar a favor porque implicaría estar a favor da tramitación e do proceso que se levou a cabo para sacar este contrato diante e, dende logo, moitas veces non foi o máis acertado. Quero lembrar tamén que isto iba a estar solucionado en decembro de 2019 e estamos a finais de outubro de 2020 e que no tempo que este contrato estivo
sacarse, houve moitos usuarios e moitas persoas que non puderon ser atendidas por este servicio que é tan importante e tan prioritario, polo menos para nós. Tamén lembrar, xa o comentou o Paco, pero que os veciños e veciñas levamos un ano, máis ou menos, pagando moitos euros de máis debido a que as facturas que pasaba a empresa que prestaba o servizo mentre non se resolvía o contrato eran por un importe moito máis alto do que logo ofertaron para o contrato que hoxe ven a pleno. Procesos como este, a verdade é que sementan máis dúbidas que certezas. Só esperamos que realmente con este contrato chegue a estabilidade, que deixemos atrás os bailes de empresas, os bailes de prezos, os bailes de recursos, etc. O que sí que debo dicir é que tamén nos dá un pouco de seguridade que a empresa gañadora non fose a que ofertou o prezo máis baixo e que teña todas as melloras, ou case todas as melloras que se exixían. Quero lembrar tamén neste tema que o Concello sempre velou e sempre estivo ao pé do cañón velando polas traballadoras que facían este servizo, sendo indo o Concello máis ambicioso que as propias traballadoras en canto á súa protección. Lembrar que algunhas cobraban por debaixo do que marcaba o propio convenio, en casos incluso menos do salario mínimo interprofesional, e coas medidas introducidas no anterior contrato e neste, ademais da subida do salario mínimo, agora hai máis horas para as traballadoras en condicións máis dignas para cuidar aos nosos dependentes. Nós creemos no público como garante de igualdade, e iso está claro. E agora é labor deste goberno vixiar que o contrato se cumpla, porque sen dúbida facelo cumprir é unha loita constante. Teñen que aceptar tamén que neste eido a oposición foi moi constructiva e soubemos ser responsables nun tema tan sensible e con tantas persoas que o precisan. E por último, e remato, que eu son moi breve sempre, quero pedir unha cousa e espero que se cumpla e que se teña en conta. E de non ser así, pois traeremos unha moción ou que sexa necesario para que así sexa. É a transparencia. Transparencia na xestión do SAP. Saír do oscurantismo, facer públicos de xeito anonimizado, obviamente, os estados das listaxes de espera, das horas libres, das utilizadas, que as solicitudes entren por registro, etc. E remato dicindo que sí que me chamou a atención, e non sei se isto foi culpa miña, porque hai tantos centos de documentos que ao mellor colóuseme, que votamos de menos o informe xurídico ou o informe da mesa de contratación, o igual que sí que atopamos o interventor e outros moitos. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rápidamente, o tema do servicio de axuda ao fogar a min pareceme un contrato, a parte da súa cuantía económica, especialmente importante polo tipo de persoas ao que vai destinado. Eu non me quero estender, anunciamos o noso voto de abstención por unha cuestión que eu lle trasladei no seu momento actual grupo de goberno, e é que a información que teño eu sobre a empresa xudicataria teño todo tipo de versións e, polo tanto, estiven reunido coas traballadoras precisamente do SAF que se teñen que sorgar a nova empresa. Estaban francamente preocupadas por esta situación. Eu non teño ni a máis mínima dúbida que a tenente alcalde e o señor rexidor van a estar atentos a calquera problemática que teñan dende un punto de vista laboral con esta nova empresa. De eso non teño ningún tipo de dúbida. E despois decir que seguramente o que sí podemos garantizar é que con esta nova empresa as liñas telefónicas serán seguras. Nada máis. Moitas gracias. Turno, pídovos, por favor, este segundo turno o máis breve posible, que nos queda moito pleno. Entonces, se podedes, Paz, se podes abreviar. Ben, intentarei ser o máis breve posible. A petición de Paco Vilariño, que me pedía facer público os importes que había ofrecido a empresa Galauria das 4 que se presentaron este concurso, pois indicar que temos dentro do libre da asistencia básica un precio de 16,75 xa co IVA incluído na modalidade de dependencia e na modalidade de básica 17,72. É dicir, hai unha diferencia considerable con respecto ao precio que ela nos había solicitado nun escrito presentado aquí no Concello e polo cual, a partir do 1 de octubre do ano 2019, modificou o precio. Modificou un precio, e así o dixemos e o sigo dicindo, e a voz de todos os compañeiros que facemos o grupo de goberno, porque para nós este, e ao igual que sei que para vostedes tamén,
porque sí que agradezco tamén toda o respeto que mantiveron neste servizo ao longo destes meses. É fundamental que nós queremos un servicio de calidade pensando nas traballadoras e pensando nos propios usuarios. Canta máis guerra e máis polémica xeremos neste servicio, pois iso vai a provocar moita preocupación nas dúas partes. Polo que respecta ás traballadoras, decirlle, e ustedes deberían sabelo, e penso que o saben, que está recollido explícitamente no pliego de licitación que toda a plantilla, que foi tamén difícil poder incorporala polas dificultades que tivemos, está subrogada, vai a estar subrogada e vai a estar, teñen a obriga de cumprir o convenio laboral. Polo tanto, daquela connivencia que tamén se pronunciou no Salón de Plenos, que a empresa actual, ningunha. E hoxe podemos dar prova deso que non era así. Decirlle que xa neste transcurso, de que empezamos a poder coñecer que empresa podría ser a adxudicataria desta licitación, tivemos xa unha primeira reunión cas propias traballadoras, cunha representación mínima que voluntariamente decidiron que viñan a esa reunión cas propias traballadoras. Foi unha primeira reunión das que teremos todas as que precisen. Esa primeira reunión foi para informarlles en que situación estábamos e para trasladarlle toda a tranquilidade do mundo e para darlle a coñecer a información que Paz, por naquele favor. momento tiña. Eu pidoche que abreves, porque que senón dannos aquí as uvas, Polo que decía Alba, que me digas que o contrato, efectivamente, mencionabas a data de decembro de 2019, non está sendo nada coherentes. Se era un contrato que remataba en decembro do 2019 e vos tuveste responsabilidades de goberno hasta junio do 2019, recollendo o que sempre nos decides e que hoxe nesta mañán escoitamos que deberemos non ser incapaces e que deberíamos iniciar contratos antes de que remataran, digo que non sodes coherentes, porque o teu grupo de político, o responsable naquel momento desta área, pois non iniciou este contrato, non tuvo atrevemento. Sabíamos, e el sabía tamén, que era un contrato e un pliego difícil de sacar, moi complexo. Entonces, nós non encontramos con nada iniciado, solamente un estudio de costes. Indicar tamén que sí que foi unha responsabilidade por parte do anterior goberno non haber axilizado ese contrato, porque sí que se estuveron negando incorporar 1.500 horas que xa naquel momento tiña o anterior goberno concedido pola Consellería de Política Social da Xunta de Galicia e que se privou dese dereito ás persoas valoradas como dependientes. Horas que neste actual contrato sí van a estar. E se houve un incremento de precio, nunca repercuteu en ningunha familia con capacidade económica, porque esas persoas teñen o coste a servicio gratuito ou prácticamente cunha aportación mínima. E xa remato. Ainda que tería máis cousas que decir, pero temos que recortar o tempo. Moitas gracias. Pois, ben, vamos a votalo. Ainda falta un turno. Vale, perdón. Bloco Nacionalista Galego. Procurade ser breves, por favor. Só un segundo, precisamente. A ver, cando nos dicíamos que o que acordárades con esa empresa era un prezo escandaloso, un prezo desproporcionado e un prezo fruto da mala xestión vosa, pois, home, cando acabas de dicir agora o prezo que ofertou, pois é evidente. Resulta que esta empresa está ofertando ainda a día de hoxe a 17,16 en dependencia e no concurso ofertou un prezo de 16,75 e en básico está cobrando 18,15 e ofertou 17,72. É unha diferencia abismal. E iso eu creo que ven a dar a razón ao BNG cando denunciou en varias ocasións que estaba desgastando dun xeito moi pouco responsable os cartos de todos os veciños. E iso é evidente que era así. Nada máis. Moitas gracias. Turno para a SOE. Nada, eu só simplemente unha apuntación.
dixo que o incremento de prezo que non lle repercutía aos usuarios, obviamente, pero que o incremento de prezo pagámoslo todos os linenses nas facturas que levamos pagando durante este último ano. É certo ou non? Nadie dixo que se lle incrementara o prezo aos dependentes, porque moitos non sequera pagan, pero é que pagámoslo todos os linenses. O sea, sale dos nosos bolsillos, non sale dun bolsillo do peto máxico. Moitas gracias. Compromiso. Nada, Teresa Valela. En aras a brevedad non entramos en outra cousa, así que, como ben decía Paz, sí que nos pregos se contempla o da subrogación do persoal. Eu pediría que aplicarades o mesmo que se está facendo en outros concursos, de constituir unha mesa mixta entre a Administración e sindicatos para velar que se estén subrogando todo o persoal para darlle protección a esas traballadoras que ao mellor non teñen uns conocementos xurídicos á hora de asinar, que esteades pendientes de que a empresa no prazo sí que manda a relación das traballadoras, que sean todas as traballadoras, e que a empresa entrante respete os acordos e os contratos que viñan previamente para iso que se constituya esta mesa. Moitas grazas. Moitas gracias. Rematas ti ou remato eu? Nada, que faremos todo por o ben e o que os dereitos que teñen todos reconhecidos as traballadoras, porque elas son o motor deste servicio que é un dos importantes para o Concello. E daremos de toda a transparencia, non como dice Alba, incluso transparencia na solicitude de registro. Pídolle que sexa ética, porque isto fan escrupulosamente os técnicos, non é unha labor que facemos os políticos. E nada máis. Moitas gracias. Bueno, non é sin tempo, pero valeu a pena. Obviamente, naide pretende buscar aplausos da oposición, faltaría máis, sería un insensato se o pensara, pero sí que cando chegamos aquí, un marrón que nos topamos foi eso, que estaba sin iniciar o expediente, iniciámoslo de cero, e xa estaba caducado prácticamente. E o que teño que dicir con respecto a esta empresa que o colle, creo que outro día falei co señor Cuilla, é que onde traballa aquí en Villalba, eu falei ca alcaldesa, que non é do meu partido, pero atendeume moi gustosamente, e tamén dunha maneira, bueno, que quero agradecerllo, non? Porque aí, pois, todos temos o mesmo problema, ser dun partido ou ser doutro. Quitoulleme medo, é dicir, dixome que ela estaba contenta, dixo, mira, eu estou contenta do funcionamento da empresa. Tamén vai ter o contrato de Pontareas, aínda que está pendente dun recurso, polo visto. O feito de que económicamente Galauria non reclame, pois tamén é unha traba menos, ou polo menos é o que dixo. E a empresa o que se me dixeron dos informes que eu tiña que económicamente que é moi forte. Dixeronme que económicamente é moi forte, eso non quere dicir nada, pode ser económicamente moi forte e despois traballar mal. Pero, bueno, tranquilidade é que un concello moi parecido a nós como é Vilalba, pois están contentos con ela. E iso para min é unha tranquilidade. Dixo unha alcaldesa e non creo que me dixera unha cousa por outra. Sin dúbida, as traballadoras non teñen que ter ninguna merma de nada, faltaría máis. Eu espero que teñan algunha ventaxa, pero desde logo mermas non van ter, iso estou plenamente convencido. E hai tres cousas que vos quero dicir que polas que vou loitar. E é que estou en desacordo ca financiación do SAF. O Estado ten que poñer máis pasta. A nós o SAF costanos máis de 700.000 euros de fondos propios, o cal é unha auténtica pasada. Cada pau ten que aguantar a súa vela. Non é normal que nos estén pagando a 9,70 euros a hora cando nos temos que pagar a 17, como iba incluído. Non é normal. Eu podo entender que nos la paguen a 15 que nos costa 17. Bueno, vale, oye. Pero claro, é que neste caso a Xunta está poñendo máis ou menos o 50% e outro 50% poñemos nós. Cando nós do Estado, por concepto deso, non recibimos nada. Entón estamos destinando fondos propios que os podíamos destinar para outras cousas. Para un tema social, sí que é importante, que temos que colaborar, sí, pero non é de recibo. Porque eu desto, hasta que estuvemos vendo o meollo do SAF, non o sabía. Teño que recoñecer a miña ignorancia. Eu non sabía que o Concello de Lalín, igual que outros concellos, pagamos prácticamente o 50% do que costan os SAF.
Esa é unha auténtica animalada. E se non costado, en vez de darlle cartos ás comunidades autónomas, que nos los pase directamente aos concellos, que é o que tiña que facer. E acababas o problema. E despois que nos deran as responsabilidades que tiñamos. Outra das cousas polas que vou loitar é polo tema dos conservatorios. Teñen que nos dar diñeiro para os conservatorios. E outra cousa é o canon eólico, que tampouco estou de acordo con o que nos están dando. Así que o SAF vamos loitar, obviamente, porque se gestione ben, porque a empresa o faga o mellor posible, a nós convennos, pero, sin dúbida, o que non cabe, o que queremos facer é que tamén defender os intereses, que eso non me corresponde exactamente a min, pero si os concellos temos ese problema. Se se cumplir o pacto local que eu firmei con Touriño no ano 7, non había ningún problema. Estaba todo arranxado, pero non se cumple. En fin, vamos a votalo. Noraboa Paz, que sei que sufriches moito con isto. Non saleu, parecía un camiño de obstáculos, pero ao final foi saindo. E hoxe é unha realidade, tuvemos que tardar máis da conta, pero eu sei o traballo que che dou e o esforzo que pasaches ti e máis os técnicos, porque houve técnicos desta casa que traballaron moitas horas nesta historia e que sufriron como a ti os embates que nos viñan de vez en cando sin contar. Así que moitísimas gracias e vamos a votalo. Votos en contra? Non hai? Perdón, Paco, ti en contra? En contra? Abstención? Abstención ou oposición toda? Só é bloque a compromiso. A favor? O grupo de goberno apróbase por maioría. O punto 11, como sabedes, xa o aprobamos de primeiro punto. Imos co punto 12. Moción do Grupo de Goberno para solicitar á Xunta que se estenda a LIN uso da tarxeta Transporte Metropolitano de Galicia e tarxeta Xente Nova. Ten a palabra Eva Montoto. Hola, bons días a todos, que todavía non vos había dito. Nada, un pouco o que queremos con esta moción é solicitar á Xunta dun xeito formal, porque, como ben vistedes en prensa nos últimos días, xa se fixo tamén a través dunha reunión coa propia conselleira, pero para facelo dun xeito máis formal, solicitar á Xunta que la LIN poida contar canto antes coas vantaxes económicas que contran xa outros concellos da contorna en canto ao transporte de viaxeiros. Algúns concellos, como é o caso da Estrada e o Concello de Vila de Cruces, sabedes que xa levan disfrutando destes beneficios, sobre todo que trae beneficios económicos para as familias e os usuarios, dende maio do 2015. máis ou menos por aquela época, dende o Grupo do Partido Popular, que por aquel entón éramos a oposición, trouxemos unha moción a este pleno para que se solicitase e se traballase en este sentido. Non constatamos ningún avance por parte do Concello de que se fixera ningún trámite máis alá que a simple aprobación por unanimidade respecto da solicitude e, polo tanto, agora retomamos de novo esta demanda para solicitalo. Sabemos que a Xunta vai a estender de forma progresiva a toda Galicia, a toda a comunidade, como unha área única de transporte metropolitano, co cal cambiaría un pouco a situación con respecto do plan anterior, e prevese que isto este en funcionamento a partir do 2021. Un pouco o que se pretende é que dende aquí o solicitemos para ser os primeiros en poder asinar eses convenios que se van a asinar chegado o momento, que queremos ser dos primeiros para formar parte destes beneficios. Por un lado, sería beneficiarse da tarxeta de transporte metropolitano de Galicia, que tería descontos, e a maiores a tarxeta Xente Nova, que, como ben sabedes, serían gratuitos os viaxes para todos aqueles menores de 21 anos, coa ventaxa económica que isto supón, especialmente para todos os estudantes que temos nos diferentes campus e o aforro económico que suporía para as familias. Polo tanto, eu creo que, como xa o vistedes tamén na prensa, houve boas noticias por parte da conselleira e o que queremos un pouco neste sentido é poder aprobar por unanimidade e facer esta solicitude de xeito formal. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Dios, eu non sei como non vos ruborizades neste tema. De verdad que é o punto do pleno que eu, a moción que lle facedes tragar a Abelino xa te entraca,
Pero isto é dun grado, perdoade, é de verdade que hoxe estou en plan zen, pero de cinismo supino. Que quero dicir con isto? A ver, vendichedes a moto estes días de algo que é completamente falso que vos fixerades. Primeiro, no 2015, ten vostede razón cando di que presentaron unha moción, novembro, outubro, 2015, por aí, unha moción, e toda a corporación votaron a favor. Pero, depois dixeche, se iso quedou hasta agora, non? Aí. Non. Faltache que no 2016 o Goberno presentara outra moción pedindo da área metropolitana precisamente para isto. E aí vos xa vos abstivechedes, xa non votachedes a favor. E o problema non é que hasta agora non pasou nada. O problema é que quen ten a capacidade de poñelo e de decidir, que é o Partido Popular na Xunta, non quixo. Porque vemos como a Estrada ou Vila de Cruces, con gobernos do PP, sí que entraron. Curioso tamén, verdade? Que deixaran fora a Silleda ou a Lalín. Moi curioso. Entón, que Lalín non está na área metropolitana é por unha decisión política. E non é que non pasara nada. É que eu por iso digo que digades isto sin ruborizarvos. Esta moción é do 16. É que retomachedes o tema cando o día 7 deste mes, de días antes que vos, o BNG fixemos unha proposta, anunciamos que íbamos presentar no Parlamento Galego, e así está presentado, que Lalín e Silleda se incluíran na área metropolitana polas vantaxes que poñía. E recollo, precisamente, literal, o que recollen os medios. Outra cuestión que reclaman aplicar xa, aparte, obviamente, do que era a área metropolitana, afecta aos menores de 21 anos que dispoñen de tarxeta nova. A espera de que se produza a integración de Lalín e Silleda nesta área metropolitana de Santiago, solicitan a gratuidade do transporte público. Pero vos que fixechedes aquí que pedíchedes? O único que movíchedes é, efectivamente, admito, porque ocupachedes a portada dos xornais vendendo unha moto que non existe, mérito que vos recoñezo, nesta materia, e que negachedes a Lalín a posibilidade de que os menores de 21 anos estiveran exentos, porque teñen creo que 60 son o mes, polo tanto, non esgotas iso, viaxes gratuitos, polo tanto, siguen pagando todos estes anos e seguirán nos vindeiros meses, única e exclusivamente por culpa vosa, do voso partido, e resulta que ainda queríades vender como un mérito, e que, ademais, no acordo que decides é o seguinte, solicitar á Xunta de Galicia que Lalín se poida beneficiar con prontitude das vantaxes económicas que supón o uso da tarxeta Transporte Metropolitano de Galicia e da tarxeta Xoven Nosa. Pero, a ver, pero por que non o temos? Porque o Partido Popular non quixo que o tivéramos. E segundo, é que aquí non vendades moto. A tarxeta nova é de forzosa aplicación cando se resolva o concurso onde xa están presentadas. É que estades vendendo algo, vendíchedes unha reunión de verdade que é un despropósito. É que isto da tarxeta vais a aplicar, supoño que en xaneiro, febreiro, que será cando se resolvan o concurso que xa está pechado. Pode haber recursos, non quero xa maiores, que o fagan retrasarse máis, pero iso é unha realidade. Pero é que vos quixechedes vender que é gracias ao goberno de Lalín que o xestionou coa conselleira. E vos quedachedes tan anchos. E hoxe traedes esta moción aquí e vos quedades tan anchos. Pero entón, que pasa? A única verdade aquí é que vos movíchedes cando o BNG, de días antes, anunciou que o presentaba no Parlamento. Claro. Segundo, estades anunciando algo que imos ter en xaneiro, febreiro, sí ou sí, porque vai implícito no concurso. E o que nós pedíamos precisamente da área metropolitana, que agora está a discusión, e polo que me están dicindo, van recortar os beneficios da mesma en breve, que se aplicara de xeito inmediato para non retrasar máis que os nosos mozos e mozas puderan beneficiarse desa gratuidade, que non a teñen, insisto, única e exclusivamente
Porque o Partido Popular non quiso meternos na área metropolitana. O cal é a razón, senón a portadia. A portadia aquí, porque vemos como en Vila de Cruces ou na Estrada sí que estiveron. Por lo tanto, home, eu creo que, mira, eu sei facer demagoxia aquí como o millor, tamén o admito. Pero esta moción, cuidado, cuidado o morro que ten, cuidado que non fixechedes nada. Presentamos no Parlamento e resulta que ides vender o que, evidentemente, nada fixechedes e xa non digo vos, falo a nivel da Xunta, que se isto non está é por eso. Eu creo que, home, hai que ser máis honestos. Perdón, por rematar un segundo. Isto é como cando tamén, esa semana, denunciamos que la LIN está sin autobuses de la LIN a Compostela desde as 6 da tarde e a fenómena da conselleira, 3-4 días despois, anuncia no seu Twitter, bueno, pois la LIN de Compostela aumentamos ás 8 da tarde un autobús, cando nos suprimiron, e claro, xa anunciáramos, é verdad, nos anunciáramos que vamos levar a este pleno unha moción por este tema. Cando vin que vos se a presentara, despois dixen, pois non gasto aí e meto noutro tema. Pero claro, home, eu creo que hai que ser máis honestos en termos políticos co traballo que se fai. E aquí, desde logo, creo que é do que vos non debíades nin abrir a boca. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Sí, tenemos tamén a ser breves. O 12 de maio de 2015 foi cando a Comisión de Seguimento do Plan de Transporte Metropolitano aprobou a incorporación dos concellos de Padrón, A Estrada, A Baña, Vila de Cruces e Ordes. A Estrada e Vila de Cruces, evidentemente, son os que temos máis cerca. Eso, hombre, é unha injusticia. Unha cousa son as áreas metropolitanas e outra cousa que, de repente, pois, Cruces sí e Silleda non, ou la LIN non tamén. A cuestión é que eso foi unha injusticia que se está mantendo aí desde o ano 2015 e esa injusticia, a legislatura 2011-2015, quen gobernaba en Alín. Preocupouse ese goberno do 2011-2015 en negociar coa Xunta a que Alín non quedara fora deso. Pero nese era o momento de preocuparse. Ese era o momento, en realidade, de preocuparse. Pero absolutamente nada. En canto perdestes as eleccións, xa no mes de setembro xa lle poñestes deberes ao novo goberno. Vos mesmo decides que lle trasladastes ao anterior executivo esta demanda na que lle pedíamos que iniciase negociacións coa Xunta de Galicia para que o Concello de Lalín se adherise ao Plan de Transporte Metropolitano da área de Santiago, que nese momento era, lóxicamente, sería a solución. Pero na legislatura anterior nada. O que fixo o Goberno actual xa falou, acaba de falar agora dese tema, xa non hai máis nada que decir. En calquer caso, non lle debeu quedar moi boa concencia ao Partido Popular de Lalín, porque no seu programa electoral poñían como unha das medidas negociaremos coa Xunta de Galicia a incorporación de Lalín ao Plan de Transporte Metropolitano de Santiago de Compostela para abaratar o precio da viaxe. Non se coñece ningunha negociación que se sepa hasta o día de hoxe. E agora, de repente... Perdón, señor Cristóbal, a primeira reunión miña ca presidenta, ca conselleira, precisamente, entre outros temas, tratamos ese. É dicir, ao mes de tomar posesión, eu teño constancia dunha reunión ca conselleira onde lle plantexei varios temas, un deles, sin dúbida, ese. Vou pedir a documentación en riba. Siga falando que... E houve negociación despois? Hombre, claro. Home, supónse que se isto tratei a un ano, pois algo de negociación sabría. Pero conto yo despois, vou no pedir en riba. Vale, está ben. Entón, o que propoñedes agora nunha moción que, non sei, é absolutamente de risa, solicitar a Xunta de Galicia que la LIN se poida beneficiar con prontitude das ventaxas económicas que supón o uso da tarxeta do transporte metropolitano de Galicia, da tarxeta xente nova, etc. Ben, non sei que é o que pedides aí, porque ou a Xunta está contando unha bola, ou no último Consello da Xunta do día 22, aproban un informe sobre o transporte en Galicia e o Goberno galego vai a someter a información pública xa nas vindeiras semanas o proxecto da área de transporte de Galicia. Xa olvidémonos das áreas metropolitanas, de incorporarnos á área metropolitana de Santiago, sino se é verdad, isto ten visos de realidade en algún momento, e habrá a área de transporte de Galicia. Que vai a significar eso, según di a Xunta? Que
todos os ciudadanos de todos os municipios galegos terán exactamente os mesmos beneficios que teñen nestes momentos as áreas metropolitanas, os que viven nas áreas metropolitanas. Entonces, ou non queremos a Xunta ou non queredes na Xunta, ou senón xa non ten ningún sentido presentar esta moción. Eso xa vai a ser, e non para los de la LIN, como dice algunha noticia de prensa. Los jóvenes de la LIN van a tener transporte gratuito, os de la LIN e os de Cuspidriños, si isto é certo, e se non, xa non é nada, e os de Vilapouca da Baixo se existe. O sea que eso é algo que non ten ni moito sentido. En definitiva, que esta moción, repito, é como se nos ahora presentamos unha moción para que fagades a RPT e diredenos o que decide sempre. Xa estamos facendo, pois. Teóricamente, la LIN non ten nada que facer, porque, primeiro, o que se pide, o que pedides aí, según a Xunta de Galicia, xa está en marcha. E, por lo tanto, se está en marcha, xa non hai nada que pedir. Salvo que creo, bueno, podes pedir que apuren máis, pero... E, segundo, o que non se pide nada que non dependa do propio Concello, porque, según ese plan, os concellos van a ter que adherirse se queren. Entonces, depende do Concello, non depende da Xunta. Se ti te adhires, terás os beneficios. Beneficios que tamén ten os seus costes, porque algunha das medidas que se propón aí é abaratar vai a ser abaratar en €0,5 todos os viaxes de calquer tipo e, por lo tanto, eso tamén vai ter un coste para o Concello, que despois habrá que pensar se no futuro pasa o que pasa con ese tipo de cousas, que agora é o 20%, dese €0,5 que se vai a quitar a todo o mundo, o 20% paga o Concello e o 80% a Xunta, e ao mellor no futuro é ao revés. Pero, bueno, en todo caso, ou non tedes fe ninguna no que di a Xunta de Galicia, ou senón, nestes momentos, isto está en marcha, haberá un área de transporte de toda Galicia e todos os ciudadanos de Galicia, estean onde estean, sempre que o Concello se adira ao convenio, se non se adire, esa é outra historia, terá ese direito. Por lo tanto, non sei que lle queredes pedir aquí, nin para que trouxestes aquí a conselleira, porque non sei que lle pedistes. Se lle pedistes o mismo que hai aquí, diría, espero que estades pedindo aí. Eso xa está. Xa vai a estar en canto se materialice todo o proceso. O procedimento pasaría por unha exposición pública, polo que din aí, a aprobación no primeiro semestre do ano 2021 e logo, a partir de aí, adhesión ao convenio ou non adhesión. Adhesión ao convenio dos que queiran ou non adhesión. E os beneficios serán os mesmos para todos os que se adhieron ao convenio. Así que non vai estar antes la LIN que ninguén, nin ten ningún sentido que pides. Estou facendo demasiada propaganda a Xunta. Espero que non sea un bulo isto. Moitas gracias. Turno para compromiso. Decía a concelleira que querían que fóramos os primeiros. Non, imos á cola. Por varios motivos. Porque no ano 15 foi cando se incluiu a área metropolitana. Entonces aí houberan quedado fenómenos, se Larín tamén se houbera incluído. E aí estaba gobernando o PP e tiña que haber solicitado a inclusión nesa área metropolitana. Entonces, aí imos á cola. Si, presentaron unha moción. Nós tamén presentamos outra, fixéronse trámites. E o anterior rexedor tamén tuvo reunións ca conselleira de Transportes. E tamén pideu a inclusión na área metropolitana. Naquel momento contestóusenos que xa estaba en marcha un ambicioso plan de transporte. Entonces, non imos. Para dicirlle que imos á cola, tamén lle comento, non sei se o sabe, que a orde da tarxeta Xente Nova foi publicada en decembro do 2019. E desde a Xunta estuveron facendo negociacións para que se puxera en funcionamento en determinadas áreas para en campaña poder anunciar que xa se estaba realizando este servicio de tarxeta Xente Nova. Vos aí tampouco non estuvestes nada hábiles porque se incluiu a provincia de Ourense, incluiuse Pontevedra, incluiuse chegan líneas hasta a Estrada e aquí non se fixo nada. Entonces, a min dá má risa cando queredelle solicitar á Xunta que Larín se poida beneficiar con prontitude. Que prontitude se xa nos deixou fora no ano 2020, estaban en plena campaña, viñeron aquí e nada. Despois, eu sí que esta moción tería sentido se o que traedes aquí é pedir
que se bonifiquen non só entre concellos que estén na mesma área, senón concellos que estén en diversa área, porque entonces sí que estaríamos tendo un beneficio para a xente, non como recollar a orden de que sea entre concellos da área. Entonces non ten sentido. E despois, darlle publicidade á tarxeta Xente Nova, que é para Lalín, non é para todo Galicia, ven dentro dun cronograma, e facerlle publicidade a esa conselleira, que por moito que sea do PP, non me parece elegante, porque esa conselleira que vos agora queredes darlle, que vai entrar en vigor a tarxeta Xente Nova cando entre no resto dos concellos, foi a que lle arrebatou competencias ao conselleiro que temos en Lalín, que sacoulle da súa área, vaciou no casi de competencias a Consellería de Educación, sacándolle o transporte escolar, que é o meollo, das patas da Consellería de Educación. Entonces, eu non sei o que pretendedes con esta moción, porque nin ímos de primeiros, porque imos á cola, non estades facendo nada, nin fixestes nada, porque entonces en xuño tiña que haberse xa, sí que había posibilidade de facelo, de que a Lalín, os xóvenes de Lalín se beneficiaran desta tarxeta, e queda máis que demostrado que outras áreas sí que están beneficiando. Queres defenderte? Sí, te a palabra. Nada, eu, como ben estaba comentando agora o noso compañeiro do PSOE, está dicindo que hai que adherirse e que vai ser seguramente un convenio que hai que adherirse, e vostedes saben que moitas destas cousas, cando se empezan os trámites, aínda que se diga que é efectivo en 2021, é posible de que ao mellor non sexa para todos, o cal o que se pretende é que nese primeiro bloque sexamos dos primeiros. Faime moita gracia como chocan entre vostedes coas argumentacións, cando por un lado algún de vós defende que non se fixo no seu momento porque non gobernaba un partido afín, cando outros de vostedes din que non se fixo cando gobernaba o PP. Entón, o que queda claro é que, alo menos durante o seu tempo que estiveron aquí, non foron quen de conseguir ningún logro respecto deste tema, e é certo que, dende que nos volvemos, e o señor alcalde pode dicilo, dende o momento que se reúne coa conselleira, se luchou para que se pudese disfrutar destas vantaxes económicas que se presupón que se vai a ser, como así dixo a conselleira, no vindeiro ano. O cal, o que tamén queda moi claro é que vostedes tamén se queren anotar os tantos que lles interesan simplemente e os que non, como ahora o señor Paco Vilariño apuntaba que nos queremos anotar tantos cando non facemos ou facemos, e despois temos aquí casos como foi o tema da hemodiálise, que durante os seus 4 anos de goberno vostedes non moveron ningún só fío máis que dar unha nota de prensa, e hai quen se quere arrogar o éxito, que ao final aquí non se trata de arrogar ningún éxito, sino de que o éxito é para todos os veciños que necesitan deste servizo. Entón, non veñamos agora aquí con estas cousas cando nós, dende a oposición, conseguimos a veces moitas máis cousas das que conseguiron vostedes polo simple feito de que non decidiron loitar por elas. Moitas gracias. Segundo turno para Paco Vilariño. A ver, bueno, eu da hemodiálise citoume a min, pero eu entendo que non era por min. E máis, eu de verdade digo unha cuestión. No BNG non somos nada fans de seguir privatizando a sanidade pública, de darlle un supernegocio á xente da sanidade privada, e, polo tanto, hemodiálisis que a vostedes están en termos políticos cachondos e expón, a nós, desde logo, en absoluto o modelo que escolleron de negocio para alguén que, mire vostedes, se ten negocio que é capaz, por 5 anos de concesión que lle dan, de facer un investimento tan potente nun baixo que non é deles. A min, ese é un argumento que me amosa como vostedes conciben a sanidade pública e a quen benefician coa aplicación das súas políticas. Digo, porque me citou a min co tema da hemodiálise, eu lle falo da hemodiálise o que queira, porque desde logo vostedes están moi contentos con ela, e eu desde logo insisto que eu desde o... Que non lle faga falta a vostede un familiar, que entón vai saber o que é bo. Non, pero é que iso non é... Claro, eu... Sí, claro, por ir a Santiago 3 veces a semana, até lá perda a porta da casa, cambia un riñón. Eu hoxe estamos operando o meu pai. Mire, vostede, eu estaba operando nunha privada porque o derivou a pública. Claro, a privada, pero é que eu iso... Home, supoño que por ser eu do BNG non terei... Son circunstancias excepcionales. Non, o que estou denunciando é precisamente como se está facendo negocio a privada
os cartos públicos. Eso que me refiro. Por suposto, eu supoño que terei dereito, se un día necesito, a poder ir a ela, non? Ainda que se xa do BNG. Polo tanto, Polo tanto, eu o que me refiro é precisamente a iso, non? A como se está desmantelando o sistema público. Xa falaremos máis adiante, non vamos meter agora no tema de sanidade. Moitas gracias. Perdón, termine. Turno para Soe. Ben, rapidamente, o que está claro é que no ano 2015 a responsabilidade de que a lei non entrara foi únicamente do goberno que estaba na legislatura 2015. Era un goberno do Partido Popular. Nese momento foi o último momento, ademais, nos que houve incorporacións de concellos. A partir de aí non volveu a haber outra máis. Se houbera outra, pois mira, que agora entrou non sei quen, e a lei seguiu quedando fora. E que non houve ningunha outra máis. Ningunha outra máis. E logo que me fales de unha adhesión por bloques, ou non sei, xa que será tamén por ideoloxías, ou mellor. Según o que dice a Consellería, dá a impresión de que vostedes non confiaden nada nela, pois seguramente estaredes no seguro, pero dice que se vai a determinar a área de transporte de Galicia, someter a exposición pública, e a partir de aí, unha vez que se aprobe, os convenios que queiran adherirse a esa área podrán facelo. Non é, por bloques, primeiro, e o de la LIN, entonces queremos ser os primeiros. Haberá un plazo de adhesión e tanto ten que chegues o primeiro día como o último. Entón, non sei realmente que sentido ten esta moción. E despois de reunirvos coa conselleira, pois non sei que lle pedistes, ou non sei. A verdade é que non sei porque non ten ningún sentido. Pero, bueno, dá a impresión de que non confiades para nada no que vai a facer a Xunta, entón pedidelle que apure. Pois nese sentido, pois, sí, tedes razón, seguramente. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Bueno, eu no ano 15 intentei, señor Crespo, en varias ocasións, vou deixar o señor Crespo porque despois do que dixo a señora Montoto, non sei se contestar ou directamente pasar, creo que paso. Unha vez máis. Señor Crespo, eu no ano 15 pedín en reiteradas ocasións dende a alcaldía unha reunión con Etel Vázquez, en aquel momento conselleiro. Eu gustaríame que me atendese, se é tan amable. Estou non atendendo. Vale, bueno, digo por unha cuestión de... É por unha cuestión de cortesía, é que estar falando... Estou non atendendo, pero, a ver, eu atendo perfectamente, estou atendendo... Non, se sei. Entendendo perfectamente o que me di, pero estou mandando un mensaxe que tamén eu estou traballando, estou firmando. Sabe cantar firmar fixen hoxe? Pois algo así como 30 ou 40, vale? Dios mío, nunca me vin eu unha situación semellante. Bueno... Por eso que digo, supoño, pero terei que mirar un pouco o que firmou. Teño que firmar que é urgente. Terei que firmar algo, polo menos a quinta esencia do que firmo. Mire ben o que firma, non vai ser que o denuncien por algo que non pretendeu facer. Digo yo como consello. Bueno, intentei reunirme coa conselleira en varias ocasións, como a sempre, como pasou con outros conselleiros, non había nin siquiera contestación. Tuve que remover Roma con Santiago. Tiven que falar con un antigo alto cargo da Consellería, que seguro que o señor Crespo coñece, don Emilio García Gallego, para que lle pedise a conselleira que me atendese. A conselleira, finalmente, grazas a Emilio García Gallego, atendeume en aquela reunión. No ano 15 pedimos a adhesión de la LIN á área metropolitana, que era un debate que se estaba abrindo en aquel momento, e tamén que a Xunta de Galicia pagase un tercio do arranxo da Rolda Leste, non? Esas dúas cousas. As dúas cousas dixo que as iba a mirar, que estaban preparando un novo orzamento da Xunta e que xa nos diría. Ben, ata hoxe, é dicir, non houve vontade política, evidentemente, de meter a LIN en aquel momento na área metropolitana, polas circunstancias que fosen, e isto é a auténtica realidade. E tamén foi en unha ocasión, despois de exactamente 6 peticións de reunións, que lle foi moito máis fácil reunirse o Partido Popular sendo oposición, o cal é un caso de absoluta deslealdade institucional, co conselleiro Conxao, exconselleiro señor Almuíña, para falar da cuestión da hemodiálese para a LIN e para falar tamén do Centro Integral de Saúde, non? Entón, claro, cando eu escoito decir que algúns gobernos en algunhas xestiones non temos absolutamente nada que ver coa realidade, pois molesta, non? Tamén é certo que este goberno anterior levou unha moción no ano 15
pedindo a hemodiálise para a LIN. E están recollidas nas actas dos plenos, repasabas a semana pasada, precisamente o que acaba de decir a concelleira que se acaba de levantar e marchar con respecto á hemodiálise. Eu combino aos seus compañeiros de corporación a que lle digan que mire esa acta e que mire o que decía en aquel momento sobre a necesidade da hemodiálise en la LIN en un sentido ou en outro, non? E claro, están vostedes ante unha persoa que teño outros defectos, pero gústame moito ler, gústame moito repasar documentación e, sobre todo, tiro moito de meroteca de arquivo, non? E así é moito máis difícil enganar a poboación, porque, evidentemente, este anterior goberno estivo no primeiro momento interesado en que se establecese a hemodiálise e da cual eu alégrome porque, efectivamente, a ninguén quere que ninguén teña que pasar por unha situación na que teña que utilizar ese servicio, por desgracia, e que este en la LIN é bo, pero que non vou permitir baixo ningún concepto que ninguén poña cando menos en abstracto que outros non traballaron ou que tiñan que traballar para traer servicios tan importantes. A área metropolitana non está a día de hoxe incluído la LIN porque non lle deu a gana a conselleira Etel Vázquez e a hemodiálise non estivo antes en la LIN porque non lle deu a gana ao señor Almuiña porque prometeu que iba a estar aquí para xaneiro do 19, en marzo do 18 dixo que iba a estar para xaneiro do 19 e acaba de aprobarse do cal me alegro en outubro do 20. Moitas gracias. É increíble a facilidade que teñen vostedes para intentar facer do torto dereito, pero será posible. Pero non poden ser un pouquiño máis humildes. Oiga, que, señor Fernández Vázquez, nos documentamos as cousas. Nos documentamos as cousas. Mire, nos presentamos unha moción do transporte metropolitano no ano 15, sendo oposición. Presentamos a moción en setembro do ano 15. Foi das primeiras mocións que presentamos. Eu fun ver a conselleira. Señor Cuíña, tiría que ver a documentación, pero vostede foi na ver e vostede faloulle da área da Ronda Leste, punto. Vale. Non o sei, probablemente digo que eu sei que foi falar con ela. Pero mire, tamén sei que foi falar con ela e non tuvo un debut demasiado brillante con ela. Porque sale do despacho e o primeiro que fai é, pois, igual ca outros, pois colgar, recórdome como hoxe, colgar no Facebook unha tontería que lle avinagrou probablemente a reunión. Acabo de salir donde a conselleira Eltel, moi malas vibracións. Eso colgou usted, algo así, sí, colgou usted que o vin eu, colgou usted. Obviamente, se usted lle vai pedir ali e sale do seu despacho dicíndolle que o que lle dixo, obviamente non hai a mellor predisposición por parte da conselleira. Eu fago o revés, non sei se me sería bo ou malo, pero eu podo asegurar que eu cando chamaba a alguén do PSOE ou do Bloque para que me recibíanme igual que cando era o goberno de Fraga. E cando chama a presidenta da Diputación, de momento, levamos ano e medio e pórtase comigo estupendamente e cólleme sempre. Por lo tanto, tamén terá que facerse o mirar, Sí, pero perdóneme, pero eu non sei logo como fago, pero cólleme o teléfono. Eu non sei o que lle chamei, pero asegurolle que foi sin mala intención. Pero eu podílle chamar calquer cousa, pero mira unha cousa. Pero sabe cal é a diferencia? De que logo porque me colle o teléfono? Porque cando lle pide unha reunión me accede? Perdóname, porque todo o equipo de Touriño e todo o equipo de Quintana me collían o teléfono e iba ali? Perdón, non, porque tiña outra forma de facer as cousas, señor Cuíña. E non é que sea mellor nin peor que a de vostede, é distinta. Eu se vou ali nun insulto, eu non vou ver unha persona de insulto. Olvídese, eu calquer conselleiro, empezando polo presidente Touriño, recibíame sin problema, de hoxe pa mañá. Perdóname, e Quintana comía con el cada ano ou cada 6 meses para falar de temas. E co señor Touriño fun polo menos 2 ou 3 veces a Montepío despachar con el. Eu non podía ter mellor trato, polo tanto, se digo outra cousa, minto. Pero eu creo que sei tratar a xente, creo que eso aprendín a tratar a xente. E desde logo non lle dou nos dentes, non lle dou. Outra cousa é que defenda os meus intereses, porque os intereses, outra cousa é que defenda outros intereses. Vostede
vai ali en plan kamikaze, señor Cuña, sale ali do despacho dela e insulta. Entón, que ocorre? Pois xa non lle dou nada. Hombre, dice, sale dali dicindo, acabo de estar na reunión con Etel Vázquez, a conselleira de tal, moi malas vibracións me dou. Dicir, bueno, a ver, vamos a ver, eu desde logo aseguro unha cousa, que eu se vou ver a presidenta da Diputación e salgo do despacho da presidenta colgando en Facebook, porque arden vos as uñas por colgar cousas en Facebook, dicindo, a verdade é que viñen ver aquí, creo que viñen perder o tempo a Pontevedra. Obviamente, se ela ve eso, pois ao mellor sí que fun perder o tempo. Se non o ve, ao mellor pois non fun perder o tempo. Eu só lle digo que teño outra forma de fazer as cousas e será mellor ou peor que a de vostedes, pero máis efectiva si é. E, señor Vilariño, xa está ben vostede que, de algún xeito, está no seu dereito, pero é o rei do oportunismo, porque vostede, onde cae un rival e quere estar usted. E non é así. Pois sempre o iba a fazer. Oiga, mire, eu poñolle un reto por diante. Eu chamei aos nosos diputados e senadores para que presenten algo pola P53. Aquí só hai nos presupostos para a P9, para a P53, pero Rego dixo para a P9 e para a P53. Espero que Rego tamén, por iniciativa súa, pois presente algo aos presupostos. Cal é o problema? De que o PP probablemente o vote en contra, pero Rego vai nos votar a favor. Esa é a desgracia. Entón, Rego é chave, sí. O PP é chave, non. Entón, luzcas aí, que os nosos diputados sí que o van facer, Eu xa lle digo, porque aquí moito todo para a P9 como a P3, a P53 non fora nada, a P53 no tema do peaxe é unha desgracia. Por lo tanto, aquí os presupostos do Estado poñen un pastón enorme para a P9 e da nos olvídanse completamente. Así que o señor Rego, que ten que votar a favor, que vai votar a favor, estou seguro, pois que lle condicione, que lle cobre unha maquila, polo menos, digo eu. Aí é onde se pode ver a súa forza. Eu a miña vou na utilizar cos diputados nosos. Agora, os diputados nosos non lle van fazer caso, xa lle digo, pero sí que lle vou decir, tanto a Ana Pastor como a cabeza de lista de Pontevedra, a alcaldesa de Marín, como os senadores. E así que vamos a presentar, nese aspecto, algunha enmenda. Así que, fago a ver. Despois, predíqueme co exemplo, non co que diga. Señor Fernández Vázquez, vostede quixo dicir como que se nos ocorreu isto a última hora. Eu teño todo documentado. Mire, terei outros defectos, pero 23 de xullo, 13:30, San Caetano, reunión ca conselleira. Isto é personal, pero eu non teño anotacións, isto guardo no meu despacho, pero pode velo. Mire, prepareille 4, dixenlle, leváballe 4 peticións. 4 peticións. Estoulle falando de xuño do 2019, 23 de xuño do 2019. Fondos FEDER de saneamento e depuración, que a partir de aí encargouse o estudo que agora se fixo e co que vai valer para gastar eses 3,6 millóns de euros. Iso levaba yo do punto primeiro. O Plan Integral de Saneamento e Abastecementos, que é a segunda parte, o que se vai fazer agora do anterior punto. O Plan de Transporte Metropolitano, que habíamos pedido unha moción de junio, fixemos unha moción no 2015, en setembro de 2015. Entón, leváballe esa moción e máis leváballe pedir que movera a ficha para isto que levábamos moitos anos desde esa moción e que era horas. Isto estoulle falando hai case un ano e medio que lle fun para facer desto. Por tanto, non é que se me ocurrir agora. Non, eu teño documentado aquí e deixo yo ver que ainda te quedan anotacións que non quero que se vexan, a usted non me importa deixarlle ver a calquera que son normales, pero non son para salidade pública. Pidinllo o enlace do Zonca Autostrada, que se vai facer agora, era un tema máis comarcal que outra cousa, e a solicitude de subvención ao plan de emerxencia. Iso foi o día 23 de xuño. O día 17 de decembro, volvín con outras cousas, xa estaba feito o plan de saneamento, estaba no elaborando e tal, e, bueno, xa fun con outras cousas, volvínlle a reiterar. Iso o 17 de decembro. E o lunes 19 de outubro pasado, aí ten a mesma historia, pero abondando no resto, pero xa que a explicación como dola. Por lo tanto, teño documentado en 16 meses 3 veces que a conselleira, e aquí está o meu traballo. Eu podo demostralo, eu podo demostralo. Hombre, pois eu creo que sí, honradamente. Creo que sí. O plan de saneamento está en marcha, encargouse un diagnóstico que valeu cerca de máis de 200.000 euros, que está xa feito, e xa se pode ver, por lo tanto, e moitas outras cousas que anduveron para diante. Por lo tanto, oye, non sale todo o que pides, oye, eu pido 5 cousas, ao mellor saleme 3, pero pido 5 cousas. Entrar aos transporte metropolitano. Por lo tanto, non me diga que non me preocupei, sí que me preocupei. Bueno, vale.
como vostede queiran. Eu só lle digo que a min preocúpame, entre outras cousas, porque a nós vai nos supoñer un aforro, sabe? Porque nós estamos gastando, aínda que paguemos un 20% dos maiores de 21 anos, vai nos salir máis barato, porque é para todos, aínda que paguemos o 20% dos maiores de 21 anos, co que aforramos do que temos para o transporte universitario, eu creo que salimos ganando. É dicir, vai ser para todos, e creo que saímos ganando enteiros. Señor Cuña, non teño inconveniente, pero a norma é, interveñen vostedes tal, e eu cerro os debates. Unha cousa, simplemente por alusión, sabe que son o máis breve sempre no pleno, en todas as intervencións, polo tanto, pido esa deferencia. É para disculparme coa conselleira Etel Vázquez, porque teño aquí precisamente a nova dese día, e cando hai que disculparse, hai que disculparse. Leo literalmente de 24 de 9 do ano 15. O meu insulto a Etel Vázquez foi: Rafael Cuña confía en que la Xunta aporte financiación para mejorar la Rolda Leste. Resalta la actitud constructiva de Etel Vázquez, niega que Crespo cerrase un acuerdo por el convenio para tal. Eso foi un moi insulto. Decir que tivo unha actitude constructiva. Tremendo insulto a conselleira. Mire o Facebook dese día, donde puxo: acabo de salir do despacho de Etel Vázquez, malas vibracións. Claro. Hombre, o sea, empresa eso falar ben. Pon que o alcalde que o alcalde de Lalín está dicindo actitude constructiva da conselleira e di que a estou insultando. Son métodos distintos o seu e o meu, eu non lle vou dicir que o seu é mellor o meu é mellor que o seu, simplemente que son distintos. Resaltar a actitude constructiva da conselleira é un insulto. Eu trato que teño cos distintos membros de calquer goberno, sea de calquera color político, son os que son. Pídolle que me conteste, por favor, se decir que resalta a actitude constructiva da conselleira é un insulto. Dígolle que salir do seu despacho e colgar iso facto en Facebook dicindo que acabo de salir dali malas vibracións. É certo. Bueno, vale, como queira. E como non é certo, non é certo. Bueno, seguro que vai ali e que borra. Eu aseguro que o vin. O mellor en outras ocasións puden dicilo de outros conselleiros. Eu aseguro que o vin. E sabe por que non o dixen? Porque lle debía non vamos a polemizar, mire. Porque lle debía un favor a Emilio García Gallego con isto. Mire, non vamos a polemizar sobre esas cuestións. Cada un trata aos conselleiros como quere. Non dis que o medible non é opinable. Escoita, cada un trata aos conselleiros como quere e como lle parece. Mire, eu tratos así e creo que o resultado está aí para ver. A xestión miña ao longo destes anos que as distintas consellerías e con distintos gobernos de colores políticos distintos está aí para ver e podo demostralo. Eu que lle digo, no, perdón, é que non me pode deixar así tal. Eu que lle digo é que cos conselleiros pode ter, por cuestións políticas, outro xeito de pensar de algunhas cousas, sempre educado e nunca amenacei... Está o tema suficientemente debatido, señor Cuña, por favor. E nunca amenacei a un conselleiro con partirlle os dentes. Bueno, veña, xa estamos. Cousa que vostede sí que fixo. Xa estamos. Nunca amenacei a un conselleiro con partirlle os dentes. Vostede sí, a diferencia entre vostede e Maseu é que vostede non lle quitou nada a ningún conselleiro nin a presidenta da Diputación en 4 anos. Nada. Na máis co que lle tocaba por lei. Nada. Por lo tanto, a súa xestión foi totalmente infructuosa. Foi estéril de todo. A xestión do cuatripartito con respecto á Xunta e á Diputación foi estéril. E eu podo entender... Perdón, estou falando eu. Bueno, o CIS, se eu non deixar os terrenos comprados, vostede non hubiera feito absolutamente nada. Que fixo vostede co CIS? O tiro liro. Queres atribuir a paternidade de hemodiálisis? Por favor, a mí non me sea ridículo, se quere. Que é o único que se preocupou de hemodiálisis fomos nós, tanto na oposición. Non minta. Aquí ninguén se intentou atribuir a a paternidade da hemodiálise, sino a colaboración. Do mesmo xeito que pasa co CIS. Vamos a votalo, non perdamos o tempo, que non está o tempo para perdelo, porque eu creo que a realidade é que pódese demostrar. Vamos a votar o votos en contra. Non hai abstencións. A oposición, a favor. O grupo de goberno queda aprobada por maioría. Imos co punto 13. Expediente, moción do Grupo de Goberno para sobre a recollida de plásticos. Ten a palabra Avelino, concelleiro de Rural. Bos días a todos. Bueno, nós hoxe traemos esta moción dada a problemática que o ano pasado, ou este ano nos foi trasladada pola empresa que viña prestando este servicio ao Concello, e é que, como ben saben, neste momento China non leva máis plástico e o precio da recollida incrementouse de 25 euros tonelada a 100 euros tonelada. A partir de aí empezamos a facer este goberno xestións, e sobre todo César puxos en contacto con máis de 16 empresas que
que se dedican a tratar este tipo de residuos e a baraxar diferentes opcións e atopámonos con que só a empresa que prestaba este servicio pois era a única que estaba disposta a seguirlo prestando, xa que as outras empresas pois non querían seguir prestando. Nós tiñamos claro que este servicio tiña que continuar, entón o que xa anunciamos nun primeiro momento foi que este ano o Concello de Lalín iba a facer a recollida como a sempre, que é a que está facendo neste momento, e pagando nós o total do importe, e que estábamos baraxando pois varias opcións. Nestas opcións que baraxamos, démonos de conta que cada concello pois facía un pouco o que iba conveniendo, o que iba acordando cos gandeiros ou o que entendían que era mellor. Por iso nós traemos esta moción. Creemos que é un papel que ten que asumir a Xunta de Galicia, que ten que se facer cargo e facer norma de como se debe facer a recollida dos plásticos agrícolas nos concellos, plásticos agrícolas que inclúen tamén pois, non só os dos silos, senón que invernaderos e todos os plásticos que se producen do que é a horta, porque ven sendo o mismo material. Entón, nós o que solicitamos con esta moción é que pois, a Xunta de Galicia faga unha norma clara e nós entendemos que esa normativa debe ser que as empresas fabricadoras dese plástico deben ser as que se fagan cargo unha vez deixa de ter vida útil, como se fai con outro tipo de plásticos. Entre medias, pois, como ben é certo e non se vai a negar, baraxamos pois, varias opcións, como poden ser a opción de concellos como o de Castro Verde ou Pol, que son eminentemente gandeiros, que decidiron cobrar. Nós eso falámoslo coas cooperativas, pero sempre foi unha opción que estuvo aí encima da mesa, como estuveron outras opcións, que sería, por exemplo, tamén seguir sufragando nós todo o gasto que supoñerá o incremento do precio da recollida dos plásticos ou o dictamen dunha norma única e que se fagan cargo as empresas que o comercializan, que creemos nós que ese é o que se debe facer. Porque é evidente que nós pois queremos seguir tendo ese compromiso e queremos que se siga facendo un traballo pois que xordeu no seu momento e que foi moi bo ou moi notorio, pasando de 80.000 toneladas que se recolleron ao principio a 138.000 toneladas que se recolleron noutros momentos, ou como ano pasado que se cerrou o ano superando chegando ás 250.000 toneladas de plástico que se xera no noso concello. Entón, pois, a nosa postura, xa remato, é que creemos que, por iso tenemos a moción, creemos que é un tema de importancia e a nosa postura é que a Xunta de Galicia debe dictaminar unha norma clara sobre o uso dos plásticos agrícolas para todos os concellos de Galicia e non cada concello pois, que tome unha opción segundo o seu criterio ou segundo a súa cantidade de plásticos, porque non é o mesmo un concello como o de Lalín ou o Concello da Estrada, que a nivel de habitantes e orzamento son similares e, en canto á carga gandeira, pois nada teñen que ver un concello de Lalín co Concello da Estrada, que é ínfula a ganadería que ten. Entón, esa é a nosa proposta. Pola miña parte, pois nada máis. Moitas gracias. Turno polo Bloque Nacionalista Galego. A ver, é que de verdade que parece unha broma que traiades este mes esta proposta, non? E por que unha broma? Porque, home, despois do ridículo absoluto que fixechedes anunciando que iba a dispoñer unha nova taxa pola recollida dos plásticos, pois, e todo o que aconteceu. Eu teño claro, xa digo que a mí nunca me importou se vos levades mal ou ben no goberno o que hai que valorar e se facedes ou non xestión. Pero que, desde logo, o se traillas isto aquí é máis que evidente, vamos, que tedes problemas no vosso seno e porque, vamos, que teñas que defender isto, menudo papelón, porque, claro, podes vestilo como queiras, como poidas, mellor que como queiras, como poidas, eu entendo o papel, non vou facer moita sangre, porque eu creo que xa é moita evidencia. Pero, home, só unha cousa, non? A ver, vos non baralláchedes varias opcións e entre elas a de cobrar. Non, vos anunciáchedes que ibades cobrar. Son cousas, vamos, moi distintas. Vos anunciáchedes aos medios de comunicación que ibades cobrar. Dichedes vos conta que, claro, a xente botouse a Dios en breve espacio e llegou o comandante e mandou parar, non? Eso era
foi literal, non? Incluso en persoa. Por lo tanto, isto é a cuestión que aconteceu. A min tamén me gustaría que non abriron a boca e que os presidentes das cooperativas que apoiaron esa medida se pronunciaran tamén, non? Porque a min, cando menos, pareceume moi sorprendente ver a presidentes de cooperativas apoiando que lle suban as tasas e que fan unha nova tasa ao sector que representan, non? Admito que é algo que me fixo moi curioso, que depois os deixache destirados na rectificación, quedaron ali tirados, quedaron como carallo, non? E ali quedaron, pero, bueno, vexo que non lles importa que lle fagades esas cuestións, entón, cada un leva o lle doen as cousas según o seu grado de, bueno, o listón que teña para o mesmo, non? Por lo tanto, home, eu, efectivamente, creo que non pode haberse valeiro e tal, pero eu creo que debíades explicar o que aconteceu, porque es que aquí non lle botedes a culpa á oposición. Aquí anunciachedes algo e no día seguinte seichedes rectificando, non? Cando busqueu a de Dios encima, non? Entón, iso que debíades aclarar, pero a saída e a fuxida cara non sei onde non é esta, non? Do que fixéchedes. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Pois moitas gracias. Bueno, pois eu creo que a exposición de Avelino xa termina mal na súa defensa. Non sei se a cantidad de plástico que lle asinala a línea é de todo España ou é de todo Galicia, ou a mellor é que soñas cos plásticos, non sei, iso tamén pode ser. Porque metervos nun berenjenal, que supoño que nadie vos mandou meter, pero metervos nun berenjenal. Porque, claro, vos, mentres toca o voso, non tedes ningún problema. Aí non se tocan os salarios, non se toca nada, non hai nada de nada. Ahora, tan pronto o Concello ten que facer un servicio que afecta a unha boa parte da poboación no rural, que ademais está facendo unha boa xestión dos plásticos. Todo o mundo se xunta os seus plásticos, todo o mundo prepara os seus plásticos e todo o día, no día que lle dicen, leva os plásticos ao seu punto de recollida. Perfectamente, hai que velo. Pero, claro, como alguén lle dixo, isto súbenos o presupuesto, e entón rapidamente se poñen manos a la obra, e como fan? Bueno, pois, poñenlle unha tasa ao 80% das explotacións máis pequenas para que paguen a tasa das 20% das explotacións máis grandes. O mar vello estilo da política económica do Partido Popular. Sempre o fixestes así, sempre. Entón, claro, cando a xente que vos vota a vos ve que teñen co seu costo dos plásticos no mercado libre é de 9, 10, 12, 15 euros e vos lles poñer unha tasa de 30, votanos a Dios, normal. A xente tamén por riba desas cousas non pasa. Entón, lexos non sei, de disculparse, de o que sea, vides cunha nova proposta. Unha nova proposta que non é outra, máis que escabullir o Concello. O Concello non ten nada que ver nesto, o Concello non pode aportar nada, o Concello non pode facer nada, e pídese ás empresas dos plásticos que efectivamente xestionan o gasto que pode ter, de feito vai ter. Que significa, Avelino? Que ti sabes perfectamente, igual que a mí. Significa que os plásticos van a valer o doble e van a pagar os gandeiros. Os gandeiros solo non. O jubilado que ten un invernadero, é dicir, todo o mundo. Estas son as vosas ocurrencias, por iso que non traballades as cousas, porque se as traballarades non facías isto, que fixeches, e planteamos unha cuestión en condicións. E non andarse botándolle a culpa a China, e que China, que o outro, que sube, que non sei que, non sei quanto, porque esa non é a realidade. E claro, vícheste na situación de que ademais, bueno, eu creo que o fixaches moi mal de principio, porque ti debías conocer mellor o mundo rural, e xa vexo que tampouco o conoces, pero claro, o primo de Zumosol dixeche aquí hai que preparar urgentemente porque metemos a pata ás 7 da tarde, reconoce que metedes a pata e urgentemente, bueno, pois ti faz esta proposta que xa te digo que non hai por onde collela porque non é máis que plantear á Xunta que faga unha lei e esa lei que leve consigo implícito que os plásticos, os que xestionan os plásticos, van pagar os residuos. E entón o Concello de Lalín, que vai a facer? Queres cabullir o bulto? Queres cabullir a súa xestión? Queres cabullir o presupuesto destinado a isto? Hombre,
como mínimo, eu creo que estas cousas hai que falalas e falalas con rigor, non como está facendo. Moitas gracias. Señor Cuña, se efectivamente ten que salir ás 3:30, por favor, apuramos todos o máximo que poidamos, porque tamén sería bo terminar o pleno ás 3:30, porque senón ás 5 temos reunión. Entón, eu pido vos a todos a máxima brevedade posible, estamos dicindo repetidas as mesmas cousas moitas veces, entonces eu pediríavos a máxima brevedade. Repetides a segunda do plural, ao mellor había que utilizar a primeira do plural, porque vostede tamén repite algunha vez algunhas cousas, non? Ben, ao que vou. Señor Souto e señor Crespo, leo, la LIN cobrará desde el próximo año 30 euros por la retirada de plásticos agrícolas. Pagará la tasa de las granjas con más de 10 vacas, la campaña arrancará a fin de mes. Eu vendían como un grande logro, non? Estaba vostede presente, estaba tamén César, o día que baixaban os presidentes das cooperativas por esa escalera, estiven aquí falando con eles no hall do Concello, sabe que digo a verdade. Esa os notei raros, non? A verdade é que os notei raros, dixe, pero que vos pasou, a que viñeche, de so típico tal, bueno, temos aí un acordo co tema dos plásticos e tal, xa verás como é e tal. Dixe, bueno, vale, de acordo. Faltaba concretar un poquinho máis o que pasou, non? Despois, cando me entero desta circunstancia, pois, home, mire, en política todos metemos a pata, eu primeiro, non? Pero eu creo que hai que medir ben este tipo de circunstancias. O que non pode é, públicamente, anunciar un acordo, como se fose un gran acordo, cos presidentes das cooperativas, dunha nova tasa para os gandeiros, que xa bastante asfixiados están, e vostede debería saber, estou convencido que o sabe, esta circunstancia, e ás poucas horas, ao ver a reacción de socios das cooperativas que me constan que, como dirían en termos coloquiais algúns, subían polas paredes con esta circunstancia, que o señor Crespo anuncie que o cálculo estivo mal feito, é dicir, que xestionaron mal esta situación e que, polo tanto, iba a facer xestións coa Consellería para intentar que Medio Ambiente subvencionase a cuestión dos plásticos. Cuestión coa que Compromiso está absolutamente de acordo. Quero dicir, nós queremos votar a favor desta moción e que a Xunta de Galicia asuma esta xestión. O que sí, como oposición, temos que decir que non é normal que se anuncie unha nova tasa para os gandeiros, que a propoñan os presidentes das cooperativas, que en teoría os presidentes das cooperativas o acepten, que non acepte sexan os asociados das cooperativas, empezamos o proceso inversa, que os presidentes das cooperativas digan imos ter lío, que a vostede lle digan imos ter lío, e que vostede traslade á alcaldía que imos ter lío e que acabe en nada. É unha chapuza en termos políticos como xestionaron vostedes esta situación. E nós, insisto que dende Compromiso temos intención de votar a favor, o que imos introducir unha engádega bastante sinxela para que se vexa o compromiso que ten o goberno actual co rural ao que pretendía subir os impostos e as tasas, e isto xa non o van poder negar, unha engádega que diga, xa me dirán se aceptan ou non, que o goberno de Lalín durante este mandato comprométese a non subir as tasas nin os impostos ás explotacións gandeiras do Concello de Lalín. Se vostedes aceptan unha engádega, eu creo que é básica, nós votaremos a favor, senón absterémonos, pero esta, dende logo, foi unha grave chapuza de xestión, cando menos política, e que deixou os pés dos cabalos os presidentes das cooperativas que tiveron algún deles serios problemas con os seus asociados por culpa de non saber xestionar, cando menos, a información dun tema que tiña que ser bastante sinxelo de xestionar en termos políticos, nada máis. Abelino, te a palabra. Valora a ti se xe parece a engádega de Compromiso ou non. O que vostede como concelleiro delegado decida, a min tamén me vale. Vale. Bueno, pois, pola miña parte, primeiro decir que non vai ninguén a negar pois o que no seu momento pois saliu na prensa. Ben é certo que, como lle estou dicindo, pois houve, o mellor, un error pola nosa parte, pero o que se estaba facendo eran diferentes valoracións. Como ben vostede di, topou os presidentes das cooperativas, o cal faltaba un presidente que non veu a reunión por algún motivo que saberá, pero pola nosa parte, pois, eso, estábamos baraxando varias medidas, falamos desa tasa que entendíamos que, sendo realistas, tampouco era unha cousa que supoñera excesivamente un costo que non puderan asumir as explotacións, sendo realistas,
pero, evidentemente, nós pois, pensamos que, ao final, decantámonos pola decisión de que quen ten que tomar orden e mando neste tema é a Xunta e non que cada Concello de Galicia pois faga un pouco o que lle parezca. Respecto á angada que fai compromiso... A breve o que poida, señor concelleiro. Respecto á angada que fai compromiso, pois, por suposto que ya vamos a aceptar, imos aceptar esa engada que nos fan, e logo, respecto ao que decía o señor Vilariño, o que lle podo decir é que especialmente a relación con, se iba por aí, a relación con César e máis miña é extraordinaria, hasta o punto de que máis xa que compañeros de traballo, pois xa somos amigos, e logo decir que o noso compromiso co medio ambiente, señor Santalla, pois é evidente, con todo o traballo que se leva feito durante este ano, e se queren recórdolle, pois, que no que vai de mandato, pois aquí César leva feito máis de 188 notificacións e visitas a fincas para que se limpien, e levamos máis de 28 vertedoiros recollidos no Concello de Lalín, e esas pois son as políticas que estuvamos facendo. E tamén chama a atención que se me diga que non coñezco o rural, poderei acertar nalgúnas cousas ou noutras non, pero de momento en Madrid non nacín, levo toda a vida nacín, vivín e criei-me gracias ao rural e gracias ás vacas. Nada máis pola miña parte. Moitas gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego? Non. Turno para SOE? Gracias. Turno para compromiso. Señor Souto, eu agradezcolle, porque é un xesto de humildade que vostede recoñeza que erraron en esta xestión. Entón, a mí, se vostede recoñece eso, perfecto. Asumo que un erro pode cometer absolutamente calquera. Despois, recalcar do señor secretario que hai unha engádega que o Partido Popular debía aceptar, que se reflicta, lóxicamente, se é posible, señor presidente do Pleno, na acta do Pleno, supoño que hai que votar a engádega, non? Que a engádega é que o grupo de goberno, o goberno de Lalín, comprométese a non subir as tasas dos impostos ás explotacións gandeiras durante este mandato. Foi o que quedamos, non? Despois dicirlles tamén que todos fixemos máis ou menos igual, non? Nas preguntas e respostas dos plenos, facíamolo nós, facíamolo vostedes tamén, nos preguntamos se considera que se equivocaron a anunciar un acordo cos presidentes das cooperativas gandeiras para despois establecer unha... Ciñas o tema, por favor, non me diga que quere marchar ás 3:30 para defender a súa moción e marchar e sin que queden sin defender as outras. Se nos vamos a reducir tempo, reducímolo todos. Perdón, pero eu estou ciñéndome exactamente... Iso que se aceptaba, se non quere, pois non lle aceptamos, xa está, como queira, porque está aí, vamos a ver, díxeme que ás 3:30 que ten que marchar. Falta a mitad do pleno... A ver, tranquilícese, porque non estou dicindo nada malo en este caso. No, pero non é que non estea dicindo nada malo, eu pido que abreve, por favor. Eu que abreve? Claro. Eu son moi extenso habitualmente. Bueno, abrevio, fin do tema, moitas gracias. Moitas gracias. É que de verdade, que me diga a min... Moitas gracias. Que mo diga a min... Moitas grazas. Moitas gracias. Señor Vilariño, nós facemos as cousas con sentido. E asegurolle que César, que querías intervir, pero eu creo que non... Podeches defender ti a moción. A ver, intervén. Personal miña, que asumo toda a responsabilidade, lóxicamente estaba nun mal momento, esa nota de prensa non era para salir así, era para sair de outra maneira, que se estudiaría, pero que non é normal, que nós os gandeiros que non íbamos a cobrar o plástico a recollida, porque está aí, que non se iba a cobrar a recollida, está ben constado, e que a estudiar ese tema das próximas recollidas, pois queríamos que estudiálo, que non era xa.
Iso hai que darlle moitas voltas e vostedes saben, non é, vamos a cobrarlle máis aos gandeiros, non. Habría que darlle voltas, pero esta recollida que conste que é gratuita. César, moitas gracias. Moitas gracias. Señor Santalla, cando se chaman as cooperativas para unha reunión, non se di que ven un e despois en plan zorro non exista a mesma. Que mire, aquí de zorrería andamos xustos todos e listos todos. Somos listos bastantes. No. Mire, que eu os perros vellos conozcos, pero que eu son un perro vello como a vostede. Sí. Vostede dixo a Abelino que viña a reunión e logo non veu. Vostede dixo a Abelino, confirmoulle que viña a reunión e por non veu. Bueno, pois non se preocupe, nós tomamos nota. Non se preocupe. Sí. Por fíome máis da palabra de Abelino de noite que a de vostede de día. Sí. Quéreme dicir que non chamaron a súa cooperativa para vir á reunión? É porque non mandou a ninguén. Sí, estaba ensilando. Que eu me vou tragar eso. É igual, mire. É actitude. Perdóneme. É actitude. E o señor César fixo máis polo medio ambiente en 18 meses que fixeron vostedes en 4 anos. César fixo máis polo medio ambiente en 16 meses que a vostedes en 4 anos. Vamos a votar a moción. Votos... A 14 non, eu son Non sei como a podes incorporar. Sí, vótase a emenda. A ver, hai que votar a engádega, hai que votar primeiro a engádega e despois votar a moción. A ver, pero a engádega como queda? Porque é in boche. Pero por que non traes unha moción para o próximo pleno e votámola? A ver, eu creo que temos un acordo dunha cousa bastante básica en boche. É simplemente o goberno de Lalín comprométese a non subir as tasas nin os impostos ás explotacións gandeiras durante este mandato. As explotacións gandeiras que, mire, vamos a ver, non quere xogar con trampa. Eu non o fixen con trampa. Comprométese a non cobrar un solo euro pola recollida de plásticos ás granxas, vale? De acordo. Veña, de acordo. O sea, suba a auga, resulta que se collen auga, resulta que non é... Joder, non trampes. Non, de verdad que non pretendía... Pois vamos a ver, comprometémonos a non cobrar un euro en recollida de plásticos aos gandeiros. Punto. Vale, con esa engádega. Vamos a votalo. Votos en contra. Non hai abstencións. Non hai... A favor. Apróbase por unanimidade. Punto 14. Expediente, moción conxunta de Compromiso por Galicia e PSOE solicitando a adopción dunha serie de medidas para paliar os seus efectos na economía local. Quen defende esa moción primeiro? Román. Ten a palabra Román Santalla. Silado, algúns temos que dedicarlle ás explotacións e a veces quen queda de vir á reunión, se non ven, e é por motivo justificado, pois supoño que non pasará nada, que usted leva faltada moitas. Así que, o que sí está claro, que lle quede ben claro ao señor Abelino e a vostede, que nós non íbamos a apoiar eso queda ben claro. Pero estamos falando dun tema que creo que é moi serio na situación na que nos atopamos agora mesmo. Unha situación de auténtica calamidade por a situación que se vive no aspecto da saúde, pero tamén de auténtica calamidade na situación que se vive na parte económica, sobre todo de quen máis está padecendo esta crisis, que non son outros máis que a restauración, os bares, os comercios, os pequenos negocios, as perruquerías, o mundo do ocio, da cultura. É dicir, eu creo que todos esos sectores económicos que teñen unha importancia grande aquí no noso Concello, en estes momentos están pasando unha das situacións máis graves da súa historia. Mire, o feito de que este todo parado, tal como está ahora mesmo, que haxa por menos movimento na restauración, posiblemente tamén por unha mala política en este aspecto
da propia Xunta de Galicia que non acaba de aclararse no seu funcionamento como fai sempre. Desde o momento que non lle dá botadas culpas a Madrid, a Xunta de Galicia sempre ten aí un problema. Se ao mellor fose máis claro, por exemplo, nos horarios, hai que tomar unha decisión neste aspecto, pois hai que tomar unha decisión. Pero o feito de que en la liña a restauración non se mova, paraliza tamén o resto todo. Paraliza pois os actos lúdicos, paraliza pois os actos incluso festivos dentro das propias familias, xa que vou dicir do tema das festas e todo eso. Entón, a situación en termos económicos é absolutamente crítica. Por iso que eu vou expoñer unha parte e logo o compromiso e o señor Cuíña seguramente farán o resto, pero incluso empezando tamén, se me permite, señor Crespo, facendo un pouco de autocrítica no sentido de que, ben é verdad que o pudemos haber comentado co grupo do goberno con anticipación, pero... Que morro Sí, ten. sí. Que pasa, señor Crespo? Pero usted Que pensa morro ten. usted pensa que todos teñen morro como ten usted, porque usted o único que fixo toda a vida foi vivir da política, pero eu non son así, hombre. É que é así. E vostede de que Estou viveu? no uso da palabra... Vostede de que viveu? Usted como se atreve a decirme a min isto? Pero usted A moita honra, eu vivín da política a moita honra. Usted ten que respetar a Eu vivín quen da fala. política a moita honra como a vostede dos sindicatos. Como a moita honra? Eu vivín da política a moita honra como a vostede dos sindicatos. Que ten de malo? Non traballei en política? Traballei en política, vivín da política, sí, señor. Entonces non lle veña dicindo Eu aos Pau de outros... Lalín quixo que fora moitos anos alcalde, punto. Non lle veña dicindo aos outros que temos moito morro, porque non é así. Home, que vostede me diga, que vostede queira dicirme, a ver, se somos sensatos, Román, a ver, que aquí conocémonos todos, podemos xogar a política, podemos xogar, que me diga que ao mellor lamentamos non lle haber dito ao grupo de goberno. Acaso eu non vos dixen a vos? Pero non lamentamos haber dito ao grupo de goberno, estou dicindo que estamos facendo autocrítica. Estou dicindo que usted non sabe facer. Porque usted, no único que fixo na vida é ter autoritarismo e ben se ve co que está facendo coa oposición, que xa yo recordarei, señor Crespo, non agora aquí, pero noutro momento xa yo recordarei. Pero déxeme seguir, se fai o favor, ca exposición. Porque, mire, a min o único que me interesa en estes momentos son os problemas da xente e o meu grupo. O único. E usted, como sempre, intenta despistar. Porque, claro, non o fixo usted primeiro, e entonces intenta despistar. Pero non se vai a poder librar de axudar a xente, señor Crespo, porque os presupuestos en estes momentos tenos porque lle viñeron do Goberno do Estado. Xa que usted fala tanto do Goberno do Estado que lle falta, vou dicir unha cousa, mire, xa que se puxo así nese plan. Sabe usted canto cobra a Xunta do imposto do gasoil? Sabio, pero non o quere dicir. Casi 5 céntimos. O sea, que a subida do gasoil, que usted tamén dicía que tiña moito morro o Estado, sabe que na leva? O Goberno da Xunta de Galicia, que aplaudo cas orellas, 5 céntimos, señor Crespo, 4,8 céntimos, 60 millóns de euros que van ás alforxas dos presupuestos do Goberno da Xunta de Galicia. Así que, cando fale do gasoil, tamén sepa un pouquiño do que fala, porque a usted parece que sabe todo e resulta que todo parece que ainda non o sabe. Bueno, estábamos falando de que é necesario para afrontar a situación de calamidade que en estes momentos está vivindo a veciñanza de Lalín, sobre todo os que teñen negocios, e hai que baixarlle, nós plantexamos baixarlle o IBI ata o máximo permitido que entendemos que vai a ser o 95%. Mire, xa o fixo un goberno parecido ao do seu, que é o de Madrid, polo menos do mesmo signo é. Así que xa tomou esta medida. E no caso, lóxicamente, de que quen teña en estes momentos o negocio, quen exerza a función de manter o negocio, non sea o titular, lóxicamente, habrá que dar a quen este exercendo en estes momentos a xestión de negocio. Estamos plantexando tamén, señor Crespo, unha axuda de al menos de 40 euros para todas as veciñas e veciños de Lalín de maiores de 40 anos, porque con elo podemos impulsar o que últimamente está tamén collendo tanta forza, que son os mercados de proximidade e incluso os mercados circulares. Todos os países e todas as comunidades autónomas e en moitos sitios, escoitei outro día o propio presidente Macron tamén falando desto, é unha forma importante para mover a economía na nosa vila, porque todo ese presupuesto hai que gastalo no comercio da nosa vila, no comercio, na restauración, etcétera, etcétera. E, desde logo, seguro que ao mellor non é
o seu arranxo total, pero, desde logo, é un balón de oxígeno moi importante para ir, al menos, intentando salvar a difícil situación económica que en estes momentos está vivindo. Lóxicamente, todo o tema das tasas que ustedes xa viñan co plantexamento de non, al menos de non esperar a que nos lle explicáramos este tema, porque xa vimos que as taxas non é que as subiran, que as manteñen, pero que está pedindo a xente, señor Crespo, e iso yo podo asegurar, whatsappeando incluso agora fai un ratiño con moita xente de negocios aquí en Lalín, é que están pedindo que lle retiren as tasas da agua, que lle retiren as tasas do recollido do lixo, etc. E non quero estenderme máis porque, lóxicamente, compartimos esta moción, o cal tamén temos que dicir dos socialistas que estamos tamén certamente agradecidos a Compromiso por Galicia, no sentido de que entendemos que é a maneira de intentar arreglar os problemas da xente, que é colaborando, como nós fixemos con vostede, cando vostede nos pideu que colaboráramos nas anteriores axudas que, por certo, non chegaron a todo o mundo que queríamos que chegaran, pero tamén plantexándolle de que a disposición a poder tamén traballar xuntos co Goberno, que vai ser quen ten que poñelas en marcha, e por iso eu falaba antes da autocrítica. Por iso non entendo como usted me pode facer unha mueca da maneira que me fixo. Eu a vostede non lle faría, porque se algo aprendí na vida é un pouquillo de educación. A usted parece que despois de tantos anos de estar nada máis que na política non aprendeu, señor Crespo. Moitas gracias, señor Santalla. Ten a palabra a Compromiso. Activan o micrófono, por favor. Sí, moitas gracias. Moi ben, primeiro agradecer aos compañeros do Partido Socialista que tivesen a ben presentar con nos esta moción. Miren, a situación dos sectores da hostelería, basicamente do comercio de Lalín, eu considero que é dramática. Non é o que me transmiten moitos deles. Eu entendo que calquera que este no goberno, evidentemente, o primeiro que pretende é traballar para que axudar a estes sectores, non teña máis mínima dúbida de que o Goberno de Lalín neste momento está o facendo. E a situación é moi complicada. Temos por diante unha campaña de Nadal que ten malas perspectivas desde un punto de vista sanitario, polo tanto tamén seguramente desde un punto de vista comercial. Un motor económico tan importante como é todo relacionado co cocido de Lalín, eu creo que este ano ten unha situación bastante complicada. Aí estaremos tamén Compromiso dispostos a axudar na medida das nosas posibilidades, porque creemos que ten que ser un traballo de todas e todos. O Concello de Lalín, como dixo o compañeiro do BNG, Paco, cando se estivo falando das ordenanzas, está en un momento económico excepcional. Cada un ten que defender a súa xestión. Antes dixo o rexidor, eu creo que de un xeito políticamente entendible, pero descriptivamente injusto, que Teresa Varela fora a peor concelleira de Facenda da historia de Lalín. Os datos din o contrario, de que foi, sen dúbida, a mellor concelleira de Facenda da historia de Lalín, e tamén a colaboración, porque tamén tiñan parte en esta cuestión do actual edil do BNG. E podemos presentar unha folla de ruta na cal o Concello de Lalín está probablemente na mellor situación económica en canto a solvencia da súa historia. Isto é así. Gustalle o señor rexidor decir, eu non son moi amigo dos refráns que queren comellos a carne e non nos deixan nin os osos. Eu creo que é algo así. Isto é a circunstancia un pouco que estou vendo. Miren, hai unha cuestión que se chama equilibrio orzamentario, e eu nunca pediría unha serie de medidas se non vai avaliadas por informes, cando menos da interventora, de que sexan posible en este momento. Nos pedimos a exención de tasas como a luz, como a auga, e como tamén os sumidoiros, e a revisión da tasa de terrazas, porque creemos que en este momento é posible. Vostedes nas ordenanzas en este momento decidiron aplicar o IPC, dicindo a tenente de alcalde que se estaba facendo un esforzo importante por parte do Goberno de Lalín. Mire, se algo non está facendo o Goberno de Lalín en este caso é un esforzo, porque o que está pedindo é para o ano 2021. E estamos, a señora concelleira de Comercio, que ten na súa vida privada, que ten o meu máximo respeto, un comercio, algún máis, señor Nardo Seijas, que ten outro comercio, a señora concelleira tamén de Acción Cidadana, que tamén teñen outro comercio, saben perfectísimamente
o que está pasando en Lalín e que moitos negocios valles costar máis ter que levantar a verxa que tela pechada. Por iso creo que témonos que volcar en este momento. E por iso perdimos este esforzo fiscal ao Concello de Lalín. Eu, claro, saben que son, o señor Rexidor sabe que son moi ávido de ver debates parlamentarios, que me atraen especialmente, aínda que o nivel está como está, pero estou vendo como en outros concellos similares, como en Forcarei, como en Silleda, en outros sitios, están vostedes pedindo ao Partido Popular a baixada de tasas, cousa que se negan a facer en Lalín. Estou vendo como vostedes, dende as tribunas dos parlamentos, están falando poñen autores economistas recoñecidos da historia como grande exemplo do Partido Popular. Falan de Hayek, que é o economista de cabeceira de Pedro Puy, por exemplo. Falan de von Mises, da escola da austríaca. Von Mises era o alcume que utilizaba o noso querido Xulís Ucasas para escribir os seus artigos. Falan de Popper, dun das súas referencias políticas, señor Crespo, como era Romai Beccaria, ou como é Romai Beccaria. E claro, despois, cando chegan a acción de goberno, vostedes non teñen, cando menos, a sensibilidade de tomar medidas que seguramente lles deixen de facer outro tipo de cuestións que vostedes queren facer na súa xestión política, e iso é lexítimo. E está claro que se sacamos dun lado, se metemos en un lado, temos que sacar de outro. Pero eu creo que a situación é tan dramática que no ano 21 hai que tomar algún tipo de medida fiscal que favorezca cando menos os comercios, por pouco que sexa. O plan Lalín por vir, no que todos participamos, foi exemplar, serviu para tapar buratos, pero, dende logo, non é un escenario onde haxa unha estrategia clara comercial na que penso que todos deberíamos ir na man para intentar, na medida posible, salvagardar dous sectores decisivos da economía de Lalín, como é o comercio e a hostelería. E eu pídolles sensibilidade en esta cuestión, que creo que é moi importante. Tamén levamos outras medidas como o tema de subvencionar a adquisición de materiales de desinfección, estamos vendo que son cousas absolutamente necesarias. E despois hai unha cousa que, claro, eu ao principio tiña as miñas dúbidas de que pudese ser axeitada ou non dende un punto de vista administrativo, que é o que eu chamei a axuda esta famosa dos 40 euros para todos aqueles maiores de 18 anos. No Concello de Lalín, nas últimas eleccións en números redondos, puideron votar 16.000 persoas, co cal hai 16.000 persoas que poderían acceder a esta axuda. Unha axuda que se está facendo en o Concello de Cangas, unha axuda que se está facendo, cada unha cos seus matices, no Concello de Carballo, e unha axuda que se está facendo cos seus matices tamén no Concello de Monforte de Lemos, e que pasou por todos os filtros de Secretaría de Intervención, según me dixeron algúns responsables políticos de aqueles concellos. Pero que non é porque algunha persona me decía, hombre, é que 40 euros solo a mellor non axuda moito. Non, mire, desde un punto de vista de circulación da economía, hai moitas teorías, Hume, Locke, que falan desto dende o século XVIII, é o que estamos falando de poñer en circulación en Lalín cando menos 650.000 euros. Cando menos. Alguna persoa, decíame algunha comerciante da ED, precisamente, home, é que esta tarxeta non estamos a favor porque van comprar, por exemplo, unha sudadera e pagan con eses 40 euros, pero mellor a sudadera de 60, pagan 40 máis 20. É dicir, estás axudando a activar a economía do pobo. E está funcionando ben en outros lados. E tamén pedirlles, tanto a presidencia da EDE, a que respeto, como a presidencia do Pleno, señor alcalde, que, home, polo menos que cambien un pouquiño a súa resposta para que non parezca que están poñendo de acordo para contestarlle ao edil de Compromiso, non? Porque na reunión que tiven coa EDE é certo que o señor Lamas decía que eso só iba a servir para beneficiar a determinado tipo de comercios, mentres as responsables de comercio da EDE decíanme que lles gustaba a idea e que estaban a favor. E claro, é como se lle digo eu ao presidente da EDE que os 50 e pico mil euros que van agora que tamén só van a beneficiar únicamente a comercios da EDE. Podemos utilizar todos a mesma regla de tres. E o que digo é que o esforzo que ten que facer, o que eu faría sendo alcalde, ou presidindo unha corporación, para poñer en circulación cando menos 650.000 euros, vai a beneficiar absolutamente a todos os sectores. E pido ao Goberno de Lalín sensibilidade. Moitas gracias. Moitas gracias para a o Bloque Nacionalista Galego. Sí. Bueno, eu vaya por diante que imos apoiar, máis que a moción en sí, o que imos apoiar é o espírito da proposta,
porque, sobre todo, eu valoro moito que as cousas o levan consigo o traballo, non? Cando se propoñen, e, sobre todo, máis ou menos afortunadas, levan consigo un afán de mellorar ou de introducir melloras, non? Por que digo isto? Porque, evidentemente, nos non concordamos con cousas que hai na moción, é máis que evidente, pero sí coa filosofía que eu lle dicía no punto das ordenanzas, cando, nos de BNG, pero que de verdade eu comento, agardábamos que hoxe este goberno, nas comisións informativas, propuxera, xa non digo que houbera consenso, xa non vou por aí, pero cando menos que houbera unha proposta mínimamente, xa tampouco digo ambiciosa, fíxese, pero mínimamente dirixida a apoiar os veciños e veciñas. E lonxe disto, pois nada, os veciños e veciñas de Lalín saben que para o vindeiro ano van ter exactamente a mesma carga impositiva cando a realidade é sustancialmente distinta, non? E isto é o triste deste pleno, non? Eu supoño que vostedes, dormirán igual de ben que calquera de nós, pero eu penso que algúns de vostedes hoxe neste debate están terriblemente incómodos, ou quero pensalo, non o penso, quero pensalo, porque traer isto aquí sin aplicar ningunha mellora para os nosos veciños neste momento é terrible, non? E yo di alguén que formou parte dun goberno que en tempos vos fixe unha rebaixa importantísima de impostos, non? Por lo tanto, a xente que falamos do anterior goberno sí que estamos, desde logo, moi legitimados para dar este debate. E non, sobre todo, por iso digo que podemos ter distintas visións. Nós temos unha visión profundamente de esquerdas no sentido de querer nunha política fiscal distributiva máis equitativa e que, desde logo, que non se trata todo o mundo por igual, non? Porque entendemos que a Administración ten que facer, desde logo, de parapeto e ten que darlle cobertura a quen o precisa, non a quen, desde logo, saca as plusvalías ou está en mellor circunstancia que o resto, non? Por lo tanto, eso sí que é importante, gravar a quen pode e, desde logo, axudar a quen o precisa. E é unha filosofía que eu creo que temos que empezar a adotar nesta casa, a de socializar, desde logo, as perdas e non a de, obviamente, acaparar as ganancias como unha minoría sempre fai no máis puro estilo do capitalismo neoliberal que vostedes representan a perfección. E digo isto porque, hai cuestións, eu xa o teño dito, non? Por exemplo, no tema do IBI. Políticamente será moi vendible decir que, e nós o fixemos, e eu teño dito varias veces, e eu creo que era o momento de corrixir eso, que lle bonificamos o IBI o 95% das explotacións, cando non é certo eso, ademais, porque depende onde estén ubicadas. Pero, eu creo que o 95%, alguén que ten unha macroexplotación, pois non precisa, nin desde logo ético que se lle bonifique, por exemplo. Eu creo que hai que tratalo todo no seu conxunto e que eso sexa así. O tema do IBI, podemos acollernos a iso. Eu insisto, eu non lle vexo ningún sentido, aparte de que non lle vexo ningún encaixe, que se poda... que non ten un imposto non lle podemos bonificar. Se eu son un autónomo que estou alugado, a min non me corresponde, porque como non vou pagar o IBI, non me corresponde que me den ningunha bonificación sobre o mesmo. Outra cousa serían axudas, que eu entendo que é a proposta, que vai en contraposición, pero iso xa estamos falando de líneas de axuda distintas, non? Pero eu aí sí que non é un punto do tema do IBI que non o vexo en absoluto. Eu non vexo que podamos linealmente, e todos sabemos onde vivimos e do que falamos, bonificar a todo o mundo igual. Eu creo que hai xente que neste Concello lle vai moi ben, aínda nesta situación, e hai xente que lle vai, que a gran maioría, terriblemente mal. Pois, o normal será axudar a quen lle vai mal, pero a quen lle vai ben, suprimirlle as tasas os impostos, pois nós non estamos, desde logo, a favor diso. Claro, vostedes o que se sitúan é no máis absoluto inmobilismo,
Porque dígame se isto non nos podíamos sentar a pactarlo e, sobre todo, insisto, é moi importante que a xente entenda que isto é unha realidade. Por qué? Porque hai capacidade orzamentaria para tomar estas medidas que se propoñen. Non é desde logo, pois algo imposible, porque a situación financiera deste Concello sí que o permite sobradamente. E que nese sentido tamén, que voto en falta? Pois voto en falta que a Xunta non mova ficha respecto á súa carga fiscal, porque, claro, aquí vai a exención que eu lle incluiría, se teñen a ben consideralo, ou dame igual non incluiría, pero en todo caso apuntaría que, vamos a ver, suprimimos o recibo municipal de auga e resulta que despois o vai sacar a parte da Xunta. O que é o canon? O recibo de auga, para que non o saiba, leva unha parte moi importante que é o canon da Xunta en voluntaria e en executiva non. Vale. Aí que pasa? Eu creo que, desde logo, é o momento, sobre todo, eu estou pensando en hostelería, que non se, cuidado, que non se lle permite abrir no horario que teñen aprobado, non se lle permite. E resulta que este Concello, este Goberno lle está dicindo, non, ti non vas a abrir en base á licencia que tes, pero ti vas pagar completo, a túa tasa, aínda que non podas abrir. Isto que vostedes lle están dicindo, non? O tema do comercio, exactamente igual. Eu entendo que haberá que aplicar medidas para que iso non pase. E son, desde logo, que eu creo que a fiscal é unha máis das que hai que aplicar. E tamén penso que hai moitísimas familias, porque a veces parece que só nos quedamos en comercio, en hostelería ou en autónomos en xeral, porque hai moito máis que comercio e hostelería, e parece que a veces nos esquecemos diso, pero tamén hai moitísimas familias que o están pasando mal, e eu creo que tamén temos que ter unha política fiscal distinta para elas, para apoialas e para que, desde logo, non se leve esta crise por diante a moitas delas. Por iso digo que o tema dos impostos e das tasas dá para un debate complexo, un debate complicado, pero que eu creo que sí que podíamos avanzar nel. Pero, bueno, vexo que aquí non hai ninguna vontade neste Goberno por facelo, non? E que, nese sentido, insisto, nos vemos con vos ollos que se aporte aquí unha proposta, se xamos máis ou menos coincidentes, pero, polo menos, é moverse dese mobilismo que vostedes sitúan, non a oposición, que a oposición, incluso en termos de estrategia, estará encantada de que vostedes non fagan nada ao respecto, non? Pero sitúan ese mobilismo aos pés dos cabalos a moitísimos veciños, negocios do noso Concello. Moitas gracias. Pois para apoiar a moción, a verdade é que lle meteu un repaso de pronóstico, Eu ainda nunca vin que alguén vai apoiar unha moción que lle mete semejante repaso. En fin, ao marxen deso. Home, eu creo que, ou por menos era a miña impresión, que nesto da crisis esta tan brutal, que non sabemos onde pode chegar siquiera, eu pensei que vostedes que eran máis serios políticamente falando. Eu dixenlles aquí por activa e por pasiva, ao longo destos 16 meses, cando queiran que algo salga, cando queiran que algo ller salga, cando queiran que algunha proposta da oposición salga para adiante, o que deben facer, señor Santalla, é sentarse co Goberno. Creo que levamos feito máis reunións de portavoces nestes 16 meses que en 4 anos. Eu pidín moitas. Creo que se me concederon o 1% das que pidín. Por lo tanto, eu convoquei todas as xuntanzas de portavoces, absolutamente todas, as que se me pediron. Pedirás o PSOE, pedirás o Bloque ou pedirás compromiso. Concedinas todas. E máis, en canto que un grupo pedía a reunión de portavoces, eu dicíalle a xente do meu equipo, poñedos en contacto con ese concelleiro, ver cando lle ven millor. E normalmente poñémolo de acordo ao que pedía a reunión de portavoces. Concedinas todas. Que vostedes traigan aquí esta moción, eu sei con que intención a traen. Desde logo non é con a intención de favorecer aos veciños de Lalín, non. É exclusivamente ca intención de meterlle un dedo nun ollo, o dedo no ollo ao Goberno. A ver se pensan que nos chupamos o dedo políticamente, cando menos presuman de que temos unha inteligencia razonable,
Non será tanto como a de vostedes, pero polo menos incipiente si é. Eso sí yo aseguro. E pensar que nos queren tomar por tontos e que imos decir que sí, que mexan por nós e temos que decir que chove, oiga, eso foron tempos, Foron tempos que agora iso non ocurre. Onde está o consenso, señor Santalla? Que o PSOE teña a desfachatez política de propoñer que se baixen cousas cando eles, na máxima responsabilidade que teñen, eu li onte na prensa, señor Santalla, la subida de impuestos y tasas obtendrá máis de 4.000 millones de las clases medias e bajas. Xusto o que din eles, van en plan Robin Hood, vamos a quitar aos ricos para darlle aos pobres. Non, non. Onde meten o sablazo é na clase baixa e media. Eso non o digo eu, que o digo Confidencial. O goberno cuantifica a subida de impostos, o goberno, cuantifica o goberno, non o periódico, en 7.134 millóns de euros, a lo que hai que sumar outros 3.000 millones por la subida de tasas e precios públicos. Periódico donte, señor Santalla? Periódico donte? Pero ustedes a que xogan? Pero a que xogan? O goberno do Estado é o único de Europa, casi, dos pouquiños, que non baixou impostos. Subeu impostos. Sube imposto de sociedades, elimina o tema dos plans de pensións, en definitiva, mételle un outro estacazo ao diésel. Oiga, o diésel quen o consume, independentemente que teña un imposto a Xunta, pero isto ainda lle pon un imposto máis. Oiga, por se unha cousa está gravada, non lle poñas máis. Non é de recibo que lle meta un estacazo ao diésel sabendo que as clases medias e baixas, e sobre todo os autónomos, que casi todos traballan con coches diésel, como lle metes un estacazo ao diésel? É meterlle un estacazo aos autónomos. Por lo tanto, mire, eu non vou entrar na moción. Non vou entrar na moción porque vostedes faltaron ao consenso político. Non se preocupe que nós na línea que estamos, por aí seguiremos. Nin siquiera, para empezar, nin siquiera se poñen de acordo, señor Santalla, os tres grupos da oposición. Xa cando menos é de desconfiar. Son tres grupos da oposición que o que queren políticamente con respecto a nós é o mesmo e nin siquiera se poñen de acordo nunha moción. Xa motivo primeiro para desconfiar. Eso xa é de xulgado de guardia. E nós, señor Santalla e señor Cuña, non temos a mesma filosofía que teñen vostedes. Será errónea ou non, pero nós temos unha filosofía distinta de vostedes. A nosa filosofía, desde logo, o que non se parece é a de Jacome de Orense, eso de andar repartindo euros por aí como almas en pena. Eu o que lle digo é que nós queremos aportarlle aos veciños solucións que lle valgan para intentar paliar a crisis. Estamos dispostos e ímolo facer. A diferencia entre nós e vostedes é que vostedes traen unha moción aquí sin pactar con nós con nada, porque a mí non me chamaron a ningunha reunión, nin o PSOE nin o vostede, nin a ningún membro do grupo de goberno, a ningún. Sabe por qué? Porque o único que buscan absolutamente é que lle votemos en contra. É o único que buscan, E vostede, señor Cuña, que presume de ser moi listo, e eu non digo que sea parvo, pero eu tamén non son parvo de todo, vámonos poñer nunha balanza máis ou menos similar. Sabe vostede que cando queira que lle sale unha cousa, fálanse as cousas e podese chegar a acordos. E usted sabe. E ainda onte, entrando pola porta, me dixo unha cousa que lle aceptei, que me parece ben, e que non vamos sentar. Claro que non vamos sentar, como non vamos sentar? Ora, se eu agarro e che meto un dedo nun ollo, obviamente xa te estou mosqueando para que non pactes nada. Entón, esta moción, que parte dela poderíamola con matices aprobar, sin duda, e vamos facer cousas como estas, ou mellores, xa verá, pois creo que non foi as formas non foron as correctas. Que digo ao señor Santalla, que, bueno, a ver se eu sei que fai esforzos, pero, concho, que tamén que non toma un por parvo, que diga, se cada tuvemos un falliño porque non lle comunicamos nada ao goberno. Hombre, Ramán, oye, que eu non nacín ontón, que casi son tan bello casi como a ti, non son máis bello que a ti, perdón, e, polo tanto, ser máis bello que a ti, pois algo de experiencia terei. Entón, concho, Román, non me contes esa película, que aquí o nocemos todos. Outra cousa que eu poida facer, está legitimado, como non vai estar? Por suposto. Que hai que facer algo, señores da oposición, neste tema? Claro que hai que facer algo.
E nós, na parte que nos toca ao Concello, vamos a estar á altura. Estuvémoslo con Lalín por vir e vamos a estar aquí. Pero o primeiro que estamos facendo é o orzamento para ver do que dispoñemos, porque hai que ser serios, a ver do que dispoñemos. Porque mire unha cousa, as previsións de ingresos son malas, por non dicir moi malas. Eu tuve en varias reunións xunto ca concelleira delegada co depositario, que é o que calcula os posibles ingresos. Chamamos ao oral, estuvemos vendo e tal. A previsión é francamente mala. Na primeiro sondeo, que gracias a Dios estamos remediando un pouco, era de 2 millóns menos de euros este ano. 2 millóns, que, bueno, non ha ser tanto así, porque o oral resulta que non sabemos por qué, porque con isto do coronavirus todo se descontrolou. Por exemplo, o oral do imposto, por exemplo, da tasa de basuras, o último que nos ingresou é o último trimestre do 2019. Oye, estamos acabando o 2020, oye, eu sinto moito polo oral, pero eu fui fundador do oral, eso nunca ocorreu, O sea, ahora mesmo acabanos de ingresar o último trimestre do 2019. Eu sei que non hai mala fe por parte da Diputación, non teño ninguna dúda, pero, bueno, é un atraso considerable. Quero dicir que estuvemos arreglando cousas e, ao final, pois, eu supoño que non vai ser tanto déficit como pensamos. Pero, con que pensades que vai funcionar os servicios da casa se non hai con que lle dar? Olvidádevos de que algunhas cousas valen para algunhas cousas, pero non para todas. Por de diario non vale. Por lo tanto, nós agora estamos elaborando o orzamento. A nosa intención é para que vaya nunha data distinta do pleno ordinario do mes que ven, antes do pleno ordinario ter un pleno monográfico co presuposto, co orzamento. Entón, baraxamos aí sobre o 20, non o sabemos porque non depende de nós, depende de que temos que facer os trámites todos e acabar de cerrar o que non acabamos. Pero asegurolle que levamos bastante tempo traballando nel. Entón, aí vamos ver as previsións de ingresos, as previsións de gastos, o que podemos evitar, o que non. E o que lle digo é que non vamos gastar nada, de nada, en cousas suntuosas. Para nada. Pero, obviamente, a casa ten que funcionar. A casa ten que funcionar porque se aos veciños non lle desbrozan as pistas, se aos veciños non lle bachea as pistas, se aos veciños se non paga a luz, por moito que coste, señor Vilariño, por moito que coste, se non paga a luz, mal asunto. Entón, é o persoal, por suposto. Por lo tanto, nós cando teñamos o orzamento preparado e o aprobemos, prepararemos un plan. Tamén saberemos que é o que podemos utilizar ou non de remanentes, porque o decreto non saleu, Falouse, hai unha nota de prensa. O decreto non saleu. E cando sale o decreto ten letra pequena. E hai que vela. Por lo tanto, miren, vamos a ver. Eu creo que a nosa filosofía é conocida. E neste caso non coincide moito con vostedes. A non nos gusta a política populista e non lle gusta a ningún goberno. Moitas veces fanse cousas populistas, sí, pero outras veces non. E nós falamos o primeiro desta pandemia que íbamos a ser honestos políticamente co tema da pandemia e que íbamos a intentar pactar entre todos. Vostedes romperon as reglas do xogo. E ainda por riba non se puñeron de acordo entre os tres que son a oposición, porque o señor Baliño vota a favor porque lle pedirían ustedes. Pero o varapau que lle meteu a moción, ainda é peor que o que lle podo meter eu. Por lo tanto, non vou entrar no fondo da moción. Nós hai cousas que vamos facer, non como poñedes aí, pero sí vamos facer cousas para paliar a crise, sin duda. E a diferencia entre nós e vos é que cando teñamos un paquete elaborado, antes de traerlo ao pleno, vámonos a sentar con vostedes. E vamos a dicir, oiga, este é o que temos. Queredes opinar algo? Perdón, cando teñamos redactado. Hombre, é que se non partes de algo, que queredes? Que non xuntemos, bueno, a ver que facemos. Bueno, vai ser mellor facer isto, a ver aquilo. Como fixemos no Lalín por vir. Nós fixemos unha proposta, comunicámoslo a vos, vos enriquecéstela da maneira que mellor vos pareceu, chegamos a un acordo, os 4 grupos políticos e démoslle pa diante. Punto pelota. Ni máis ni menos. Ese é o que pretendía facer eu. Perdón, é o que pretendo facer eu. Ahora, con isto vos rompe das reglas do xogo, claramente. Outra cousa é que non o queirades recoñecer. E, como digo, non estamos para políticas populistas. Esta é unha maneira... A ver, vostedes que intentar, tedes que saber que non vamos permitir aprobar algo que dinamite as contas municipais. Eso non o vamos a permitir. Non podemos permitilo. Por lo tanto, dá a sensación de que vostedes, con esta moción, o que pretenden é dinamitar
as arcas municipais en moitos aspectos que non se pode. Xa non vamos a entrar se hai máis legalidade ou menos legalidade, porque, mire, a legalidade é a que pon o interventor de cada concello, porque é soberano, e se di que che pon un reparo suspensivo non a podes levar a cabo. Por exemplo, Pontevedra, o interventor de Pontevedra puxolle un reparo suspensivo a que non podían dar subvencións aos comercios. O noso interventor non a puxo. Nos aprobámola, Pontevedra non a pudo aprobar. O presidente da Diputación, a presidenta da Diputación, fixo un informe o secretario da Diputación claro e meridiano, dicindo que os concellos non podíamos facer eso. Nós fixémolo, pero porque o noso interventor se mollou e dixo que sí se podía. Por lo tanto, nós traballaremos cos técnicos que temos na casa, sin dúbida, e miraremos cos recursos que dispoñamos. Así que, mire, se vostedes o que queren é abortar o consenso unilateralmente, ala vostedes. Eu respeto, non me gusta, pero eu respeto. O camiño que nos imos seguir, vostedes sábeno perfectamente. E mire, señor Santalla, Compromiso, como ten un partido que é especial, pois non ten donde levalas neste apartado, porque goberna máis ben poucos concellos. Pero vostede ten espellos donde mirarse. Aquí en Galicia hai uns cuantos. É que o PSOE, precisamente que está caendo, e co mal que o está facendo o goberno central. Señor Santalla, vostede ollou o resumen dos presupostos do Estado? É unha auténtica vergüenza. É o único Estado de Europa que sube os impostos. O único. Mire, ponlo aquí, o confidencial, ponlo aquí. Entón, que o PSOE, que é o que goberna Madrid, faga esta proposta, é de traca. Eu podo entendelo se cadra o señor Cuíña, aínda que o señor Cuíña, eu pareceme que isto, vostede falou de primeiro, parece máis ben cousa de vostede que de Compromiso, aínda que está no cupo de Compromiso, parece máis ben cousa de ustedes que a Compromiso, que a Compromiso sumouse. Eu se propuxera Compromiso, hasta podría entendelo políticamente, pero o PSOE, isto é moi grave, é bastante grave. En fin, como lle dixen antes, verémonos máis adiante, e nós non imos ter en conta este episodio, porque pode dicir, mire, xa que vostedes fixeron o que quixeron unilateralmente, eu chamarei ao Bloque, que é o único que non fixo unha alloada neste sentido, sentareime con ele, a ver se chegamos a un acordo, e facemos unha... Perdón, eu podría decir eso, pero non o vou a facer. Nós, cando teñamos, cando vayamos facer as nosas o que propoñemos, presentarémoslo, escoitarémosvos, e poderedes suprimir ou engadir ou non participar. Tamén está no vosso dereito. Desde logo, o que non vos imos facer é traer unha moción ao pleno sin falar convosco, porque se non quixéramos falar, entendo, Se non quixera falar, entendo. Pero é que nós non nos negamos en ningún momento a falar. Por lo tanto, señor Santalla, sepa que non hai... Por favor, pero como pode decir eso? Pero como pode decir eso? Pero, por favor, pero como pode decir eso? É que é increíble. Mire, eu creo que hai que fazer os plenos no sitio de riba porque ali están os minutos marcados, Hai que marcalos. Ben, señor Santalla, ten a palabra. Dios mío. Bueno, señor Crespo, precisamente como sabemos do que falamos, non imos botar tanto tempo como vostede mareando a perdiz. Sabe o que está pensando e quere escoitar a xente de la Liga Instrumentos? Todos os que teñen os problemas, que lle axudemos a sair adiante. Xa dixen antes, seguramente unha gota de agua nun mar de necesidades. Eso xa o sei, pero a nosa proposta é así. Mire, que vostede perda un minuto de tempo dicindo que nós non temos intención de favorecer as veciñas e veciños de la LIM, pero voulle repetir o que vostede dice unha vez. Pero usted que se cree? A oposición ten máis votos que a vostede, señor Crespo. E eu dixen que ao mellor non habíamos consensuado a moción suficientemente, pero estamos a tempo ou non estamos a tempo, señor Crespo? Este documento que presentamos, que non ten mella, señor Crespo, e sabe que non fai na oposición, facémolo os socialistas, sabe con canto?
Cero de presupuestos, cero. Mentre ustedes nadan na abundancia e o pueblo de Lalín vai costa abaixo. Ese é o que é usted no goberno, señor Crespo. Cero de presupuesto. E máis, facemos un documento no que non nos fan falta técnicos como usted, que está rodeado de técnicos. Para qué? Para virmos a votar aquí un discurso de media hora que non lle di nada ás veciñas e aos veciños de Lalín. Quere saber de onde salen os presupuestos, señor Crespo? Dos remanentes que lle vai dar o goberno socialista e dos presupuestos do goberno socialista. Porque usted da Xunta non fala como se non existiran. Pois supoñemos que a Xunta tamén terá que aportar algo para todo isto, ou non terá nada que aportar. E non me vou meter nos detalles do IBI. Sabio perfectamente a xente de Lalín. Todos os negocios en estes momentos que teñen que pagar o IBI, señor Crespo, moitos deles non o van a dar pagado. Non o van a dar pagado porque non teñen con que. Ese é o gran problema. E, polo tanto, é unha das medidas máis. Eu non me vou meter no miúdo, como fai usted sempre, meténdose no miúdo, escarbando en todos os lados. Non, estamos falando de cousas que lle interesen á xente. Habrá que ver como as sacamos para adiante. Eso sí, pero son puntos ben concretos e ben claros, que vostede, por certo, non se negou prácticamente a ningún deles. Ahora sí, como os presenta a oposición, que non lle damos ningún medios, porque usted nega a oposición todos os medios, todos. E non me dirá usted que ese é dun demócrata, señor Crespo, porque eu a usted, se fora alcalde, non o iba a facer. E usted, sin embargo, fallo a oposición e xa imos para 2 anos. Pero non se preocupe, que por o pueblo de Lalín imos traballar igual, o que faga falta. E eu vou dicir unha cousa, como usted siga negándolle o que en estes momentos demanda a xente afectada de Lalín, usted vais a encontrar que a xente na calle, e nós imos estar con eles, xa o aviso. Moitas gracias, señor Santalla. Señor Cuña. Mire, brevemente, por partes. Primeiro, ao señor Jácome, a actual alcalde de Ourense, fixo alcalde o Partido Popular. Non creo. Sí, sí. Sí, pero non. Pactou co Partido Popular, con Jesús Vázquez, creo que o coñecemos os dous, e fixo alcalde, me parece, de Ourense. Que pasou agora? Que pasou agora? Sí, e digo, e o señor Jácome fixo presidente da Deputación o señor José Manuel Baltar. O que é medible non é opinable. Estarán vostedes orgullosos, cando menos da primeira parte. Da segunda non me meto por amistade persoal, pero bueno. Despois, o presidente da Deputación de Lugo supoño que será unha persona que ten todos os seus respetos políticos. O sea, tamén alcalde de Monforte. Está facendo medidas como as que estamos propoñendo nós. O señor alcalde de Cangas supoño que ten o seu respeto político. E o señor alcalde de Carballo, probablemente un dos mellores alcaldes que hai de BNG, que hai en Galicia, supoño que terá tamén o seu respeto político. E mire, eu o primeiro que dixen falei do equilibrio orzamentario. Evidentemente non se poden pedir medidas se non hai un equilibrio orzamentario en este Concello para que funcione. Punto 1. E sabe por que yo digo? Porque como fui un alcalde, e ao mellor teño intención de volver a serlo, se eu quero poder de Lalín, xa veremos, pois sei que hai determinado tipo de medidas que non se poden pedir. Por iso falei primeiro de todo de equilibrio orzamentario. O que non pode ser é, por exemplo, gobernos que poñen plusvalías que lle costa pagar moito aos veciños e na primeira vez na súa historia que está na oposición pedir que se quiten, non? Porque o mellor, claro, falaba vostede de varapao que eu así non o sentín, porque teño falado desta moción tamén co señor Vilariño, amigo persoal meu, e quen está dando un varapao auténtico ás necesidades do comercio e da hostelería de Lalín é precisamente o goberno negándose a tomar determinado tipo de medidas económicas que xa demostraron co que trouxeron este pleno precisamente nas ordenanzas. Eu ofrecín, incluso por escrito, señor Crespo, participar na elaboración dos orzamentos e consensualos. Non tiven nin resposta deste tema. Por lo tanto, non me digan a min de ruptura de consenso en canto ao tema de decisións políticas económicas en este Concello. Debe ser, non sei se, que me perdone Cristóbal e Paco, se a primeira vez na historia que o grupo principal da oposición se presta a sentarse a falar duns orzamentos cun goberno en maioría absoluta. Non sei se houve algún caso máis. Eu fíxeno, como vostede sabe. Entón non me fale de ruptura de consensos cando cada 2x3, a parte do xeito máis construtivo posible, estámonos ofrecendo, cando menos compromiso, porque eu falo por compromiso, de sentarnos a falar de un montón de temas necesarios. E a vostedes faltalles sensibilidade. Sensibilidade cos problemas dos veciños e veciñas. E acabaránllo reclamando. E eu non quero que ardan as calles como están ardendo xa en Compostela os hosteleiros protestando, xa non lle digo en Italia, xa non lle digo en Madrid, de todo o que está pasando.
E agora é o momento no que a política ten que ser con mayúsculas e demostrar que está ao lado da xente. E non é unha cuestión de decir, oiga, non, é que como isto propuxo Cuña e Santalla, é dicir, Compromiso e Partido Socialista, non lle imos para dar para adiante. Analicen fríamente se, de un punto de vista económico, se pode facer un esforzo fiscal para axudar as veciñas e veciños de Lalín. Se o resultante sí, fagan. Se o resultante non, entendo que non o fagan. Pero non falemos de diatribas, porque vostede aquí estivo falando 25 minutos dos impostos que fai o PSOE no Estado. De que se non hai consenso tal, pero non se baixou a lama ou a area de falar o que realmente está pasando nos comercios de Lalín e na hostelería de Lalín. A eso non se baixou, non se quixo baixar, estivo intentando desviar a atención. E isto non pode ser. Remato xa. Moitas gracias. Señor Vilariño, ten a palabra. E despois quedaría mal. Eu tive a sorte de traballar no anterior mandato coa mellor concelleira de Facenda da historia de Lalín. E iso o digo e o defendo onde faga falta. Xa, pero podo dicir o que penso, non? Vale. Mire, isto é unha cuestión de filosofía, xa yo dixen antes, máis que de matices. E a posición do BNG é clara, dixen yo no punto 3 e 4, creo que eran, o das ordenanzas, que hoxe vostedes non traigan nada aquí de modificación, pois é un esperpento. E supoño que os catro temos visións distintas de como se ten que aplicar a política fiscal, ou por onde irías, por eso hai 4 organizacións políticas aquí. Se non tiveramos diferencias, pois excusábamos telas distintas, non? E nos organizamos distintamente en partidos políticos que teñen grandes diferencias. Que quero dicir con isto? Que eu non teño que consensuar con ninguén da oposición ninguna proposta, nin eles co BNG, todo o contrario. E eu, para min é moi importante, e así o dixen, que se traigan propostas neste sentido. E depois, claro, o que sería desexable e necesario, e nós non seremos sospeitosos diso, é que nos sentáramos a facelo. Pero por unha cuestión, non? De verdade, sabedes que a min gustan os debates, vamos, que me vai o mambo e todas estas cousas. Pero sí que creo que os veciños e veciñas de Lalín agardan nestes momentos dos seus representantes políticos moito máis. Creo, sinceramente, e creo que a xente, estas son as cousas que fan que a xente aborreza a política, non? Cando ve que algo, bueno, que non vai beneficio da sociedade e que, desde logo, non ten ningún carácter transformador dunha realidade tan cruel como a que estamos a vivir, non? E eu por iso digo que temos que mirar globalmente, e ademais demostramos que somos capaces de facelo, medidas de apoio. Insisto, o comercio e a hostelería non ten debate eso, pero que vayan máis alá, porque insisto que hai moitísimas familias, incluso máis alá desos sectores, que o están pasando moi mal. Eu creo que temos que ter unha proposta global que, efectivamente, na súa concreción, bueno, busquemos os puntos de acordo, esa proposta do BNG, porque supoño que estaremos de acordo en que fan falta estas políticas, pero que vostedes o que hoxe nos traen aquí a este pleno é nada, é cero. Eu prefiro debatir sobre unha proposta que eu non faría e que lle dou, desde logo, a miña aprobación, porque vale para ter este debate como punto de partida, a unha proposta de vostedes que é cero. Eu non creo que a xente, e ademais, de verdade, eu penso nos que tedes comercio, por exemplo, do Partido Popular, que estades aquí de concelleros, e que tedes que estar alucinando, non? Ou a xente da hostelería, porque, claro, como nos paran a nós, a vos paran máis. Nós xa vivimos como era o tema do goberno e, desde logo, moitas veces vas para casa moi fastidiado por estas cuestións, non? E eu creo que isto é unha demanda. Eu creo que o músculo económico, por lo tanto, o bo estado financiero que teñamos dos cartos que son dos lalinenses, dos veciños e veciñas de Lalín, que se podan meter, este é o momento, desde logo, de investilos, porque, de verdade, eu non quero ter un Lalín dentro dun ano que sexa un deserto nas súas rúas, con uns índices de paro brutais, que, efectivamente, o goberno, digo, como Concepción, non ten a culpa desta situación, faltaría máis, pero que sí que ten a culpa e se non fai nada para remediar isto, non? Entón, eu creo que, claro, xa vamos pillados. A min, claro, vostede
que de tonto eu admito que non ten un pelo, claro, xa nos sitúa aí no horizonte do límite para que xa podan aplicar as ordenanzas no vindeiro ano. Eu creo que non hai ningún interés en facelo e que iso é a cuestión, porque os orzamentos, claro, os orzamentos que dispoñemos, pois é evidente, pero é que, claro, aquí temos capacidade de sobra, insisto, eu non lle vou caer nese erro, para tomar certas medidas. Eu non digo todas as que se apliquen, efectiva, as que se propoñan, pero algunhas que caen de caixón e que son xustas, insisto, eu non me imagino, eu non me imagino cando un hostelero se dirixe a vostedes, e vostedes, claro, un hostelero que está aí fastidiado, que non pode abrir... Señor Vilariño, vaya terminando, por favor. Hostia. Son as 3. Ten mérito. Home, pero es que vostede neste punto, bueno, eu de verdade, vale, remato, listo. Ben, señores da oposición, vostedes traen aquí unha moción que non ten pés nin cabeza. Non ten pés nin cabeza. Esta proposta de impostos é infumable. Nós faremos algo moito máis intelixente e moito máis efectivo. Vostedes saben, claro que o saben, o que pasa é que o que queren é torpedear o funcionamento desta casa. Vostedes saben o lío que é, en que lío nos meteríamos para facer eses desgloses. Pero vostedes están de broma. O meu podo entender que o señor Santalla, que desto non ten moita idea, poida parecerlle perfectamente normal. Pero os que tuveron responsabilidade de goberno, como o señor Cuña e o señor Vilariño, creen que isto... Eu séntome con vostedes cando queiran, e miramos o fácil que é. Vostedes saben o problema que temos de persoal. Vostedes saben as dificultades que hai para executar, non só ter a idea política, é poder executar. Canto cree que significaría este lío? Concho, habrá outras fórmulas de facela, claro que as hai, e nós buscarémolas. Eu que lle podo asegurar é unha cousa, e termino. Señor Cuña, non xogue a trampa, Vostede por este tema non me chamou. Por outros sí, por este non me chamou nada. Perdóneme, pero a mí que me dice, pero pactar os orzamentos co goberno, pero usted está de broma, Por qué? A proposta ten que fazer o goberno e despois vostede opinar. Pero como vai vostede axudar a fazer... O sea, o PP pode axudar a fazer os presupostos do PSOE en Madrid. Home, mire, ese de chiste, mire, ese a pouco non ten nin idea. Entendido. Outra cousa é que, cando nós teñamos un orzamento, vostede poida dicir, oye, pois mira, quero colaborar e creo que sería bo isto cambiálo por aquí e meter isto aquí. Vale, bien, eso podo facelo. Ese é o que é colaborar. O resto, o goberno, é cando... Home, é que xa sería a cuadratura do círculo, vamos, sería fazer un goberno de concentración. Mire, eso pode ocurrir cando o goberno non ten maioría absoluta. Xa propuxete pero, unha vez. sí, por eso, pero eu propuxeno, pero tendo unha maioría absoluta moi folgada. E o que lle quero dicir é que por este tema non me chamou nin o señor Santalla nin o señor Cuña, por este tema, porque non tiñan intención de pactar nada, punto. É a verdade absoluta. E mire, eu non xogo para nada a deslealdades. Asegurolles que cando nós teñamos unha proposta, si a saberán antes do pleno. Aceptarán ou non, pero antes do pleno van a saber. Antes da comisión informativa me refiro. E deboulle dicir unha cousa. Pero que ten que facelo. E voulle dicir unha cousa. Me refiro que vou nos escoitar, cousa que vostedes comigo non fixeron, que non me chamaron. Non me chamaron para nada, non mintan, non me chamaron, nin vostede, nin o señor Antaña me chamaron para nada para este tema. Imos presentar unha moción, gustaríanos ver a posibilidade de votala a favor. Punto, non, porque querían que lle votáramos en contra. Pero mire, non perdamos o tempo, señor Cuña. Perdón, déxeme acabar. Non perdamos o tempo. Mire, eu que si lles digo é que ningún concello de Galicia da nosa categoría vai poñer máis cartos encima da mesa que a nós para axudar o noso comercio e os nosos empresarios e os nosos autónomos. Ningún. E a iso comprométome. Ningún. Por lo tanto, señor Santalla, delle esas clases a quen lle reciba a Lámbila García en Vigo, en Coruña, delle esas clases a quen lles poida recibir, pero aquí as xustas. Eu dígolle que ningún concello da nosa categoría de 20.000 habitantes vai meter máis para este proceso que a nós. Ningún. Sabe o que significa ningún? Ningún. Por lo tanto, non fagan demagoxia barata con isto. E vamos a votalo, nós estamos en contra. Votos a favor, a oposición, toda, abstencións non hai, en contra, o goberno. Rexeítase. Imos ca seguinte moción,
Moción de compromiso. Perdón. Moción de compromiso por Galicia, comparecencia do Pleno do señor alcalde, concelleiro delegado de Obras, Sanidade, Tráfico, Policía Local, Seguridade Cidadá, para dar explicación de diferentes cuestións. Teñen a palabra. Sí, gracias. Bueno, como estamos convencidos que van a aceptar estas comparecencias, non nos estenderemos moito, porque é un exercicio democrático, lóxicamente, dar explicación no Pleno de actuacións que poden ser correctas ou non, pero das que pedimos lexítimas explicacións democráticas e, polo tanto, a comparecencia. Eu elimino, se é posible, que é posible, a comparecencia da señora Eva Montoto, porque eu considero que quen ten que comparecer con cuestións relacionadas coa Policía Local e o xefe de Policía, que é indelegable, como é o señor Rexidor en este momento, e pedimos a do señor Crespo para dar explicacións sobre todo o proceso que pasou cola Lín Arena. Estes días teñamos información coa que nós concretamente non estamos de acordo cas respostas dadas, e co concelleiro José Cuñarro ante o recoñecendo tácito xe nas respostas que nos deron antes do Pleno de que non se fixo cos permisos necesarios á obra da chamada Ponte do Pozo do Boi. E isto simplemente non é intentar meterlle un dedo un ollo, como intentaron facer a min coa Ponte de Bustelos, por exemplo, da que pouco tiña que ver, e que hai coa que xogaron políticamente en isto, pero simplemente queremos facer unha serie de preguntas para que nos conteste, e tamén que conste en acta, se é posible, señor secretario accidental, de que o señor secretario titular comprometeuse a ter un informe a este respecto para este pleno para poder defender as nosas teses, cando menos, e evidentemente non foi entregado pola circunstancia que dixo o presidente do pleno de que está de vacacións. E gustaríame que constase eso, nada máis. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Nos apoiamos a moción, pero por unha cuestión, non máis alá da temática, que é o de menos para nós, senón que apoiamos porque entendemos que unha comparecencia, cando un grupo de oposición a pide, pois debía aceptarse por sistema. E isto non o facemos así no goberno anterior, porque entendemos que unha responsabilidade que o goberno ten que ter cara á oposición. E se, desde logo, non hai ningún problema en que na xestión, como fai, desde logo, entendemos que vai paralelo que non teña ningún problema en dar cantas explicacións lle pidan de calquera das súas actuacións nese goberno. Cando un goberno utiliza a maioría absoluta como unha apaixonadora para non dar explicacións, non a oposición, senón o conxunto de veciños que representa a oposición, e máis, seguramente, a moitos dos que votaron querrían saber, porque moitas veces fan certas cousas, pois eu entendo que aí non se mantén o máis mínimo respeto polas regras de democracia, e por iso nos imos apoiar. Eu non sou nada optimista respecto a como vai sair esta votación, pero, desde logo, xa esa dúbida de que o que pensemos que non vai sair xa amosa cal é a disposición que este goberno ten a dar explicacións de algo tan lóxico como é a súa xestión do día a día. Moitas grazas. Soe. En medio minuto, nos imos apoiar tamén esta moción, porque por saúde política, efectivamente, debe comparecer quen lle toca ou quen lle pidan, que neste caso que o fai compromiso por Galicia, pero facémoslo todo o grupo da oposición. Por lo tanto, apoiala e vamos a votar así. Moitas gracias. Begoña, ten a palabra. Non interrumpa, señor Cuña, que ás 3:30 ten que ir.
No, sí, sigue. Escoitámola ben. Escoitámola ben. Escoitámola ben. Bueno, mentes arreglan o mérito, dicirlle que a min os plenos aquí non me gustan máis, non me gustan, non os vou a convocar aquí. O pleno ou se fai na parte de arriba ou se fai telemático. Os plenos ou mistos, se se pode, non sei. Se se pode facer mistos, ao mellor é unha solución. Pero, desde logo, mentre dura a pandemia, desde logo aquí no hall non volvemos a facer outro pleno, salvo causa de forza maior. Facermoslo arriba, estaremos máis xuntos, ou que sexa, farémoslo arriba ou farémoslo telemático. Desde logo, aquí non volvemos a facer porque o audio vai mal, escoitase mal, moitas veces non sei, aquí hai un acople, non sei se pola estrutura aquí, pero hai acoples, moitas veces non escoitas ben o que sei a xente, por lo tanto, farémolos arriba ou farémolos telemáticos. Se isto vai a peor, vai ser telemático, porque se queremos contentar a todos, nunca será contentado a ninguén. Por lo tanto, xo digo ahora, antes de que vostede se vaya. Continúa, Begoña, por favor. Nada, dicía que... Agora xa se sube moito. Bueno, dicía que piden a comparecencia tanto do alcalde como do concelleiro José Cuñarro e tamén da compañeira Eva Montoto. Neste caso, prefiren que comparezca o alcalde. Non van a comparecer ningún dos tres. Simplemente o que vou a facer é defender un pouco estes temas que xa están máis que zanxados e que ademais a vostedes lles sirven moi ben para sacar peito e para empregalo de forma sensible con todos os lalinenses e sacar algúns posts nas redes sociais e algunhas noticias enganando ao final tamén o que a todos os lalinenses. Con respecto a Lalín Arena, vergonza lle debería de dar primeiro traer hoxe aquí esta comparecencia cando saben perfectamente, saiu nas noticias estes días, que o compañeiro Avelino, que tanto critican e que din que é un neno e que non sabe o que fai e que non merece o seu soldo e que sae un e outra vez os nosos salarios e concretamente tamén o del, está máis que xustificado solamente con esta xestión e aínda nos quedan 2 anos e medio por diante. Así que, dende aquí, Avelino, moitas felicidades por a túa xestión e seguramente estou segurísima que neste caso a oposición non farían para nada nin se molestarían en facer ese tipo de xestión, senón que o que farían sería gastar o mellor medio millón de euros de todos os lalinenses e intentar reparar esa cuberta, como fixeron tamén co auditorio de Lalín, que intentaron reparar, quedou mal reparado e por encima estivo 2 anos chovendo por encima de todas as butacas sin pestañexar e sin moverse absolutamente nada. Esa é a súa xestión e esta é a nosa. Mire, con respecto tamén ao tema do Pazo do Boi, dicirles que despois de 4 anos xestionando este Concello, déixenme falar, despois destes 4 anos xestionando este Concello, deberían de saber que cando non influye no cauce do río nin no caudal do río, chega con unha simple declaración xurada a Augas de Galicia para facer ese trámite. É unha obra menor e non fai falta tanto trámite como vostedes queren. Acaso queren que os veciños e veciñas de Lalín non poidan ter esa zona arranxada? Acaso queren que os veciños de Vilatuxe non poidan disfrutar desa área? Porque, se non o saben, o único que se fixo ali foi tapar as fendas para que que pasara ninguén por ali por encima da ponte non caera, non tropezara, se pasaba unha bici que non lle quedara ali unha roda atrancada, pintáronse plazas de minusválidos que vostedes sempre presumen de igualdade e neste caso non nos tiveron en conta para que eles puderan chegar ali, aparcar o seu coche tranquilamente e poder disfrutar desa zona. Puxéronse tamén protectores de pedra para que un coche non caera para o río e pintáronse as barandas e cambiáronse a corda tal e cual estaba, non se fixo outra cousa. O que pasa é que queren traer estes temas unha e outra vez aquí para sacar peito e un pouco para tocar eses temas sensibles, repito, que lles gusta tanto tocar e que ao final, a veces lles sale bastante ben. E como antes decía a miña compañeira Paz, nese sentido, sábeno xestionar ben e sábeno vender e moitas veces llo compran, por desgracia. E por último, no caso da policía local, señor Cuíña, teño que recordarlle que vostede sabe perfectamente que mentre usted estivo gobernando, que estivo o pobo de Lalín sen a policía un día, 2 noites, 3 noites, 10 noites e máis de 20 noites sen policía local. Igual que como estamos nós agora, nin máis nin menos.
Non interrumpe, por favor, continúa, Vostedes Begoña. foron os primeiros en deixar de cubrir as prazas e nós atopámonos con esta situación. Asegúrolles que vamos a intentar solucionalo, neso estamos, e sabemos que se necesita máis vixiancia, somos os primeiros en sabelo, e a vista está que as cousas todas que están a pasar, e cos desperfectos que se fan nas rúas, e nos parques, e en outros sitios, sabemos desa necesidade, e como outras cousas que sabemos, vamos a intentar arranxalas o antes posible. Por todo isto, digolle que sexan serios e, sobre todo, que sexan realistas e obxectivos con todos os lalinenses e que non saquen peito de cousas que non teñen maior importancia, que o único que facemos dentro do grupo de goberno é intentar poñer solucións. Moitas gracias, Begoña. Turno para compromiso. Estou vendo a plasmación absoluta do que xa sabíamos do nivel de mediocridade política que temos en este goberno. Señora Concellera de Cultura, diríxome a vostede en estes termos. Mire, eu xa na universidade non antes, no instituto xa lia os clásicos, aos poetas románticos, a Byron, algún máis. Digo polo que di de que temos que preparar mellor as mocións. Eu podolle, sen dúbida, encher sábanas falando en termos literarios que seguramente se son moito máis atractivos do que facemos aquí, pero aquí o que estamos teñindo é os problemas reais e concretos dos lalinenses. Se vostede quer literatura, vou sobrado aí. Outras cousas, vou escaso, pero en eso vou sobrado. O sea que non teño ningún tipo de problema Sobrado, con esa... sí, eu estou de acordo En esa con sí, vostede. digo en outras non, en esa sí, hombre. Sí, Evidentemente, eu sei que ti a Shakespeare o leiches bastante. De feito, algún personaxe o representas en todos os plenos. Non che vou dicir máis. Vale. Despois, a comparecencia do señor Crespo non quere dar conta de cuestións relacionadas co Lalín Arena que a mí me parecen absolutamente escandalosas dende o día 1 dunha infraestructura que estivo moi ben para Lalín, que tivo problemas dende o minuto 1 e que o único que fixo foi ter coste engadido para os veciños e veciñas de Lalín e que vostede na súa casa, por exemplo, particular, se ten humidades, ou chovelle dentro, recurre seguro para que lóxicamente lle pague ese arranxo. E vostede está-me dicindo que é unha gran xestión que un seguro se teña que facer cargo da chapuza absoluta que fixo a empresa que ten asegurada. Isto é o máis increíble que eu escoitei en política a moción, moitísimo por tempo. favor, se quere. Estou-me ceñindo... A moción están pedindo Estou contestando o que dixo a súa concelleira, non? Despois, no caso da policía, a min, que eu teño un bo concepto persoal de vostede, como sabe, que minta ou que lle informen mal, sí que me molesta. Aquí na nosa época hubo noites, efectivamente, nas que había un guardia e outro localizado na casa, non había dous, había un guardia e outro localizado na casa. Sabe que iso é ilegal, Non sei, é o que me dixeron. O que seguro que non é legal é non ter vixiancia no Concello de Lalín durante noites e noites e noites. E sei que están vostedes intentando prorrogar os contratos auxiliares, que a mí pareceme ben, porque senón, nos meses de novembro, Nadal, non habería máis que nos fines de semana policía. Veremos que pasa nos meses de xaneiro e febreiro. Polo tanto, eu o que lle pido é que me contradigo o que queira, faltaría máis, pero non minta en canto de que baixo o meu mandato non houbo policía local en Lalín, porque iso é absolutamente falso. Absolutamente falso. E iso molesta. E en canto o concelleiro en termos políticos chavista, señor Cuñarro, exprópiese ou aquí fago o que me dá a miña gana na fonte de Donsión, sin ni siquiera consultar cos seus compañeiros, o sea, coa xente que ten o dereito de agua, ou na ponte na que non queren pedir absolutamente ningún tipo de informe, pois mire, isto non lle a Venezuela de Maduro, O sea que o de expropiese, pois, debería estar pasado. Como é o que lle gusta a vostede, porque vostede utiliza este argot? Pollito, la que has liado. Bueno, pois eso. Moitas gracias. Señor Vilariño. Non. Señor Santalla. Sí, claro, o señor Vilariño non quixo falar. Bueno, pois tamén de forma super breve, como acostumo a facer eu sempre. Eu non estou de acordo ca señora concelleira en que o formato non lle vale. Eu creo que o formato é extraordinario. Vese ben, é claro, é conciso, é como teñen que ser as cousas. Non ao estilo de Crespo que fala. Imagínese 30 anos falando e repetindo case sempre o mesmo. Eu penso que está moi ben o formato e, polo tanto, animo ao señor Cuíña que siga con este formato porque vese claro e o importante é que se sepa do que se está falando.
eu non me quero sentir, nós non nos queremos sentir aludidos co señor Avelino. É un señor Crespo que di, home, non vos metades moito co rapaz. En absoluto, xa ve, nós nunca facemos ilusión ao señor Avelino, nunca, a non ser, claro, que el, que presente unha moción, porque entonces temos que intervir, lóxicamente. Pero nada máis. Miren, as comparecencias son sanas. Ustedes escabullilas, además, nos termos que o fan, eu creo que non axuda nada. Cando un escabulle unha comparecencia, unha, dúas, ou esconde, ten que esconder algo ás veciñas e aos veciños da LIN, ou en términos políticos está actuando como un auténtico cobarde. Porque, senón, en política non hai que esconderse. E claro, se a oposición lle pide que comparezcan e ustedes non o van a facer nunca, ademais, se me permite, querida veciña, en términos un tanto chulescos, pois nós non teremos máis remedio que a pedir un pleno extraordinario para que comparezcan. Tenemos que ver a oposición e ver de pedir un pleno extraordinario para que comparezcan con isto e por outras cousas. Cuestión que, lóxicamente, sería posiblemente un recurso de última hora. Porque agora o único que interesa é arreglar os graves problemas que ten a veciñanza de la LIN, que non dá pagado o IBI, que non dá feito a pagar as tasas dos seus negocios. Sí, pero está falando? Decir, señor Crespo. Gracias. A verdade é que... 2 minutos 30, pero co que falou usted. Creo que lle cambiou... Que lle parece? Mire, creo que estaba falando dunha cita, pasouse para outra cinta sin facer unha transición. Sí, tamén cerraron o micro cando tocou a intervención. Por 2 veces. É increíble. Begoña, ten a palabra. Nada, primeiro aclarar, gustaríame, señor Cuíña, tamén dicirlles que dende aquí sempre falamos dende termos políticos e non dende termos persoais. Eso para empezar. E estamos dentro dun pleno e eu así o vou facer, que nos tocará levar pausa nós cando nos toque e a vos tamén. E este é o xogo. Con respecto ao señor Santalla, non temos nada que esconder. Os expedientes están aí para ver de todas as cousas que fixemos e vos mesmos os podedes consultar. E aí están todos os pasos que hai que dar e demais. Podedes velos e podedes pedilos tamén cando necesitedes. Sexan serios, recoñezcan o noso traballo. Eu xa sei que lles doe, pois que iso que estamos facendo, levamos solamente ano e medio e levamos facendo moitas máis cousas que vostedes nos 4 anos, pero sexan serios e non lles doia tanta cousa, deixen que fagamos cousas polos veciños. Miren, non nos fai falta ir vender cando pasamos un pisón, nin poñelo no Facebook, nin nas redes sociais. Nós imos falar cos veciños e ímolos atender á porta. Ese é o que facemos. E non nos fai falta vender nada, porque xa se lles vende a eles directamente. E en canto ao mantemento dos edificios, do Lalín Arena e de demais, poderíamos decir 1001, porque nós nos chegamos aquí a este goberno e chegamos con unha realidade. E esa realidade foi que os mantementos, saben como estaban? A cero. Estaban a cero. E gran parte da inversión que fixemos nós neste ano e medio foi precisamente para poñer un pouco as cousas todas ao día. E falamos un pouco do auditorio, que aínda queda moito por reparar, falamos do museo, que nos topamos e chegaba a auga que chovía a caldeiros, falamos da radio, falamos de Liñares, falamos do Lalín Arena, da UNED, do Concello, é dicir, vostedes venderon moita palla, pero palla sabe que? Que se esfuma, palla que se marcha, palla que a xente vos comprou no momento, pero despois viu que pasaron eses 4 anos e as cousas non perduraban no tempo. Entonces, por favor, deixennos traballar e deixennos traballar para os veciños do rural. E o tema das fontes, señor Cuíña, a fonte de Donsión faremos esa e faremos moitas outras como estamos facendo e os veciños están moi contentos. Convidarémolo a vir a inaugurala. Moitas gracias. Ben, vamos a votar votos a favor. Oposición, abstencións, non hai, en contra. Queda rexeitada. Imos co punto, en hora boa, Begoña, punto 16. Moción do PSD ao PSOE para solicitar a urxente aprobación da ordenanza de regulación de alugueiro social das vivendas do Manuel Rivero. Ten a palabra. Antes falaba con Paco de nestas últimas
Mocións, non sei que lle parece o resto do... Perdón, Cuña, antes de que te vayas, eu creo que é mellor poñer os plenos ás 9. Eu vou poñer os plenos ás 9. No, pero non che digo por ti, digo que os plenos en verdade é que empeza ás 9, porque sempre terminamos moi tarde, entón madrugamos un pouquiño. Perdón, como dis? No, terminamos unha hora antes. Se empezamos ás 9, en verdade terminamos unha hora antes. Entón estamos terminando sobre as 3:30, 4, así terminamos ás 3. Pero ti, por parte de Compromiso, hai algún problema para tomamos un acordo expreso ao final do pleno, fora do orden do día, para poñer os plenos ás 9? Bueno, pois entón no regulamento o que non é normal é que estes plenos duren estas horas. Por lo tanto, habrá que no regulamento regularizar os tempos ou o que sexa. Pero empece por vostede mesmo. Como? Que ten que empezar a cortar os tempos vostede. Non te entendo, pero bueno. Que ten que empezar por mirar os tempos vostede. Sí, pero que ten que ver eso? Os seus. Que di? Que falei unha hora de máis? Eso é mentira. Que queda claro de que manda un compromiso. Ben, eu se non queredes que os plenos sean ás 9, temos que acortalos. Entón no regulamento acortarémolos. Poñemos os tempos á mitad e xa está. Venga, ningún problema. Continúe. Sí, veña, dalle. Co que falamos antes, o que estaba falando con Paco era de facer unha sola intervención nestas últimas mocións que quedan para poder intervir. Eu senón ás 4 tamén teño que marchar. No, eu que vos vou propoñer é facer unha sola intervención entre as mocións daqui para diante, punto. Unha sola intervención bueno, cada pero grupo. estamos falando de horas, eso é outro debate. No, cada grupo unha sola intervención. Xa está. Eu estou de acordo. Non sei, compromiso. Eu estou de acordo, pero non para este grupo, para todos. Non, nestas mocións, Unha sola moción. pero nas mocións non. Que? Como? Sí, non. Ben. Veña, vou alá. Pois, pudéseme avisar antes. Non entendín, Salva, que non te escoitei. No, a intervención pídese, por exemplo, a comparecencia e vótase punto, de si ou non. Estamos todos de acordo. Venga. Ben, nada, esta é unha moción que tiñamos en carteira desde fai tempo e que, bueno, non trouxemos esta hora porque estivamos agardando a ver se tiñamos algunha noticia ou se iba movendo algo no tema, pero vemos que van pasando os meses, que aumentan as necesidades polo tema da crise e non coñecemos ningún avance. Como digo, bueno, saímos do camiño dos 2 anos de mandato, as vivendas están rematadas, pero non hai unha ordenanza que regule a súa ocupación por parte das familias. Quero sacar aquí a Nico, creo que tivemos sorte de ter un goberno en xeral que se preocupou polos que máis o precisan, en especial Nico, que foi impulsor deste proxecto, froito do cal imos ter as primeiras vivendas en alugueiro social para as persoas en situación de emerxencia, sexa cal sexa o motivo. E como saben, a iniciativa inclúese no proxecto de regeneración urbana do Manuel Rivero. O proxecto non só contempla as vivendas, senón que contempla tamén unha recuperación dunha zona que estaba moi degradada e que creo que se está facendo precisamente nestes momentos. Entón, creemos que sería moi interesante que unha vez se rematase a rúa, o arranxo da rúa, pois que pudesen entrar a ocupar as vivendas. Trátase de 6 vivendas que se rehabilitaron en diferentes fases, que están xa preparadas para ser habitadas, e a aprobación da ordenanza que traemos hoxe aquí, ou que pedimos que se faga, ten máis urxencias se temos en conta a crise económica que se está abalanzando, que vai a ir a peor, por desgracia, e todo apunta a un aumento dos desafiuzamentos e tamén o de número de familias en situación de risco ou dificultade económica. Lembramos que dende o 2019 está publicado un borrador da ordenanza que definía o seu uso e estipulaba os prezos. Había 2 tipos de réximes de alugueiro. Un deles era un aloxamento temporal como medida transitoria para situacións críticas e o outro era un alugueiro social ordinario para persoas que non tiveran outro aloxamento. No primeiro caso eran 80 euros e no segundo 100 euros. Tamén decir que este regulamento, o borrador de regulamento, se someteu a unha consulta previa á cidadanía. Entón, gostaríanos saber que pasou con este borrador, se avanzou ou non se avanzou nada, e pedir a súa aprobación
porque creemos que é preciso e urxente nestes momentos. Como sempre, nós sí que estamos dispostos a colaborar no que sexa necesario, pero non podemos seguir dilatando máis a súa aprobación. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Nada, de compromiso. Compañeiros do Partido Socialista, e pedirlle ao Goberno actual pois que a máxima celeridade poña en marcha este documento de adxudicación destas vivendas e incluso que vaya máis alá e como no seu primer momento foi pensado tamén este proxecto, pois se estenda tamén a vítimas de violencia de xénero, así como tamén a outras persoas que nun momento determinado se poidan ver afectados por algún tipo de emerxencia social. Nada máis, non teño nada máis que aportar, pedir, por favor, celeridade nestes trámites e que non volva a ocurrir que vai a quedar un inmoble no centro do pobo e, ademais, que creemos que se necesitan instalacións deste tipo para persoas e familias que o poidan necesitar nestes momentos e que non quede nun baleiro como moitas outras cousas. Moitas gracias. Teniente Alcalde, ten a palabra. Miren vostedes, esta moción presentada por vostedes é o maior despropósito que un grupo político que anteriormente foi goberno pode presentar. Esta moción, claro que sería do alugueiro social, como ustedes denominan, sería máis que bonita necesaria nun momento no que estamos ahora mesmo, pero se algún dos seus compañeiros houbera feito ben o seu traballo no seu momento, ou mesmo, xa que vostede o mencionou, Alba, se o seu compañeiro Casares e o anterior goberno sí que as venderon como unhas vivendas sociais, pero non lle son vivendas sociais. No mellor dos casos, esta construción, que agora mesmo é certo que está pechada, sonlle vivendas de urxencia e para cuestións puntuais como está recollida na estratrexa. Pero quen delimitou o uso e quen o definiu foron vostedes, non nós. Nós, neste caso, collemos unha herdanza. Pedímoslle por compañerismo político a que non fagan o ridículo, pedímoslle que poidan ter a opción, si queren, de retirar esta moción. Vostedes dirán, pero desde logo o que está clarísimo é que nin se informaron, nin queren coñecer, nin coñeceron como está a estratexa da estratexia DUSI nesta línea, nin coñecen nin como está redactada, nin como foi aprobada. O que está clarísimo é que quen a fixo, o que fixo, pero dá a impresión de que non lle informou a vostedes. É o que é o peor. O peor é que lle vendeu aos veciños unha cousa cando era totalmente contraria. Non interrumpa, se non defenda a moción Eu vostede. tamén lle vou enseñar papeles, señor Santalla. Tal como está a estratexa redactada, que é a que nos marca cada unha das actuacións que se hai que levar a cabo dentro dos fondos europeos DUSI, e polo que nos din os informes dos técnicos da época de vostedes. Os informes están aí desa época, non deste goberno actual que nos colleu esta herdanza que tuvemos que recibir de vostedes do DUSI, que sendo uns fondos moi necesarios e moi ben aproveitados, o que vostedes fixeron foi un despropósito. A verdade é que non a puderon descuartizar máis, porque non tuveron forma de descuartizala máis, pero a verdade que esa é unha das razóns tamén porque este Concello está neste momento bloqueado, porque fragmentaron todas as actuacións a máis non dar. Bueno, pois, como lle digo, o que redactaron na estrategia, e voullo a ler textualmente, e son os informes que vostedes elaboraron no seu momento, e xa me vou a ceñir concretamente nese apartado, la actuación que se llevaría a cabo consistiría en la rehabilitación parcial desas viviendas, pues estructuralmente están en buen estado y carecen de humedades. La actuación contempla, por un lado, el uso de esas viviendas como pisos de acogida temporal a familias con problemas de vivienda.
Entiéndanse, mujeres maltratadas, acogida de familias desestructuradas, etc. Y mantendrá también su uso social como local de ONGs y dependencias municipales de índole social. Por favor, documentense e pídanlle ao seu compañeiro que lles informe para non facer este ridículo que fixeron presentando esta moción. Eu mesma, en unha das reunións de portavoces que mantivemos precisamente polas redefinicións, mellor dito, da liña desta actuación, eu mesma yo advertín. Pero, bueno, ustedes pensaban que estaban no certo e por iso quixeron facer oídos sordos. Pero esta que lle está falando, eu mesmo xa lle fixen esta advertencia. A lei de arrendamento non permite a acollida temporal que vostedes deixaron definida na liña. Esa é a razón pola que ahora mesmo esas vivendas están sin poder ter ese uso. Pero si lle anticipo o uso que lle vamos a dar a ese inmoble, a esa construción que vostedes planificaron. E é un uso que vostedes deixaron marcado. Ese uso son 2 vivendas destinadas a aloxamento temporal de emerxencia, cada un que entenda o que é aloxamento temporal de emerxencia por desahucios, que desgraciadamente e moi tristemente vamos a ter a partir de agora, situacións de violencia de xénero ou calquer outra situación puntual por un incendio ou calquer percance que poida xurdir nun domicilio. Pero a emerxencia sempre será un máximo de 3 meses e xustificando moi ben podría estirarse a 6 meses. Pero iso, insisto, é aloxamento temporal. Outras 2 das vivendas serán destinadas a entidades ou asociacións sin ánimo de lucro, como vostedes deixaron definido, sin máis. E 2 vivendas irán destinadas ao programa municipal de calquera actuación dentro do ámbito dos servizos sociales, igualmente como vostedes deixaron definido. Polo tanto, vostedes decidirán que queren facer con esta moción, pero non lle hai máis. Non se lle dá cambiado por moito que o intentemos e vostedes o exijan. Ben, señora concelleira, eu creo que vostede non se documentou para facer esa moción. Eu pídolle que a retire porque fan un ridículo. É que vostedes son os que fixeron a estrategia do USI e vostedes son os que dixeron que non podían ser vivendas sociais. Pero por que quixeron? Porque se houberan posto na estrategia que eran vivendas sociales, que nos íbamos a facer. Chegamos aí e íbamos a poñer a funcionar como sociales. Íbamos a elaborar a ordenanza. É que vostedes metan a pau... Eu sei que ao mellor non ten que ter esa documentación, pero, Concho, polo menos pregunten a Nico, por favor. Chámeno por teléfono e díganlle se poden facer esa moción. Nico foi o que fixo esa estrategia e vostede pide o contrario, meteron o pé na sachadeira totalmente. Acabo de decir eu. Exactamente, a ver, eu acabo de decir literalmente, porque a parte estaba lendo. O documento inicial, por unha banda, contemplaba a modalidade coa finalidade de ofrecer un aloxamento temporal como medida transitoria para atender situacións críticas e sobrevidas determinadas pola carencia de aloxamento, como pode ser unha vítima de violencia de xénero, como ben dixeches, como pode ser unha persoa que lle ardeu a casa, é transitorio, é o que acabo de dicir, é que acabo lino literalmente, non me está dicindo nada que non dixen eu. Pero cal é a diferencia do que eu acabo de dicir e do que acabo de dicir? Bueno, a ver, a frase, o que fixo foi o que fixo e o que fixo foi o que... A ver, quen fixo a estrategia do... Alba, quen fixo a estrategia do USI? Vos, o vosso goberno. Vai chamado de quen? De Nico. Pregunta a Nico, ali puxo, as viviendas esas non son viviendas sociales. Pero... A ver, vamos a ver. Nos quixémolas poñer en marcha, tuvémolas que parar. Nos pensamos como a vos, porque nos engañastes, nos pensamos que serán viviendas sociales. Entón, empezamos a elaborar unha ordenanza para ocupalas, vale? E xa tiñamos elaborada, vale? E a continuación, que pasou? Que miramos os técnicos e dixeron que non se cumpla a estrategia do USI e que vos quitamos cartos. Perdémolos.
A ver, pero ese é o problema que tedes que velo vos, Concho. Bueno, pois, Concho. Sí, eso... Eu que non entendo é porque se lle puxo para eses fins cando se pudo poñer para vivenda social e pura e dura, punto, non sei por qué. Non sei. Pero eu tampouco sei por que se puxo. Eu creo que... Mira, se vos parece retirada a vivenda a moción, falade con Nico. Falade con Nico é máis que a técnica que temos aquí, que é da vosa época, polo tanto, poderes preguntarlo, porque a intención que nos tiñamos, estábamos sacando xa as bases para poder adxudicalas, e tuvémolas que parar en seco. Estas viviendas iban a estar adxudicadas a primeiro deste ano, e tuvemos que parar en seco que nos dixeron, que non cumplides a estrategia de Uxía, que vos quitamos cartos. Entón, bueno, pois teremos que... Bueno, Alba, eu creo que é mellor que a retires, falas con Nico, e se sigues mantendo o mismo, traen para o próximo pleno. Pero que, Concho, non podes pedir... É dicir, isto que pides, bueno, pides que non cumplamos a estrategia de USI, que fixaste vos. Eu pido o mesmo que dixo Paz, pero traémolo outra vez para o próximo pleno. Falámoslo coa técnica e traémoslo. Pero o mesmo que dixo Paz, non, Paz dixo o contrario de ti, Non, Paz estaba falando de alugueiro temporal, que é o mesmo que acabo de decir eu, para vítimas de violencia de xénero, para emerxencia social, para unha vivenda que poida... A ver, Alba, estábamos dicindo os dos. Alba, eu se queres sentámonos e vémolo, pero veste por aquí e vémolo que a técnica e verás como non é posible iso que diste, é dicir, ti que queres meter ali unha persona e aos 3 meses botala fora, non das, é imposible. Eso hai que regularlo de outra maneira, por favor. Se metes ali unha persona de violencia de género e aos 3 meses dille, ala, pa calle. Iso é o que habría que facer, se queres cumplir esta. Eu que non sei como fixestes esa estrategia do USI. Non o entendo, que o USI, no fondo, é un palazo na testa tremendo, porque a xestión peor non a pudestes fazer. Rompéstelo en 20.000, escangallástelo en 20.000 chismes e estropeastes todo. A estrada fixo 3 líneas, vos 15 ou 20. Estropeastes todo, non hai nin que nos saque, e encima, como neste caso, non vale, porque non vale para o que queremos. A ti parece normal meter ali unha persona 3 meses e os 3 meses botar á calle? De violencia de género, do que sea. Vale, Cristóbal. Vale, mete ali unha persona e depois botala fora, vale, sí, vale. Pero como funcionan as casas de acollida no resto do país? Funcionan eu así, creo, para vítimas de eu que che violencia pido de é que xénero. retire a moción, fala con quen fixo a estrategia do USI, e despois se sigues opinando o mesmo, pode traer, pareceche? Pareceme. Venga, pasamos á seguinte. Punto seguinte, podemos falar as dúas conxunto, non? Pois debatímoslo a moción 17, o punto 17, 18, debatímoslo en conxunto e votámoslo por separado. Ten a palabra. Sí, a ver, nos aquí facemos dúas propostas, dúas mocións respecto que a reactivación da asistencia, asistencia sanitaria presencial no noso centro de saúde, o que se refire a primaria, e, por outro lado, o que é reclamar, e visto, aínda que está caendo e as medidas que hoxe mesmo se tomaron respecto do peche, aínda con máis razón en moitas cidades e concellos deste país, pois o que lle chama un COVID auto, cada un que lle chame como queira, pero que, en definitiva, que puderamos facer as probas, o que as famosas esas PCRs, pois, en as líneas desta comarca, ou que incluso se puderan compartir coa comarca da Estrada nunha unidade variando os días, non? En definitiva, o que se trata é de descongestionar, de que non todo este centralizado e, sobre todo, de algo tan pasmoso, non? Como estamos asistindo nesta pandemia, que é ver como se alguén gaña nunha pandemia é a sanidade privada, que sistemáticamente se está facendo de ouro incluso con estas probas a moitísimo xente, porque tal como están os protocolos, tal como está a situación, a todos os niveis vemos que non só parece que as probas as ten que dar quen ten sospeita de que poda
de que poda estar co COVID, senón moitísima máis xente do seu entorno que os propios protocolos obrigan, non? Entón, eu creo que é moi importante que se descongestione e non se centraliza absolutamente todo para que, desde logo, no que estamos dicindo desta asquerosa nova normalidade, podamos levála dentro do difícil que é o mellor posible. Eu creo que iso temos que empezar a cambiar de mentalidade e pensar que precisamente isto que está sendo tan duro, tomar as medidas para que o sexa menos, non? E, por outra banda, que algo que nos temos moitísimas queixas de moitísimos veciños e veciñas de Lalín, como é o tema da falta de atención médica presencial. Vimos como se tomou por parte da Xunta unha decisión de reducir drásticamente a asistencia presencial, restringir consultas, probas diagnósticas e intervencións cirúrxicas nos hospitais. Seguramente calquera dos que estamos aquí sufrimos calquera destas cousas que dixen directa ou indirectamente, e pensamos que, efectivamente, hai un problema dunha pandemia desolador, pero que tamén hai outras moitas patoloxías que non se poden desatender, non? E a atención de calidade, nós non entendemos que máis alá de cuestións puntuais poda pasar polo que non sexa presencial. É evidente que os centros de saúde, neste caso o Centro de Saúde de Lalín, os profesionais que ali traballan están desbordados, isto obviamente non vai con eles, todo o contrario, pero sí que por iso pedimos non só que se recupere esa atención presencial, sino obviamente un reforzo do que supón o persoal para atendelo, pero entendemos que é imposible que esta situación se dé con listas de garda, pero é que para o máis mínimo, até para unhas recetas, outro día a unha persoa lle daban a 9 días ou 10, xa non me lembro exactamente, para sacar unhas receitas, non? E claro, e noutros casos todos tamén, e non hai aquí por relatar, e senón na segunda intervención se a teño, podemos falar de casos, vemos casos durísimos de xente que non foi ali e que puxeron en risco, e así o afirmo, a súa vida por non poder ter unha atención presencial. Ainda onte un profesional, un dentista de Lalín, me falaba dun caso que dixo que claro, non tivera atención presencial, tivera que ir a privada, a súa, e que o mandou disparado para o Chus e que por pouco non espicha, non? Bueno, pois isto é a situación que temos, non? E nós entendemos que neste momento hai que reforzar 3 ou 4 áreas, evidentemente, como pode ser, obviamente, educación, como pode ser o tema de servicios sociais, pero tamén o tema sanitario é desos eixos fundamentais que entendemos que non se pode escatimar e que temos que facer esforzos aínda máis se caben e sempre, ademais, en sentido oposto do que parece que se quere facer por parte da Xunta. Nós pedimos estas dúas cuestións e entendemos que non son un capricho, senón que son unha realidade e que moitísimos veciños e veciñas de Lalín o están sufrindo e eu creo que hai que poñerlle freo, non? Moitas gracias. Partido Socialista. Quen fala? Xa falou Paco que se explica moi ben. Gracias, Román. Non lle vamos a dar máis. Obviamente, decir que estamos a favor. Por un lado, temos o tema da atención presencial. Isto xa o fixemos, xa o sacamos en prensa fai uns días, concretamente o 21 de outubro. En prensa tamén na páxina de Facebook que lle gusta tanto a Crespo e que temos algún like dos seus compañeiros. Insistimos en que se a Xunta non toma medidas, a situación empeorará, incrementaránse a lista de espera e, ao mesmo tempo, a incertidume de todos os veciños ante un problema, poida ser pequeno ou grande. No que non se pode permitir é que esperemos 10 días para acudir ao médico de cabeceira e, últimamente, a verdade é que estamos recibindo moitas queixas por estas demoras. Non é propio dun servicio de saúde digno. Xa tiñamos a desatención a que estábamos acostumados logo de anos de recurtes e de maltrato á sanidade e privatizacións encubertas, pero non podemos ir a peor. E non só se queixan os pacientes, tamén se queixan os sanitarios, que nos din que, obviamente, as consultas non presenciais afectan a calidade do diagnóstico, por exemplo. O lóxico no escenario actual sería reforzar os servizos ou dotar de máis medios ao sistema.
sobre todo a liña primaria. E o que se está a facer é todo o contrario. O que estamos a facer é conxestionar e sobrecargar o sistema hospitalario que xa de por sí está ao borde do colapso. E despois do tema do autocovid aquí en Lalín, pois tamén estamos completamente de acordo. Creemos que atendemos unha área bastante grande, tanto de poboación como de unha área moi grande, que poderían poñelo aquí, porque a un veciño, por exemplo, de Rodeiro, pois implica uns 140 kilómetros ir a Santiago a facer a proba e volver, contando que seguramente este confinado, pois será un ida e volta. E non falamos en casos de que teñamos que achegar a xente maior ou a nenos pequenos ou cativos. E despois xa non vamos a entrar no impacto ambiental gratuito, etcétera, etcétera. Estamos de acordo. Moitas gracias. Compromiso? Tamén as dúas medidas que plantea o compañeiro de BNG e nada, non vou a comentar nada máis porque tanto Paco na súa exposición como Alba pois xa puxeron de manifesto as necesidades e as carencias que ten o centro sanitario da comarca e Esta incluso mañá poder vir unha hora máis tarde. O propio sistema sanitario. Eva, gracias. Eva. Alto, pero... Vale, nada, nós pola nosa parte, tanto en unha como a outra, vamos a votar a favor, estamos de acordo en ambas as dúas. O que sí, como sanitaria e ao mesmo tempo como política neste momento responsable de sanidade do Concello, dicir que necesitamos tres cousas moi importantes. Por un lado, que todos os doentes teñamos a responsabilidade de usar os recursos sanitarios como corresponde, porque estamos nun momento no que os recursos non son suficientes, haxa os que haxa, porque é unha pandemia nunca imaginable e, polo tanto, que os recursos, como en todo, son escasos e hai os que hai, e, polo tanto, que como doentes temos que ser responsables á hora de utilizar os recursos que temos. De cara aos profesionales que teñan responsabilidade a nivel laboral, eu vou vos dicir, eu son sanitaria e a miña asistencia presencial non se veu reducida en ningún momento, senón que asumo o mesmo, o único é que teño que sufrir moito máis a colocación dos EPIs, pero eu atendo exactamente a mesma xente. E entón, eu penso que non hai ningunha orden en ese sentido e que todo aquel profesional que considere que un paciente debe ser visto ten que velo. E, por outra parte, e como punto tamén moi importante, responsabilidade aos políticos á hora da xestión. E neste caso falo de outros políticos que non somos nós, que como todos os que estades aquí sabedes, nós non temos competencias a nivel do centro de saúde. Pero ben é certo que Sanidade agora mesmo precisa moitísimos recursos, que todos estamos colapsados, tanto os sanitarios como os propios pacientes, e que, polo tanto, eu creo que temos que poñer o gran de area desde os tres puntos de vista, tanto desde o paciente, como desde o profesional sanitario, como desde a xestión política, que eu entendo que tamén neste caso é do máis importante. Nós estamos a favor e nada máis que decir. Moitas gracias. Señor Vilariño, ten a palabra. Pasamos a votar. Votamos o punto primeiro, o 17. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. O punto seguinte. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor, apróbase por unanimidade. Rogos e preguntas. Bueno, pois pasadas por escrito. Pero pasadas por escrito, canda pasadas mañá? Bueno, pois pasadas por escrito e mirad unha cousa. Eu creo que os plenos hai que poñelos ás 8 da mañá. Agora digo en serio, eu creo que hai que poñelos ás 8 da mañá. Eu non estou disposto a ter aquí os funcionarios hasta as 4 da tarde. Pero ainda cumplindo os tempos, cos turnos que hai, ou cambiamos o reglamento ou non hai forma humana de encaixillalo antes das 3:30, 4. Non hai forma humana. Bueno, a ver, eu digo vos que no seu momento puxemos os plenos ás 10, entón, se se corta, é dicir, podemos poñer o que dixo Alba, unha intervención en cada moción, unha intervención, e votase listo. Entón, así danos tempo. Sí.